El otro tampoco apareció. Bueno. Bo día. Imos proceder a... Pido silencio na zona de prensa, por favor. Imos proceder a celebración do pleno do mes de maio. Antes de nada, quero agradecer ao Partido Popular que tivo a ben negociar con nos un tema que ao final, por negativa do secretario, non se pode dar para adiante, pero agradecerlles o xesto que tiñan previsto para con nos, para con este goberno. Procede, secretario. De aprobación se procede de acta número 5/2016, na sesión ordinaria correspondente ao día 28 de abril deste ano. Cosa que hai que facer? Un boliente. Vacacións. Deixo un boli, se tan amable. ¿Qué? Queda aprobada por unanimidad acta, non hai nada que corregir, non hai que modificar, non hai que cambiar. Queda aprobada por unanimidad. Punto 2. Decreto da Alcaldía de Acción de Contas. Señor alcalde, da conta da relación de resolución que dictou donde data a anterior convocatoria ata esta. Podemos ter copia e se non quedan enterados. Punto 3. Plan expediente do Plan Económico Financeiro do Concello de Lalín 2016-2017. Ten a palabra a señora interventora, non? Utilice un micro se tan amable. Bos días a todos. Neste pleno presentamos o Plan Económico Financeiro para o Concello de Lalín 2016-2017. O Plan Económico Financeiro é fruto de unha situación conxuntural como consecuencia da pago da indemnización do aparcamento subterráneo. O aparcamento subterráneo tiña dúas anualidades, unha primeira no 2015 e unha segunda no 2016. Esa anualidade do 2016, en termos de consolidación de contas nacional, débese computar no exercicio 2015. Polo tanto, fai que incumplamos a estabilidade e a regla de gasto. É moi difícil facer cálculos en mitad de ano e saber se se vai incumplir ou non. Estamos falando de cantidades moi grandes e o noso incumplimento, tendo en conta que estamos metendo no orzamento 2015 3.200.000 euros, en estabilidade de medio millón de euros e en cumplimento da regla de gasto son 700.000 euros. Por outra banda, indicar que este plan económico financeiro limítase a que as medidas aprobadas xa no pleno de ordenanzas, que foi a subida do IBI, pasar de 0,4 a 0,46, máis a ordenanza do Parking Europa, ao mantemento deses dous importes para consignar un importe de regla de gasto máis elevado e así poder finalizar o exercicio 2016 cuns parámetros de cumplimento tanto de estabilidade como regla de gasto. Non sei se hai alguma pregunta. Pola nosa banda non, se o Partido Popular quere decir algo, pois... Sí. Ben, nós o que queríamos era matizar dous aspectos. Simplemente non facer ninguna interpretación do documento, sino referirnos ao informe que presenta a intervención. Na primeira parte, na primeira exposición, fálase de un plan económico financeiro coyuntural que no caso de que o Grupo Popular estuvese gobernando estaríamos tamén con esta mesma situación. Queda claro de que é un PEF coyuntural debido a ese axuste de contabilidade nacional porque no ano 2015 hai que é cando se produce a transmisión da propiedade. O que sí que queríamos matizar é que o PEF é coyuntural debido á situación económica tamén na que se encontraba o Concello de Lalín no ano 2015. De feito, no informe de intervención
analízase a situación económica de forma estática só no ano 2015, senón que se collen os ratios do ano 2013, 14, 15 para ver esta evolución. Para nós é importante recalcar en pleno ratios como aforro neto positivo, como remanentes de tesorería, ya evolución do endeudamento deste Concello que estaba baixando. Digo que é importante recalcalo porque, bueno, fai un ano estaba en todos os medios de comunicación pois a quiebra deste Concello. De feito, hai grupos todavía do goberno do seu goberno que todavía hoxe nas páxinas web e nos blogs siguen falando e siguen mantendo esa Os blogs son do século XX. Esa información. Bien, estamos no 21. Eu, se me permite, eu que lle quero é deixar claro de que no informe, limítome simplemente a este informe que fala de un fuelle económico importante do Concello de Lalín para poder levar a cabo este plan económico e financiero. A cada un o que é del. Falolle de aforro neto, falolle de remanentes de tesorería e da evolución do endeudamento. Iso que permite é financiar a corto plazo, financiar a largo plazo e, polo tanto, o PEF é coyuntural. Sobre ese aspecto, nada máis que dicir. O que sí que queríamos era tamén que quedara constancia de que en este informe, en este plan económico financiero, aparte de coller a realidade do Concello e a evolución durante estes anos, tamén se falan de unhas medidas que vai a levar a cabo o Goberno. E dentro destas medidas, a primeira que ustedes plantexan é a aprobación, falase de unha xestión directa do aparcadoiro, que nós tamén a íbamos a levar a cabo. Eu que non entendo é porque cando se aprobaron as ordenanzas nós presentamos unha proposta de un diferimiento ou dunha carencia á hora de cobrar a tasa do parking. Ustedes non o entenderon así, decidiron aprobar a ordenanza, pero, sin embargo, leolle textualmente: aprobación da ordenanza prezo público aparcamento soterráneo, data de entrada en vigor no ano 2016, e agora siguen facendo o que nos lle decía, o que se demostra unha clara falta de rigor. Outra das medidas que ustedes propoñen é unha medida fácil para calquer goberno, que é incrementar a carga de tributos aos veciños de Lalín. Aquí xo discutimos, xa falamos desde os dous puntos de vista, oposición e goberno, a nivel político. Eu remítome única e exclusivamente ás conclusións finales na páxina 27 do informe de intervención. Pon claramente tributaria do IBI. Polo tanto, estamos de acordo non é que estemos de acordo, o PEF é sí ou sí, pero non estamos de acordo en estas medidas que xa no seu momento rechazamos tanto nos orzamentos como tanto cando se debatiron as ordenanzas, e presentamos algunha proposta en contra de estas medidas. Non sei se vamos a ter máis intervencións, pero nos... Porque isto é simplemente dar conta ou hai que votar? Sería tan facilmente debatible. Bueno, pois nos vamos o sentido do noso voto vai a ser en contra por as medidas que vostedes proponen. Mire, sería tan facilmente rebatible a súa argumentación cara onde vostede quere. Pareceme lexítimo políticamente que non vou a perder un segundo en facela, porque eu creo que é tan evidente que o que vostede di responde, a unha lexítima estrategia política, pareceme ben. Pero teríamos para darlles tanto... Eu leo o informe de intervención. Deixame a min agora se é tan amable. Nada máis, pero usted diga o que tiña que decir. Amable. Non, claro, gracias por deixarme decir o que eu queira decir. Moitas gracias. O que lle quero decir que sería tan fácil rebatir con argumentos económicos claro a súa xestión dos últimos anos. Eu creo que é tan evidente que o conxunto da ciudadanía o ten claro, ademais, que creo que debemos perder un segundo máis. Esta é a miña opinión como presidente deste pleno, por así decirlo. Simplemente non vou decir máis. Pareceme ben. Nos con este informe tamén nos queda claro. Claro, sí. Estamos os dous de acordo. Pois está moi ben estar os dous de acordo.
Entón, procedemos á votación. Moi ben. Votos a favor, votos en contra, Grupo Popular. Seguinte punto. Dígame. Perdón, segunda votación, votos a favor, votos en contra. Isto podemos obviar como un acordo ahora de segunda votación, todo eso, ou hai que facelo sempre? Non, o sea, cando hai un empate, Non. Vexo, levamos un día vostede máis eu que non nos entendemos moito. Bueno, o que quero decir. Seguinte punto. Trátase de suplementar unha partida orzamentaria con remanente líquido de tesourería procedente do peche do 2015 para poder realizar as obras da contorna da piscina municipal. Este investimento vaise financiar con fondos FEDER que vai a subvencionarnos o 80%. Entonces, o suplemento, a partida que suplementa corresponden os 11.071,77 ao 20% que nos toca participar no investimento máis o IBE, porque ningunha subvención se nos subvenciona o imposto. Ten que facerse mediante suplemento porque non se pode demorar no tempo, xa que as obras teñen que estar feitas en setembro e debidamente xustificada a subvención. Por iso foi nos comunicada a inicios deste mes, traese o expediente xa de suplemento de crédito. Moi ben. Se queren decir algo? Sí, o montante total do orzamento son 32.675, como que en di 2/3 aportos á Xunta, unha vez que non se vai a facer unha piscina nova, senón que vades a continuar ca vella, como nos tiñamos pretendido, ou como houbéramos pretendido, pois parecenos razonable ampliarlle a zona para estender ali toallas, porque na que hai nunca se colleu moito, nos intentámoslo xa algunha vez, de feito fixemos unha ampliación para baixo, pero sin a distinto nivel, que non funcionou, precisamente por ser a distinto nivel, e a única forma que funcione é facendo ao mesmo nivel como queredes facer vos. Como non se vai facer unha nova, pois é razonable ampliar o espacio de playa desa que hai. Por lo tanto, imos a favor. Moitas gracias. Pois procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Seguinte punto, por favor. Pois trátase de poder imputar ao orzamento corrente un gasto de suministro de electricidade que se efectuou no terceiro trimestre. Son 5 facturas de gas natural que se presentaron agora neste mes. Entonces, hai que traer este expediente de recoñecemento extrajudicial para poder efectuar o pago e cargar o orzamento corrente. O importe é 815,64 euros. Ben, nós neste punto tamén estamos de acordo sobre as facturas de Fenosa sempre. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 6, expediente de incoación na modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa por ensinanza de régimen especial en establecimientos docentes municipales e polo uso das instalaciones e incoación do expediente de establecimientos de regulación do precio público por la realización de actividades culturais, impartición de cursos, seminarios, viaxes e outras actividades de carácter deportivo e socioculturais organizadas polo Consello de Galicia. Polo que respecta á modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa por ensinanzas de réxime especial en establecementos docentes municipais e polo uso das súas instalacións, cabe dicir xa de inicio que non supón ningunha variación das tarifas, senón que se pretende, por un lado, adaptala á normativa educativa vixente e regular os pagos fraccionados, porque ata o momento actual non se encontraban, entonces había aí un vacío legal. Agora, no momento de formalizar a matrícula, os alumnos van a optar por facer frente ao íntegro da tasa ou facer un pago fraccionado, que sería o 50% no momento de formalizar a matrícula e o 50% restante que se pagaría no primeiro trimestre do ano seguinte. Por outro lado, trátase de concretar supostos de devolución dos importes ingresados, porque aquí tamén nos topamos con un vacío na anterior ordenanza,
porque había rapaces que formalizaban a matrícula, despois querían ir aos outros conservatorios, pagaban en outros conservatorios, non había coincidencia de importes. Entonces, aproveitando que se iba a regular como facer eses traslados de matrículas, como tiñan que formalizar a matrícula nos outros centros, que taxa se lle iba a aplicar por facer a gestión de facer este trámite de traslado, foi tamén cando regulamos de forma taxativa, esperemos que adaptados á casuística que se nos presentou este ano, de devolución dos pagos. Polo que respecta á ordenanza que establece os prezos públicos e as tarifas a abonar pola realización de actividades culturais, impartición de cursos, viaxes e outras actividades de carácter deportivo ou socioculturais organizadas polo Concello, aquí trátase de que sea o Concello directamente o que faga pague tanto as empresas que nos fagan un servicio, como foi a medición dos tempos na carreira do cocido, ou ben a unha compañía de teatro. Entonces, fijarase o precio, farase un estudio dos custes, e unha vez analizados os custes farase unha previsión de asistencia, entonces estimarás o precio público destinado a esa actividade cultural en concreto. Isto ingresa, os usuarios beneficiados por esas diversas actividades ingresarán ao Concello e a empresa, compañía de teatro que efectúa a actividade, pasará a factura ao Concello e será o Concello que pague. Isto tamén nos sirve porque a festa de maiores, que se viña organizando de todos os anos, cobraba directamente en servicios sociais, estábase responsabilizando a xente que non cobra o seu salario unha probabilidade ou un complemento específico por facerse cargo de cartos que non son seus. Entonces, con isto tamén lle damos visos legais, a xente seguirá pagando o mismo. Isto non vai sufrir ningún encarecemento, ni máis ben todo ao contrario, porque tamén se establecen os casos onde se pode determinar que o prezo que se pague sea máis baixo co custo real de prestar esa actividade. Simplemente darlle legalidade a esas cosas que estaban para min sin regular. Moi ben. O Partido Popular non se quere decir algo. Sí, ben, esta modificación da ordenanza de algún xeito o que pretende é convertila un pouco nun caixón de xastre e podría ser razonable ao fío do que dice a concelleira, porque ás veces hai certas dificultades para poder cobrar algún tipo de cuota e con isto máis ou menos arreglaríase. Nós, en principio, nos podíamos estar de acordo con ela. O que non estamos de acordo é en que quede delegado o precio público de cada unha delas na Xunta de Goberno. Nós o que queremos é que calquer precio público veña aquí para podernos opinar. Se vai á Xunta de Goberno, obviamente non temos capacidade de opinión. Por lo tanto, na parte dispositiva, vai que será a Xunta de Goberno quen aprobará os precios públicos, cousa que nós non estamos de acordo. Se que nos aproba o Pleno, estaríamos de acordo. Se que nos aproba a Xunta de Goberno, non estaríamos de acordo. Simplemente porque non teríamos participación. Vamos a ver, vai ir a comisións informativas sempre para dar conta dos precios públicos que se van a aprobar despois en Xunta de Goberno. Vai ser un expediente que antes de aprobarse en Xunta de Goberno Se non iría a pleno, pero iría a comisión informativa. Vai a comisión informativa. Vai a comisión informativa e despois vai a Xunta de Goberno. Nós o que queremos é que vai a comisión informativa e que veña ao pleno, é exactamente igual. A diferencia é a mesma, se vostedes teñen votos para aprobarlo na comisión informativa, tamén teñen votos para aprobarlo aquí. Señor Crespo, pola nosa banda non hai problema. Se quere cambiamos isto e que veña a pleno non temos maior problema. Incluso a mí pareceme lógico. Pois entón, que venga a pleno, estaríamos a favor. Moi ben. Cambiámoslo, se nos parece a todos. Vale. Suprimes entonces a delegación no punto terceiro. Entón cambiámoslo e votamos coa engádega, por así decirlo, do Partido Popular. Votos a favor. Seguinte, por favor. Punto número 7. Expediente de contratación do Servicio de Atención Domiciliaria, Servicio de Axuda no Fogar, prestación básica para persoas en situación de dependencia. Tenente alcalde, ten a palabra. Ben, este é un dos servizos máis importantes que se prestan neste Concello, de atención a persoas no seu fogar en casos de dependencia recoñecida ou outras de dependencia pois aínda non recoñecida pois nos servizos de valoración, pero en definitiva xente de todas as idades, de
todas as condicións que necesitan axuda no seu fogar porque non son capaces de defenderse nas actividades habituais da súa vida diaria. O anterior contrato era unha licitación por 7 anos. Esta vez optamos por facer un contrato máis corto porque consideramos que se pode despechar a porta, Sí, senón... un pouco molesto. Sí, senón non... Decidimos que este contrato pois fora de menor duración por varias razóns. A primeira delas, bueno, eu creo que por unha cuestión de responsabilidade política. É dicir, este contrato faise e non vai máis alá de 4 anos, é dicir, que o seguinte goberno, cando veña, terá a súa posibilidade de modificar o contrato do SAF do xeito que estime oportuno. É dicir, non compromete a máis gobernos que o actual. Logo, este contrato do SAF é un contrato récord. A que me refiro? Bueno, pois unha cantidad de cartos alta, moi elevada, pois chegamos o valor total do contrato estimase en 2.670.685 euros. É dicir, para os 2 máis anos, eso sería o previsto. Cunha mellora significativa no aumento de horas de dependencia que teño que recoñecer, é dicir, tardamos algo máis do normal, do debido, en sacar este contrato porque desde a Xunta de Galicia nos informaran que a posibilidade de un aumento de horas. Tuvemos unha reunión co Conselleiro de Política Social e nos informara desa posibilidade. Pero hasta que se concretou materialmente, tuvimos a información, recibimos a carta que nos confirmaba ese aumento de horas, estuvemos esperando porque tiñamos a preocupación de sacar un contrato e quedarnos cortos. É dicir, este contrato nos permite tamén a expectativa de novas subas. É dicir, está previsto para unha cantidade, pero ten a posibilidade de aumentar ata un 20% nos vindeiros 4 anos. De tal xeito que non só se cubriría a demanda actual que se vai, digamos, a absorber, senón que posibles melloras futuras estarían garantidas. Ben, unha das cuestións que a mí me parece moi importante neste novo prego do SAF é a cuestión que non só se dirixe á parte da asistencia ás persoas, senón tamén non podemos obviar que o SAF é un dos contratos municipais que máis emprego xera. Que máis emprego xera é que creemos que ese emprego non debe ser o precario que era hasta agora. Aínda que é difícil xestionar un SAF porque é unha cuestión de horas, o que se outorgan son horas, é difícil esa xestión de persoal, pero creo que desde o Concello debemos garantir que as condicións laborais das persoas que ofrecen ese servizo, aínda que non son traballadores municipais, polo menos teñan unhas garantías. E por eso, neste prego, fixemos moi hincapié nas cláusulas sociais na contratación, é dicir, é o primeiro prego do Concello de Lalín que leva cláusulas sociais na contratación, algo que vai ser habitual a partir de agora, saen outras administracións, aquí imos adoptar esas garantías e no futuro saberemos como, pois, desde a Unión Europea tamén están legislando para que se traslade esas garantías pois, a todos os contratos que se fagan deste estilo. Como digo, un contrato grande, polo tanto, vai ter unha tramitación longa. Que quero dicir que é un contrato armonizado, ten que ir ao boletín das Comunidades Europeas, ten que estar 40 días en exposición pública, por tanto, é moi probable que hasta o mes de setembro pois non se poda adxudicar. É dicir, ten un proceso moi garantista pola transposición das directivas comunitarias. É dicir, foi un proceso, digamos, que foi un parto difícil por ese aumento de horas, pero tamén por adaptarse ao novo sistema de xestión de contratos e de adxudicacións que nos obrigan desde a Unión Europea. Pero, bueno, importante eso, esas cláusulas sociais que garanten, sobre todo, a calidade do traballo das persoas que o prestan, sobre todo das auxiliares, porque garante o cumprimento do convenio, porque en caso de desempate céntrase en cuestións para o desempate en cuestións sociais, é dicir, por exemplo, traballadores con discapacidades o facilita o desempate a favor dunha ou outra empresa, e logo xa no ámbito das melloras para os usuarios, a parte da teleasistencia, que é a mellora que máis se valora, sen dúbida, porque xa se estaba prestando e creemos que debe ser unha cuestión básica nun prego dun SAF, estamos falando do empréstito de axudas técnicas, de cadeiras de rodas, que tamén se está prestando, pero como novedade temos un servicio de fisioterapia e aumentamos
o crédito horario mensual de horas de libre disposición e logo quiosco o traslado adaptado dos usuarios pois, a centros de saúde, hospitais cando así o precisen, é dicir, un número de horas que se vai valorar a maiores pois, a hora de outorgar este contrato. Tamén quero sinalar que decidimos que o prezo non fora o máis importante. É dicir, o máis importante, o que máis se vai valorar neste contrato son as condicións técnicas e as melloras ofertadas. O prezo non vou dicir que sexa secundario, pero non é o que máis valor ten, porque non tería sentido primar máis o prezo cando queremos garantir as condicións laborais e a estabilidade dos traballadores. Por lo tanto, fomos máis as condicións técnicas e as melloras. Tamén quero mandar un mensaxe desde aquí a esas traballadores e traballadoras que tuveron problemas no pasado de índole laboral e que seguramente están preocupados porque haber un novo contrato, pode haber unha nova empresa ou non, porque todas as empresas compiten en igualdade de condicións, dicir que, bueno, pois, tamén se asusta ao convenio do sector e a subrogación do personal está garantida sempre que para todo o personal que leve máis de 4 meses na empresa. Está garantida. E no caso de que leven menos, se son de nova adxudicación, e son estruturais tamén, é dicir que pois tamén hai garantías para eles de que non vai haber problemas de estabilidade laboral. Mais ben ao contrario, ao haber un aumento do número de horas que volvo a agradecer a Xunta de Galicia que faga este esforzo, que antes non estaba facendo neste asunto, este aumento vai permitir tamén que se mellore as condicións de traballo, incluso que haxa novas traballadoras a hora de atender a estes usuarios. Sen máis, creo que é un contrato moi significativo, non só en cantidades, senón na súa, digamos, perspectiva social. É un dos contratos importantes deste Concello. Como sempre que sea un contrato deses, pois tamén hai que cruzar un poquinho os dedos a ver como sae. Por iso tamén eses 2 anos prorrogables por outros 2, porque, bueno, pois, se as cousas non van como un quere, que esperamos que sí, sempre hai a posibilidade de modificar. Sen máis, paso a palabra. Paso a Paz. Paso a sei que Paz quererá falar. Bueno, entendo que a Paz, perdón, que tampouco lles quero decir quen ten que falar. Disculpe. Bueno, bos días. Despois de escoitalo e ver as notas de prensa desta fin de semana, corroboro determinadas cousas, pero discrepo en moitas. E temos aquí un momento para debatir. Comparto con vostede que estamos ante o programa de maior calado económico a nivel municipal despois de contratos que poden ser auga, luz ou basura. Tamén lle digo que teñen que sacar esta licitación porque non lle queda outra. Non, perdona, si que queda outra podemos prorrogar un ano máis. Bueno, vostedes eran coñecedores que este contrato remataba a súa vixencia o 22 de xuño deste ano. Sí. Non xustifica que se demore e que se teña que prorrogar este contrato probablemente hasta o mes de setembro, porque ben é certo que polo montante económico os trámites que vai a ter que levar son bastante máis farragosos polo montante económico e eso non xustifica. O que xustifica é as prioridades que vostedes marcaron na elaboración dos presupostos. Os presupostos do 2016, tanto en dependencia como en libre concurrencia, son exactamente os mesmos que no 2015. Exactamente os mesmos. Polo tanto, as súas prioridades serán as mesmas que as de agora. Por que aumentan estes 110.000 euros? Aumentanos polo compromiso dun goberno autonómico, un goberno do Partido Popular e por un traballo feito con rigor e criterio técnico neste Concello ao longo destes anos. Que vostede se atreva a decir que antes a Xunta de Galicia non facía a aportación que acaba ahora de incrementar, non lle vou a permitir. A Xunta de Galicia tiña un compromiso con este Concello e con todos os concellos de Galicia en atención domiciliaria. Vou a decir, o Servicio de Axuda a Domicilio, desde o ano 1992 que fai a súa aparición,
É un programa cambiante, é un programa que se ten que adaptar ás situacións e ás necesidades de cada familia e de cada momento. O obxectivo é manter a esas persoas maiores ou con algunha limitación o máis tempo posible no seu domicilio e garantizando o seu benestar. De onde salen os 110.000 euros? Voulles a decir, fixemos recentemente unha modificación, precisamente de 21.500 euros. Na súa acta xa se recolle que era por unha información que xa lles anticipaban da Xunta de Goberno que iba a haber un incremento na financiación por parte da Xunta de Galicia. Esa modificación veo aquí. Da cantidade que vostedes falan, dos 110.000 euros, pois sí, 90.000 e 21.000 dan 11.500 euros. Que me quere dicir? Que eses 1.500 euros son os que van a destinar a libre competencia? Invirtan aí, que é onde este goberno municipal ten competencia. A dependencia van a asignar directamente desde a Xunta de Galicia. Non van a ustedes ter criterio. Señor Casares, que lista de espera tiña vostede cando chegou á Concellería? Xustifíqueme con un informe técnico a lista de espera que ten agora e xustifíqueme a lista de espera que tiña no mes de xuño. A lista de espera no mes de xuño en libre concurrencia do 2015 era 0. Polas súas declaracións na prensa, a día de hoxe son 8. Son as súas declaracións, señor Casares, Sí, a día de hoxe que están son 8. recollidas na prensa. A día de hoxe son 8. No mes de xuño cantos do serán? 2015 en libre concurrencia, competencia municipal cantas de serán? asignación era 0. E cantas eran de dependencia, Paz? Dependencia, ten competencias o Concello para subir Perdone a usted. plataforma ás persoas de dependencia? Non. Fala, O Paz. Concello ten competencia no trámite, pero non fai a asignación dos servicios. Eso en dependencia. Donde incrementan vostedes o servicio? Dependencia. O servicio que ven marcado pola Xunta de Galicia. En libre concurrencia, que me quedan? 1.500 euros. Conta usted dar de alta esas 8 altas que dice que ten en lista de espera libre concurrencia? Non o creo. As horas non lle dan para cubrir o servicio. Que me diga que... Vaya rematando, se ten amor. Que penso que este expediente merece un tratamento en tempo. Señora concelleira, se vai ter un segundo turno, se quer, o sea que non se preocupe. Bueno, pero agradezolle que me deixe rematar. Ese mensaxe que usted lanza ás traballadoras, sin dúbida, as traballadoras están tranquilas. Non lle vou a negar que as traballadoras tiveron moitos problemas cando se subrogaron, moitos problemas que se limaron. Nunca lle demos espalda. O goberno do Partido Popular nunca lle deu espalda a esas traballadoras. Foron moitas reunións as que se tiveron con elas, con sindicatos, neste Concello, con esas traballadoras. A día de hoxe, as traballadoras son 34 as que están, indefinidas 28. Esas traballadoras recibiron cursos de formación, tanto a nivel presencial como a distancia, e casi toda a plantilla ten o certificado de profesionalidade. Co cual, aláguese, señor Casares, recibeu un servicio en calidade. E desa calidade e do compromiso dun goberno autonómico do Partido Popular é polo que vostedes, e deso me alegro e me satisface, que os nosos veciños se poidan servir dese incremento dos 110.000 euros. Pero non son a cargo dos orzamentos municipais. Moitas gracias, señora concelleira. Señor teniente alcalde. Ben, dicemos, hai 8 persoas en libre concorrencia. Non di que había 40 persoas en dependencia pola Xunta de Galicia, é dicir, eso non o di, é evidente. Está claro que aumenta a dependencia pola Xunta de Galicia, e estou non recoñecendo. Menos mal, porque levaban 4 anos casi sin tocar. 4 anos de recortes, cos dependentes fallecendo antes de ser valorados nas súas casas. É dicir, isto non o digo eu, é perfectamente palpable e sabe toda a sociedade. Mire, digolle unha cousa. Hai un marxe para aumentar a libre concorrencia superior ao 20%.
porque o marxe é total. Pero dígolle máis, temos estimado perfectamente canto costa acabar con esa lista de espera. Señor González Casares, espere un momento porque vexo que no Partido Popular non interesa moito, simplemente querían expoñer e non queren esas escoitar. 8 persoas, cumplir con esas 8 persoas. Perdón, por alusión, teño capacidade para escoitar e asimilar. Señora concelleira, non me busque, porque é evidente que non estaba atendendo que vostede mesma estaba dicindo que é absolutamente fundamental polo tipo de contrato que é. De acordo? Moitas gracias. Continúe. Sigo dicindo que había 8 persoas... Bueno, parece que temos ganas de interrumpir. Hai 8 persoas que sí, en libre concorrencia, que están en lista de espera. E esas persoas, evidentemente, solucionan ese problema un custe. E un custe que vai ser asumido, non se preocupe. Pero está claro que, ás veces, o limpar unha lista de dependencia permite actuar sobre a libre concorrencia. Eso sabe vostede perfectamente. O que quero dicir é que esas 8 persoas, esa lista de espera vai ser rematada. Por certo, a lista de espera, igual un mes tiña 0, e outros meses tiña 10, e outros 12. É dicir, non colla o dato según a vostede lle compete. Xa lle dixen que era un programa cambiante. Vale. Xa lle dixen Vale, antes. por eso que cambiante tamén é ahora, e hai veces que hai 2, hai veces que hai 3, outras 8, outras 2. Hai uns meses había 4, é dicir, é perfectamente cambiante, igual o mes que ven hai 2 ou 3, porque vostede sabe por que é cambiante, e normalmente é cambiante por problemas, digamos, definitivos nas persoas. Moitas veces, o falecemento é o que fai variar a lista de espera, sabe vostede perfectamente. Ben, eu creo que está obviando dicir que as traballadoras non teñen problemas e que non hai queixas das traballadoras que fixeron un traballo excelente. Eu creo que eso é faltar a verdade, porque desde o primeiro día que entrei neste Concello recibo a traballadoras que se veñen queixar da súa situación, da súa situación de precariedade. Non só a recibo eu, tamén a recibo o señor alcalde, e algo habitual, do máis común, que se pode levar na realidade, é dicir, é palpable. Xa non digo por dicir o verdadeiro conflito que houbo. E o conflito que houbo foi por non tratar un prego pensando tamén nas derivadas social destes traballadoras e traballadores. Entón, eu creo que isto é o primeiro que debo significar, e aparte dese número horario. A mí non me doe prendas que dicir que por fin a Xunta de Galicia pensa algo na dependencia, porque con Beatriz Mato, eu entendo que este conselleiro, pois quizás chegou a esa consellería, ten unha dimensión política máis elevada, e pois tirou por isto, ainda que por outras cousas pois ten seivas, pero tirou por isto, e non me doen prendas en dicir. Está claro que a conselleira anterior, durante os anos anteriores, non fixo absolutamente nada, só levantar o déficit, mentras os dependentes morrían de ser valorados. Eso pasaba antes. Ben, eu faço moito este esforzo, que vai beneficiar os cidadanos de la LIN, pero ainda queda a lista de espera. Ese non é un esforzo definitivo, para Cetí sábelo ben. Con esas 5.000 horas non imos solucionar a dependencia da LIN, saímos toda a dependencia, senón a dos dependentes valorados en lista de espera con problemas en necesidades. Por lo tanto, en canto ao que falaba vostede da oportunidade, de se hai que prorrogar uns meses ou non, mire, é certo que hai que prorrogar uns meses, pero que non tiñamos a confirmación, a modificación de crédito horaria, fíxose esperando que viñera eso, confiando na palabra do señor conselleiro. Pero o número total de horas, recibimos aproximadamente hai 10 días, a confirmación de horas, 10 días a carta do señor conselleiro, 10 días. Por lo tanto, a partir de aí sí que tiñamos un dato fiable de por canto exactamente podía salir o SAF. Podía salir o SAF? Pode preguntar, seguramente, hasta lle pasaron a vostede a carta do conselleiro, das horas, do número de horas, e sabe que foi hai 10 días. O que sí se fixo desde esta casa foi a modificación de crédito, pensando, supoñendo que eso iba a ser así, para estar contra. Mentras tanto, cambiou o sistema de contratación, de citación de contratos, contra as posibles directivas europeas que o goberno central do señor Rajoy non foi capaz de regular a tempo para que isto non fora así. É o primeiro contrato, e iso pode decir o Servicio de Contratación desta casa, que se
iso este sistema. O primeiro contrato que se vai baixo ese sistema de contratación. Desde que hai a transposición, desde o día 30 de abril, 18 de abril. O primeiro que fai, é dicir, que non foi, xa dixen, non foi un paso fácil, porque hai unha complexidade técnica para os traballadores desta casa moi difícil de salvar, porque era o primeiro contrato é destas dimensións, moi difícil de salvar, xa lle digo. Pero bueno, eu creo que, no fondo, todos contentos, estou seguro de que vostede vai votar a favor. Seguro, porque conozo a ben e pensa nos dependentes. E estou seguro que vai votar a favor. Non teño a menor dúbida de que vai ser así. E por outro lado, créame, o compromiso de solventar esa lista de espera. O compromiso que está cuantificado. A mí non me gusta falar de cartos cando falamos de persoas, pero está perfectamente cuantificado e en canto se poida, se procederá. É dicir, en canto teñamos, empeza o novo contrato, sabemos en canto queda a espera de dependencia, saibamos en canto queda a espera de lista de libre concorrencia, destinaremos 1.500 euros, non chegan pois, os dependentes, xa sabe vostede que non, pero aproximadamente sí, xa temos cuantificado canto costaría, por así decirlo, limar esta lista de espera. Entonces, bueno, pues, ese é o camiño que imos seguir. Temos te outro turno, se así o desexo. Bueno, da calidade do voto do noso partido, pois non anticipe. A mellor hai sorpresas, pero xa se esperaremos. Será algo que intentaremos asumir o mellor posible. Por suposto que este servicio, para min, como persoa, como concelleira e como traballadora social que coñezo a perfección, é un dos prioritarios. Pero me preocupa, sendo vostede coñecedor de que ten esta lista de espera e analizando, e quizá esa lista de espera probablemente pudese ser maior, quizá. E que os traballadores sociais desta casa que se encargan do servicio de... Di que están mentindo. Quizá. Entonces... Di que manipulo as listas de espera como fai a Consellería de Sanidade. Está dicindo eso? Non interprete. As malas prácticas non existen. Quizá, pois, aclareo. Pois, ese quizá pode entender na propia divulgación do servicio. Pero xa ao marxe... Hai máis lista de espera, se conte eu. Por suposto, se se dan a coñecer os servicios, a poboación ten maior coñecemento da súa existencia. Por favor, non entre en debate. Pero eso non é o máis grave. O máis grave é esa despreocupación ao longo destes meses desas persoas que demandando un servicio non o recibiron. E insisto, a lista de espera é cero, porque era unha prioridade. No longo destes meses, eu leo as actas, porque considero que é a miña obriga, as actas da Xunta de Goberno. Cantas altas se deron? Aquí, pero se deron polo menos 12 altas que eu saiba. Pois distinto criterio de interpretación das lecturas. Unha alta en libre concurrencia. Convídolle, se ten a ben sentarse conmigo, pois a repasamos. Me gustaría comentar ese dato. Unha lista de espera en libre concurrencia. En libre concurrencia, non en dependencia. Que vostede me diga que recibe o primeiro día de traballadores que para min teñen un reconocimiento máximo, a ela se debe a calidade deste servicio. Que a recibe, pois fai ben, é a súa obriga, eu tamén a recibí, pero se vostede considera que hai tantas queixas e que está o servicio manga por outro, collo o pliego. Ábralle o que lle teña que abrir a empresa que ahora mismo presta o servicio. O pliego acabase ahora. Non o garde. O pliego no seu momento foi elaborado, tanto a nivel político como técnico, con moitas horas, moita dedicación e moito rigor. Por eso non lle discrepo o tempo que lle puderan dedicar ahora. Remato dicíndolle que moitas das prioridades que van a marcar neste pliego denota unha falta total en que consiste o servicio de axuda no fogar. O propio servicio de axuda no fogar leva implícito varias actuacións
recollidas nese pliego. Que me fale de acompañamento persoal en citas médicas, que está contemplado implícitamente. O servicio de axuda a domicilio ten que prestar ese servicio. En vehículos adaptados. Existe o 065 asignado. O 065 si o desmantelaron por completo. Vale, deixe aí. Este Concello tuvo a experiencia do plan A. Como van a entrar? Van a entrar en confrontación co servicio de taxis? Como van ca dispersión que hai neste municipio? Xa o veremos. Servicios de fisioterapia foron probados neste Concello. Xa está experimentado, por suposto, con moi bo nivel. Que me diga de prestacións económicas. O Concello dispón dun servicio de casa articulada así de sillas. Coñeza os servicios que existen Coñezo xa. perfectamente hasta o número de camas. O que lle quero dicir é que é unha mellora, igual que é unha mellora, que é unha cousa, por Hai exemplo, lista de menor. espera en camas articuladas? A día de hoxe non, pero pode habela. Se aumentamos o Entonces, número, de que mellora se fala? aumentamos... Introduzca mellores de necesidades que a xente necesita. Se aumentamos o número de dependentes que llevamos a prestar atención, é moi probable que se necesiten máis camas. É dicir, a máis dependentes, máis necesidades de camas. Por eso se fai un esforzo en eso, igual que se fai un esforzo en cosas que igual son menos necesarias, como pois, pastilleros para os doentes que non os, para os usuarios que non os teñen. É dicir, cuestións tan simples como esa... Fáleme de calidades, e xa remato, porque non quero esgotar o meu tempo. Para nós, este trámite que hoxe se trae aquí marca a nosa folla de ruta, marca a nosa prioridade, marca a prioridade do Partido Popular. Vamos a votar en contra por todas estas incongruencias que collen e por servicios que están prestándose e por non ser este goberno comprometido en libre dependencia, donde efectivamente este Concello si ten responsabilidade. E o que me sorpréndeme, na situación na que este momento estamos, que non se priorice, que a empresa que poida resultar adjudicataria deste servicio, que non este atada en la LIN. Me sorprende. Mire, voulle explicar por que nun servicio desta categoría a solvencia que se exixe son 700.000 euros na prestación deste tipo de servicios. Si nos poñemos que a empresa ten que estar asentada en LIN... Pero isto xa o sabe, hombre. Non, se nos poñemos que a empresa ten que estar asentada en LIN, é posible que non poida vir ninguén. Eso... Que é un objetivo. E aparte, é completamente ilegal. Como eu lle dixera, en contratación ou intervención, bueno, non quero facer falar interventor, pero sei que me vai dar razón neste caso, que tú estar asentado en la LIN iba a dar a risa. Nun contrato harmonizado da Unión Europea van dicir, en canto chegue o pliego por aí, dicir, pero isto que nos mandan aquí, esta chapuza que é. Eso non se pode facer así. Vostede, supoño que será coñecedora, que non pode ir, a empresa ten que estar radicada en la LIN. Bueno, que é unha auténtica barbaridade o que me di vostede. Rematamos este debate, se me permite. Eu quero decir unha cousa. Eu non tenho máis mínima dúbida que en esta cuestión de servicios sociais, SAF, etcétera, especialmente a concelleira do Partido Popular tivo no anterior goberno e ten na oposición a mellor das vontades. Non teño a máis mínima dúbida. Estou seguro que Gustaríame tamén recalcar que fun da escola de Carmen Santos. Moi ben. Outro día negábamos para outra do tema, pero bueno, é o mesmo. Por alusións, que lle neguei? Paz, que ten que ver eso? Perdona, Paz. Non lle neguei nada. Usted sacou un estudio da discapacidade neste Concello, eu lle dixen que a autora dese estudio fose... Eso non é negación. Eso é darlle a Deus o que é de Deus. Hai outras versións deso, e bastante autorizadas. Eu non lle quero restar ningún mérito, estou lle dicindo que estou convencido que o seu traballo en esta área, por parte do seu goberno, tiña a mellor das intencións. Quedalle claro isto que lle estou dicindo, verdad? Creo que é algo positivo para o seu traballo. Estou nos recoñecendo. Hai outra cousa, quero dicir, a min sorpréndeme moito as leccións sobre este tipo de cousas dentro do Partido Popular. Coas políticas de recortes que levaron estes últimos anos, en temas como en dependencia, con temas como en sanidade. O señor Rajoy está anunciando un novo recorte por carta a Europa, despois das eleccións, claro. Ten que me perdoar. Non lle perdono porque estou falando eu, entón, é dicir,
Seguramente, señora concelleira, respete o alcalde, por favor. Sí, por suposto, todos máximos respetos. Eu creo que a respetei nos... verdad que a respetei nos seus turnos de palabra, verdad que respetei. Entón, políticas sanitarias e políticas de servicios sociais que levaron a moita xente que non causou esta crise a quedar polo camiño, incluso dende un punto de vista físico, do Partido Popular eu creo que ningunha lección. Ningunha lección. Ahora anuncian un novo recorte, insisto, por carta, xa por carta, a segunda metade do ano a Europa. Seguramente en armamento convencido que non van a recortar. Estou prácticamente convencido. Veremos as consecuencias, se teñen a posibilidade de gobernar, que eu desexo que non, do que fan con ese novo recorte. Canta xente quedou polo camiño e que veñan dentro do Partido Popular, tanto da Administración Autonómica, que é certo que ahora se a facer un esforzo, porque o conselleiro, e creo na palabra do conselleiro, o trato dende hai 13 anos, e sei que é unha de palabra. En ese sentido, non teño ninguna dúbida. Pero leccións de vostedes, non de vostedes, senón do seu partido, con respecto a isto, creo que ninguna. Teñen credibilidade cero. Hai moitas mortes polo camiño debido ás súas políticas de recortes. Xa llo dixeron moitas veces. Non fan persoas, fan políticas de recortes. E vostede sabe tamén como a min. E seguramente, a que non o quera recoñecer, gustalle tan pouco como a min. Procedemos á votación. Votos a favor, Grupo de Goberno. Votos en contra, Partido Popular. Seguinte punto. Perdón, votamos outra vez. Votos a favor, votos en contra. Isto pode obviar, porque como é evidente, digo, como que? Sí. Señor portavoz do PP, digo, vamos obviar o da doble votación, se lle parece, ou digo por... No, pero estame dicindo que se vostedes están de acordo que non hai problema. Tamén eu estaba de acordo en traer o chisme da diaria aos secretarios e que non, o sea, que interprete o que dá a gana, polo tanto, Pero, claro, pero... interpretación técnica, a mí non me metan fregados, que despois hai un problema e ainda me van a botar a culpa a mí. Non, vostedes resolvan vostedes. Que nivel? Resolvan vostedes, fagan como queiran. Se hai que votar dos veces, votos, se hai que votar 3-3, e hai que votar 4. Que te que facer hasta en isto? Non hai problema ningún, pero non rompamos os responsables se mañá hai un problema por donde un día. Bueno, despois deste sketch, decir que o que me traslada o secretario que se vostedes están de acordo que non hai problema. Dito eso, se quere falar media hora a este respecto deste tema, non teño... Nós tamén estábamos de acordo no resto, parece que hai problema. Xa o sei, aquelo si había en isto non, señor Quere. Bueno, eu creo que, mira, todo este tema que estamos perdendo, votamos 2 veces e perdemos menos tempo. Seguimos, veña. Adiante, adiante. Discutir hasta isto de coña. Bueno, vale. Traemos a este pleno unha ordenanza municipal regular o procedimento de concesión de axudas de inclusión social porque vimos necesario non só nós, sino o propio Grupo Popular hai uns meses solicitaba este regulamento. Certo que o regulamento sei que facelo, levan tempo, e logo tamén pois os servizos desta casa e as cuestións a día de hoxe pois dar axudas sin un regulamento parece unha cuestión totalmente arbitraria, inda que sea baseado nun informe dun traballador ou traballadora social, o mellor é ter regulado estas cousas. Empezar por un regulamento que aquí nunca houbo e que por fin se pon en marcha, é dicir, tiñamos un obxecto de poñer en marcha este regulamento. É un regulamento, pois, unhas axudas que se dan en todos os concellos, que son as axudas de inclusión social. Unhas axudas que ninguén quere ter. É dicir, ninguén quere ter que recurrir a este tipo de axudas. Son axudas para cuestións tan básicas como para pagar un aluguer, como para pagar o recibo da luz, como para pagar viaxes a un hospital a ver un familiar. É dicir, son cuestións absolutamente básicas para as persoas e que hai que dicilo tamén. Moitas veces dá moito repalo solicitalas. Unha persoa que se ve nestas circunstancias pode ter o reparo solicitalas e non sabe ben se ten dereito ou non ten dereito. Que sucede ao ter unhas bases reguladoras? Pois que incluso habrá persoas que sin necesidade de vir hasta aquí saben se ten dereito ou non, porque
porque poden consultalas e poden vir hasta aquí sin a vergonha de vou pedir pero non sei se me van dar. E iso realmente é terrible. Entón, o que se fai é normalizar unha situación que non digo que previamente fora anormal, que non o era, porque estaba baseado en informes sociais, pero que temos que regular isto. Regúlase, defínese a situación de risco de exclusión social baseado, pois, precisamente nos decretos da Xunta de Galicia, é dicir, persoas en situación de desemprego, persoas con cargas familiares non compartidas, discapacidade superior ao 73%, institucións de protección, ser propietarios dunha infravivenda, ter cuestións de convivencia compresa, condición de transexual, é dicir, isto evidentemente non estamos inventando nada, porque non se trataba de inventar nada. Ben, logo hai unha serie de limitacións para gastos, por exemplo, o préstamo ou alugueo establecese un límite de 200 euros mes, é dicir, unha axuda de 200 euros, non quero dicir que sea todos os meses, porque unha cuestión que leva estas axudas é que non se pode dar máis dunha mesma axuda polo mesmo motivo ao ano. É dicir, o que tampouco quixemos foi vulnerar a normativa autonómica, entonces centrámonos nesto. Perdón, pensei que querías falar. Ben, a tipoloxía das axudas eu creo que de sobra conocida, xa estuve contando, e logo, bueno, regular as axudas en función do IPREM, da unidade de convivencia e da situación das persoas. Estas axudas, pois, como ben se sabe, propóñense normalmente por un traballador ou traballadora social que estudia con detalle a situación dos usuarios e son as que o propón e logo, pois, desde a Xunta de Goberno se adxudican, pois, a esa proposta. Hoxe en día, con este regulamento, pois vai ser todo máis sinxelo tamén para os servicios, por que non decir, os servicios financieros da tesorería, pois maior facilidade a hora de tramitar estas axudas. Ben, e por último, bueno, pois non sei se Paz vai querer facer intervención, queres facer? Si, xa me extrañaba. Decir que, bueno, pois non vou dicir animar as persoas que soliciten axudas de inclusión social, pero si saiban que no Concello vai se respaldar isto. Vai se respaldar que veñan e que se cumpre se otorga esta axuda. Porque é unha cousa que sí que estamos detectando, que ás veces esa preocupación da persoa en vir solicitar algo que costa solicitar, retrae. E o que non queremos é que se retraia ninguén se ten dereito. E isto é unha garantía que ten esta norma. Se máis... Señora concelleira. Así. A ver, agora. Bueno, hola novamente. Como desde o primeiro día que pisamos conxuntamente esta sala, marcamos como prioridade que iríamos collidos da man en temas de servicios sociais e non utilizaríamos as familias que peor o están pasando como argumento político. Por iso que, co seu permiso da presidencia, señor alcalde, me gustaría, non lle vou falar, pero sí me gustaría que vostede pedise disculpas antes da miña intervención polos termos empregados onte na prensa. Vostede fala de oscurantismo, de arbitrariedade. Non digo arbitrariedade, non ter un... Dixo, está recollido, dixo. Non malinterpretar mi... Digo, a ausencia... Eu non malinterpreto, eu leo. A ausencia de regulamento pode dar a arbitrariedade e o oscurantismo. Lectura comprensiva tamén. A ausencia de regulamento. Eu pídolle que faga política con ética. Medramos polos feitos, non por ir pisando a xente. Faga política con ética. O feito, por fin, hai unha ordenanza deste estilo no Concello de Lalín despois de 25... Faga política con ética e non pise. Mire, todo é mellorable. Señor Crespo, moi ben, Paz, moi ben. Eso de non pisar a xente. Señor Crespo, todo é mellorable. Eu a primeira. Curioso. Non está moi ben. Eu a primeira, todo é mellorable. Que o diga é un
histórico isto, eso de non pisar é un momento histórico deste pleno. Non presumo de nada, porque, xa digo, erros se cometen e os cometemos todos, e quen o rexeite non é persoa. Pero os servicios sociais nesta casa sempre gozaron dunha calidade altísima, sempre, desde o seu inicio. Non me colgo eu a medalla destes 8 anos. Eu continuei unha senda. Dígame vostede que servicios novos ao longo deste ano. Me dice, me explica, pero por que traen ahora isto aquí? Fagamos memoria, e non fai falta tanto. No pasado mes de outubro, este partido, Partido Popular, no meu nome, presentamos unha moción solicitando que se leve a cabo a elaboración dun regulamento. Despois de 25 anos. A súa contestación foi moi política. Dixo que sí, que o consideraba, pero por que non se fixo? Oiga, mire, vostede que pretendía chegarlle a topado feito? Volvo yo a tiro de antes. Os servicios sociais son cambiantes e exixen estar continuamente valorando e implementando cousas novas. Podemos comprobalo desde o mes de outubro que isto era algo que xa está encima da mesa, tanto da concelleira como dos técnicos, que son quen elaboran. A concelleira non trouxo nada a este salón, nin a Xunta de Goberno, sin estar amparado nun informe técnico. Jamás. Este expediente xa quedaba preparado. Non utilice ese argumento, nin utilice ese oscurismo, nin arbitrariedade. Todos os informes viñeron aquí informados. Ou é que os técnicos son distintos, ou é que usted desconfía. Eu nunca desconfiei dos técnicos. Para min, eran os que tiñan o criterio. Falta a primeira persona que viñera unha axuda económica, que eran todas por transferencia bancaria, salvo certas situacións xustificadas polos técnicos que tiñan que ser cobrado de forma económica, sin ser transferencia, pero, insisto, xustificada polos técnicos. As axudas, non veña aquí dicindo, volvemos ao mesmo da axuda a domicilio, o orzamento era o mesmo, o do 2016 co 2015, menciona 25.000 euros de tope. A mí non me cadran. Ya é moi fácil sumar 10 que están para axudas nacionais e 5 para inmigrantes. A calculadora non falla, e a cabeza tampouco. É fácil. Non hai décimas, prácticamente son todos ceros. A min dame 15.000. Sabe vostede cantas axudas se levaron no 2015? 91. Por un importe 12.673. Mirou vostede todas as xuntas de goberno, verdade? Por suposto, insisto, é a miña obriga. Sin mirar a xunta de goberno, dato de prensa, había, no primeiro trimestre levan 34, por un importe de 5.700. Que curioso. De aquí a o trimestre non, estamos a maio, xa un pouquiño máis. Pero que curioso. No primeiro trimestre, como vostede dice, gastan 6.000, e hasta final de ano 25, moito van a tirar da manta. Mire, non utilizo os criterios que sempre utilizou este goberno anteriormente na oposición, utilizando que as familias en Lalín eran 245. A ver que facíamos o goberno do Partido Popular naquel momento para ter 245 familias sin atención? Que fixeron vostedes para que incremente o que con todos os meus ollos o chamorro, hoxe dice, la situación non mejora e nos tienen preocupados el incremento de familias que llegan a nuestra asociación buscando ayuda e estamos en 264. Xa non son 265. Que responsabilidade, 245, perdón, que responsabilidade nos pedían? Que fixeron? Dígame un caso, cando vostede chegou, que estuvera pendente do corte de luz ou por unha débeda de primeira necesidade. Vostede sabe o que é primeira necesidade? Revise expedientes ao mellor deste mes ou destes meses, cubrindo necesidades de primeira necesidade. Jamás neste Concello, estando o Partido Popular gobernando, se deixou unha familia atendida baixo criterio técnico. E saben, tanto o señor secretario como a señora interventora, que sempre foron expedientes de máxima prioridade para este goberno. Prova de son as 91 solicitudes que se tramitaron no 2015, 91
no 2014 e 70 no 2013. Sempre foi a folla de ruta tamén para este concello. Pero, bueno, como naquel momento significaba elaborar este regulamento, non será que ahora mesmo teñen unha exixencia normativa que teñen que leválo a cabo? Supoño que usted coñece como unha disposición do Ministerio de Facenda. Que pasa con esa disposición do Ministerio? Conoce a Ministerio de Facenda e hai moita xente, igual que publicar na base nacional de subvencións, que non o fai. De feito, este concello Por esa transparencia. Concello é o primeiro da provincia, despois de, creo, Pontevedra, e da Diputación de Pontevedra, que publica na nacional de subvencións. Por lo tanto, nós facemos esforzo. Eu entendo que este esforzo está claro que non é e decir, é prioritario, ahora temos que leválo porque temos unha exixencia que temos que ter colgadas nesas plataformas este regulamento, estas bases, como vostede ir a chamar. Bueno, e me parece moi ben. Vayan rematando, se son tan amables. Está a paz. Está. Ah, no. Se acaba. Sí, que quere que lle diga, señor Casares, que me doi moitísimo isto. Pero de verdade, non hai criterios que na historia de Lalín ou que chegamos nós para facelo. Jolín. Siga mantendo vostede non o fixo. Siga mantendo o estado de concelleiro, que é un concelleiro elegante, concelleiro con criterio. Pero non se poña medalla de Salvador. Ti non eres... Gracias por lo que me... la historia se hace porque nosotros lo A medalla de Salvador a tiñan vos levaban de número 3. Salvador sí que non está aquí no pleno, mire vostede. Medalla de Salvador tiñan vostede. Vamos. Gracias pola elegancia. Regulando, evitando... A ver, perdón os dous. Señora Concelleira, porque creo que estou sendo posible. Me parece que está se nos desmandando un pouco. Non son ofensiva, señora, me doi moito. Señora Concelleira, por favor, señor Teniente Alcalde, vamos a respetar os turnos, de acordo. Señora Concelleira, remate, doulle se quere un minuto para rematar. Rematou, señor Teniente Alcalde, adiante. Bueno, gracias polo de la elegancia, Paz, ti non eres menos, vale? Vamos, ti non eres menos. Ben, en canto que dis, mira, vou te dicir unha cousa. Ás veces, a mí non... Hai cousas que dicir o señor alcalde, neso de que di moitas veces. A mí non me gusta falar de algunhas cousas que sei, pero esta vez teño que dar a razón. Ás veces é mellor calar de algunhas cousas que se saben. Pero bueno, non estou dando a vostede ninguna responsabilidade. Digo que hai veces que suceden cousas neste ámbito complexo. E é certo. Pero mire, falaba vostede das palabras de Rocío Morro, é certo, temos unha problemática na LIN. Non é de agora. É dicir, non sei, pero agora, verdad? Non é non. Con todos os meus respetos, e utilizo ese criterio porque se sale en prensa. Pero mire, voulle dicir, como somos coñecedores desa problemática, unha das cuestións que fixemos neste goberno se resolverá en vindeiros días é, como sabemos que hai moitas asociacións que están fazendo unha labor importantísima, que en moitos casos están subindo ao concello en cuestións nas que non damos chegado, porque, como vostede sabe, o personal é limitado e o servicio que pode prestar ás veces non chega. Ademais, tiñamos como unha espada de Damocles sobre os concellos, as asociacións en servicios sociais que vostedes, desde o Goberno Popular, querían quitar os servicios sociais aos concellos. E nós, aínda así, fixemos esforzos, e ás veces con discusión sobre se a competencia ou non será competencia. Unha cosa que fixemos, por exemplo, foi aumentar as axudas ás asociacións, de tal xeito que as triplicamos. E as triplicamos porque aquí había unha subvención directa ás Padeza de 7.000 euros, que está moi ben, e ojalá poderá ser aínda maior, e aí complementamos esas subvencións ás asociacións que traballan no ámbito social con 15.000 euros máis. Eso fixémolo, porque somos conscientes desa problemática e vamos loitar contra esa problemática da man desas asociacións, da man dun Consello de Benestar Municipal Social, no que vostede participa, que vostede... Isto xa facíamos antes. Mentira. E sabe por que non o facían antes? Porque ali non estaba a oposición. Porque nunca chamaban a oposición para eso. É dicir, isto é así. É
decir, eu podo dicir, si, vostede reuníese coas asociacións, non yo nego, seguro que fiz un traballo moitas veces laborioso e seguramente tamén brillante, non yo nego. Pero está claro que non daba voz a todo o mundo. En este caso, nos buscamos dar voz a todo o mundo. Mire, ao ritmo que va a ser de emergencia social, a verdade é que, sabe, vostede ten o mesmo objetivo que seguro, que o Concello dea 0 axudas de inclusión social. Ese é o objetivo. É dicir, se evidentemente damos voltas é porque hai un problema. E está claro que o problema existe. Vamos destinarlle cartos, vamos facer o ritmo que va a operar do lado. Porque tamén eu dixen aos traballadores sociais, por favor, non deixedes pasar un caso. Firmouse o convenio, é dicir, temos un acordo tamén con a COSA para que se treten moito mellor os casos. Feito que aumentaron as que se dedican a luz. Este ano van 34 no primeiro trimestre. É de esperar que se van 34 no primeiro trimestre, o ano pasado total 91, pois é probable que se suba. Tamén é certo que o ano pasado 91, porque se vostede revisa as xuntas de goberno local, que seguro que as revisa, por si non sei onde saque eses datos, houve un parón aí entre os meses, claro, cando houve cambio de goberno, evidentemente isto vai a xunta de goberno e seguramente un goberno en funcións, pois non sei se pode, esas axudas poden darse con un goberno en funcións. Se podrían dar, pero bueno, nese mes pois houve aí un parón. Houve un parón e por eso seguramente, pois se non houvese parón, subirían un poquinho máis. Pero o que van subir das 91 seguro. E nós imos dedicarlle os recursos necesarios. O gallá fosen menos. O gallá fosen 0. O meu objetivo é que sexan 0. Pero bueno, eu digo outra cousa. Non é cuestión normativa. Que estaba no noso programa electoral. É dicir, nós íbamos regular isto sí ou sí. Pasa que facer un regulamento, como usted sabe, leva tempo. E fíxose. Ahora, antes non se fixo. É un feito indiscutible. Indiscutible. E non é ningunha novedade, porque hai concellos que levan 15 anos regulando isto. É dicir, que pode ter feito antes. E ele sabe que, contando cos técnicos que contaba, pois eso igual non era demasiado complexo sacalo adiante. Non houve vontade política, non houve, non pasa nada, a oraina, esa está, e acabouse. A vontade política existe desde o momento en que, como lle dixen antes, e lle dixen desde de outono, eso xa estaba elaborado. Que me diga vostede de que ojalá cheguemos a... Efectivamente, non deixa de ser unha utopía, pero ojalá poidamos decilo e facer desaparecer esa partida dos orzamentos. As asociacións que ustedes van a subvencionar, moi ben, ojalá fose máis, pero cantas veces ustedes, estando na oposición, nos criticaron de que o propio goberno non daba coberto as necesidades das familias e que tiñamos que botar máis das axudas externas, destas axudas ou actividades... Sin axudarlles económicamente. Sin axudarlles económicamente, falta a verdade, falta o rigor. Quen impulsou moitas das asociacións que están constituídas? Aspadeza, non mencione ninguna, que non llevamos a facer daño ningún. Desde aquí se impulsou e se axudou a constitución de varias asociacións. Vostede gusta falar de orzamentos. Tiñan os orzamentos unha liña de axudas destinada a asociacións de índole social? Tiñana. Pero estaban colaborándose con esas asociacións. Se máis lexos, Mencer tiña un local cedido polo Concello. Non estaría tamén ou non estaba. Pois agora, ademais do local, pois se cumple na súa solicitude... Non vamos a tergiversar o contido da ordenada. Non tergiverse nada, tergiverse é a palabra, porque... Nos orzamentos de benestar social hai moito máis. Non caiga con isto. No asistencialismo dos servicios sociais. Vamos rematando este debate, por favor. Están a outro nivel, non caiga o asistencialismo. Eu creo que sí que están a outro nivel, efectivamente. Vamos a proceder a votación, de acordo? Votos a favor, grupo de goberno, votos en contra... Hombre, pero como vamos a votar a favor se nós trouxemos esta proposta e foi rexeitada? Votos en contra... Que cambios introduxiron?
contra de que haxa un regulamento o Partido Popular. Moi ben. E vostede, ademais, porque non xustifica o motivo que o trae. Estamos de debate xa con este punto. Moitas gracias. E por fin, diría. Ben, seguinte punto. Punto número 9, informe sobre a de data de xullo de 2015. Pois, non sei se queren decir algo. Simplemente unha cuestión de orde. Alégrome que se cumpla un acordo plenario que se tomou no segundo pleno. No segundo pleno tomouse un acordo plenario, creo que por unanimidade ou por maioría, onde se tiña que traer este informe económico, que nós o único que pretendemos é deixar claro o que comentaba o PEF no punto do PEF comentaba no punto do PEF José Antonio, e que a deuda viva do Concello cando non marchamos aquí era de 5.435.073,99, certificado pola interventora, e nos bancos había 4.649.998,61 e do Concello e do Patronato 267.421. En total, había nos bancos 4.917.419 euros e a diferencia entre a deuda viva e os cartos que había nos bancos, que deixamos nos bancos, é de 517.654 euros. Que, como José Antonio decía, moitos grupos que hoxe no goberno, non todos, pero moitos, decían que este Concello estaba en quiebra técnica. Estaba en quiebra técnica cunha deuda pois que é perfectamente asumible, e creo que poucos concellos de máis de 20.000 habitantes quedaron nesa situación no mes de moi poucos, dos 23 concellos que hai de máis de 20.000 habitantes, que nos melloren naquel momento, asegurolle que se conta con menos dos dedos dunha mão. O resto todos teñen deuda ca nós. Tiñan. Bueno, por eso pedimos eso e agradecemos que, inda que tarde, que o traigan, polo menos que constancia no pleno do Concello. Eu que constancia tamén, igual que na intervención anterior con respecto a José Antonio. Mire, na miña condición de empresario, por así decirlo, eu creo que é moi fácil tomar determinado tipo de decisións e asumir determinado tipo de débeda cando os cartos son públicos. Se fosen privados xa sería outro conto. Eu non estaría moi contento con ese balance, mas estaría preocupado se tivese ese balance na miña empresa, non? Porque sei que serían problemas financeiros serios, sobre todo cos bancos. A día de hoxe, en parte gracias á súa xestión, e en parte bastante xa gracias á xestión deste goberno, digamos que este Concello pertence máis a veciñas que aos bancos, non? Está prácticamente a débeda, grazas, independentemente, eu pense que un Concello non pode ter débeda cero, non? Sempre ten que haber un certo nivel. Pero eu con eses números, para que non se entende, moita xente maior do rural que aínda fala en pesetas, porque falo con eles todos os días, cercana aos 1.000 millóns de pesetas de débeda, na miña empresa eu estaría bastante preocupado, a pesar de que tivese nos bancos. Moi preocupado estaría. Co orzamento de a vostede, sí, eu estaría, sinceramente. Eu creo que só a estrada estaría por debaixo, De 23 concellos que hai en Galicia, entran... Só a estrada estaría por debaixo. Claro, dáse conta que é a diferencia entre alguén que ten unha visión empresarial con cartos privados e alguén que era xestor con cartos públicos, que é moito máis fácil e do muchísimo menos no bolsillo moitas veces. Que vostede nos queira dar leccións deso, manda truco. Bueno, alá usted. Non lle estou dando leccións, estou lle dando datos obxectivos. É así. Todo. Por exemplo, eu a José Antonio antes non lle quería contestar, pero imagínese vostede un PEF con, porque é basicamente polo tema do parking, imagínese un PEF en vez de 500.000 euros que di con 400.000 euros aínda máis do que negociamos co tema do parking. Estaríamos casi en un PEF de 1 millón de euros, a situación a mellor en vez de conxuntural podía pasar casi a estrutural. Estaríamos falando, o sea, que non me diga, evidentemente, vostedes tamén terían que asumir igual que estamos asumindo nós, pero os números eran bastante diferentes. Non me faga esa trampa, eu non lle entrar moito en debate, pero isto é evidente. Asegurolle que non, que yo conteste el. Asegurolle que non. Non, eu creo que non debemos entrar moito en este debate. Bueno, sí, cando remate, vale, gracias. Cando remate doulle, non se preocupe. Isto é moi relativo. Eu quero decir que dentro das administracións públicas é un dos grandes problemas que estamos tendo. Ainda a día de hoxe, gracias á gestión do seu partido, estánse batendo récords históricos de débeda no conxunto do Estado. Isto non invento eu. Estamos sempre coyuntural. En todo occidental, igual. Vou a entrar, eu xa o fai o señor Aznar, en
co seu partido a este respecto. Xa o fai o señor Aznar para que vou entrar eu. Creo que é evidente o que estou dicindo. Pero por iso digo que moitas veces xestionar cartos públicos faise con unha certa lixereza, non digo responsabilidade, porque isto seguro que esa non era a cuestión, pero cambia cando son cartos privados. E a min ese balance económico, unha conta en unha empresa, teríame moi preocupado o que a vostedes lle estén satisfeito. Pero isto, cada un ten o seu criterio, claro. José Antonio, se queres, adiante. Sí, eu o que lle quería decir é que xa que usted fala de análisis a nivel empresarial, eu prefiero tamén que a nivel político, sabe? Pero mire, a nivel empresarial, a situación económica e financiera dunha empresa ou nunha administración pública mídese analizando os balances de situación a través de un análisis de ratios. Que é o único que lle digo... Pois parece que non o sabía. Parece que non o sabía. É o único que lle digo é o que pon un informe de un análisis técnico. E o análisis técnico pon que este Concello ten unha solvencia a corto e a largo plazo. É o que lle digo é que este... Solo un minuto lle pido, señor alcalde. E este informe o que pon é que, independientemente de que o nivel de endeudamento poda ser moito ou pouco, o que se mide é a capacidade para poderlo asumir. E no informe pon claramente que se pode asumir o nivel de endeudamento a corto plazo e a largo plazo, nada máis. Eu de que sea moito ou pouco, ou de que a xestión que usted fixo, eu non vou entrar en ese debate, simplemente lle digo que se usted me fala a nivel empresarial, debe saber que a nivel empresarial, o análisis de ratios que nos presentan aquí dos últimos 3 anos é o que vale. A nivel político, podemos darlle as voltas que vostede queira. Eu digolle, a nivel empresarial, unha conta de resultados, e vou a rematar este debate. Non se meta nese campo, que sale perdendo, Bueno, pareceme un tantiño prepotente me acaba de decir, pero bueno, seguramente sí. Sí, a veces. Vou no intentar, con moita modestia, vou no intentar, se me permite. E o que lle digo é que os números o que din, que en parte, unha pequena parte gracias á xestión de vostedes, e xa en bastante gracias á xestión deste Concello, unha situación financiera pertence máis xa a veciños e veciñas que a bancos, e cada vez máis. Este ano imos rebaixar 900.000 máis de débeda. E tamén digo que un PEF que estamos obrigados por unha cuestión de facenda, un erro que se cometeu, evidentemente sería moitísimo máis grave co acordo que teñen ustedes polo parking que polo noso. Volvendo ás palabras do meu vello avó Piñeiro, que é medible non é opinable. E isto é evidentemente así. Eu teño unha visión de empresario privado, vostedes teñen unha visión de xestores públicos. É unha das diferencias. O que eu sexa mellor que a vostedes, simplemente digo que é diferente. Eu simplemente interpretei un informe. Moi ben, eu creo que o interpretou daquela maneira. Tamén a mi proceder a votación, se lles parece. Non, isto é só dar conta, en total non hai que votar, pero simplemente, mire, eu pregaríalle... Perdón, non sei que me está dicindo. Non hai que votar, que é só pois dámonos por enterados entón. Seguinte punto, por favor. Disculpe. Pero quito unha palabra. Falolle no seguinte, non se preocupe. Non, diga. Fago no seguinte, cando me toque no seguinte, pezo así. Señor Crespo, non sabía que quería intervir. Interveña con toda a liberdade o que queira, por favor. No, o único que quero dicir é que, a ver, unha das cousas que me parece fora de lugar é que cando non lle convén políticamente unha cousa, vostede emprega sempre un término terriblemente injusto e, sobre todo, no caso que un empregou hoxe, pois aínda máis. Sempre di, ningunha lección do PP neste eido. A vostede o PP non lle pode dar ningunha lección, polo que vexo. Mire, neste eido sí, porque o que incrementaron, o que Nico... A min paz en cuestión de servicios sociais podeme dar moita, porque non é a miña especialidade. González vendeu a bomba del platillo este fin de semana e que lle compraron moi ben os medios e ese incremento parecía como se de fondos propios e era unha achega da Xunta de Galicia. A ver, señor Crespo, remitámonos ao punto que estamos falando, por favor. No, pero vamos a ver, é que sempre utiliza... É que sempre contorna toda para chegar... Porque é que vostede quen sale dos temas, porque sempre di que os do PP non lle podemos dar clase. Non lle podemos dar clase, pois nós queremos o contrario. Nós queremos que podemos dar clase. E no caso, en este tema que se falou antes... Vostede pensa que me pode dar clase e non lle podo dar clase a vostedes de nada. Simplemente digo que vostedes non me poden dar clase a mí. Eu reprocholle ese termo que utiliza cada vez que hai un debate, sempre di o PP, ningunha lección do PP neste eido. Home, está ben. Pois nese eido sí,
do PP que os 100 e pico mil euros que meten a maiores para iso proporcionan a Xunta de Galicia. Por lo tanto, a Xunta de Galicia hasta outubro, hasta novembro, o PP, despois xa rexirá quen digan os galegos. Vale, veña. Vou facer o que prometín. Seguinte punto, por favor. Porque piden o corpo... Sí, retírase o punto 10, sí. Hai unha... Bueno, eu quero dicilo outra vez. Eu puxeme en contacto co Partido Popular porque non tiñamos maioría, tiveron a ben acceder á petición, quero agradecer públicamente, pero se o artigo 23 do regulamento, que eu creo que é máis que interpretable, o señor secretario interpretable, fan falta 11 votos para esta cuestión, non? O señor secretario de máis eu, de un punto de vista xurídico, temos unha disensión aquí. Eu creo que o que quere decir de feito non significa de dereito, pero el, sen dúbida, é profesional moito máis acreditado que a min como para interpretar isto. Seguimos adiante. Señora concelleira. Días a todos e a todas. Bueno, como todos sabedes, a actual situación de crise económica, ¿no?, que temos a nivel xeral, que tamén afecta ao noso Concello, está tendo consecuencias moi negativas no mercado laboral. A destrucción de emprego é superior á creación de emprego, polo que moitas familias están realmente a vivir situacións moi difíciles, non?, pola situación de desemprego que viven, en algunhas familias incluso con todos os membros en idade de traballar pois no paro. Paro no Concello de Lalín do pasado mes de abril arroxan unha cantidade, unha cifra de 571 parados. Se comparamos estes datos co do mes de abril do ano pasado, temos un saldo positivo de 120 persoas, pero ainda así sigue sendo unha cifra inasumible, non? Este goberno non pode, non debe permanecer impasible, non, ante estas cifras, e é evidente que as medidas que tanto o Goberno central como autonómico están levando a cabo a prol do fomento do emprego, pois están sendo claramente ineficaces, non? Por isto que estamos traballando nun plan de emprego ao que se destinarían 135.000 euros, para que se destinarían en dúas fases, non? Unha primeira fase sería a de fomento de emprego para parados de longa duración, o que se van a destinar 100.000 euros procedentes do remanente. Para levar a cabo este plan non temos varios atrancos. Por un lado, que o emprego é unha competencia impropia, non? E por outro lado, atrancos que derivados da aplicación da legislación que o señor Montoro, o ministro de Facenda e Administracións Públicas, nos impiden facer directamente adicar esas partidas do remanente para políticas de emprego. De todos os xeitos, este goberno non imos a quedar calados, non? Como se fixo hasta agora, mirando para outro lado e argumentando simplemente que esta é unha competencia impropia, non é unha competencia do Concello. Polo tanto, imos a facer todo o que este nas nosas mans para impulsar o crecemento do emprego, porque isto é o que nos están demandando día sí, día tamén, todos os lalinenses. Este é un dos problemas máis importantes, por non decir o máis importante, porque do desemprego deriva outros moitos problemas dos que falábamos incluso antes, que algúns deles quedarían incluso resoltos na medida en que se baixasen os datos do paro. Para iso, para levar a cabo este plan, é preciso que adotemos nesta sesión plenaria o acordo que se explica na moción, e que a mí me gustaría que obtivese o respaldo e se acordase por unanimidade, porque eu creo que todos os grupos políticos que conformamos esta corporación deberíamos ir da man nun tema tan importante como é o desemprego, non? Entón, o que se pretende é instar, por unha banda, a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Economía, Emprego e Industria, a que de xeito excepcional nos deixe levar a cabo este plan de emprego. Por outra banda, instar tamén a Xunta de Galiza para que analice a posibilidade de dotar de maiores competencias en materia de emprego ás entidades locais. E, por último, instar a que abra unha negociación ca Xunta de Galicia para que os concellos podan
poidan asumir de xeito excepcional máis competencias. Neste último punto, dicir que nesta mesma semana o alcalde de Lalín mantivo unha reunión co presidente da FEGAM, o señor Alfredo García, que é tamén alcalde de O Barco, e no que se amosou totalmente de acordo nesta postura e incluso xa se comprometeu a trasladar esta demanda surxida en Lalín a trasladalo á Comisión Plural de Traballo para que preparen un documento que se presentará á Xunta de Galicia en próximas datas. É un pouco o tema da moción. Moi ben. Señora concelleira, cando lle vexo o termo Galicia, preocúpome. Pero bueno, está moi ben. Señores do Partido Popular. Ben, pídenos a concelleira que o plan destes debía ser votado por unanimidade. Entendo o que nos pide. Calquer plan de emprego, calquer iniciativa que tente mellorar o emprego, a empregabilidade dos lalinenses, neste caso, o lógico é que teña o apoio de todos os grupos. Agora, eu pregúntome se esta moción, por que ten que vir como tal moción? É dicir, simplemente, ustedes o tiñan que elaborar un plan de emprego e logo, si os técnicos do Concello lles dicen, no, pero vou a explicar. Vostedes están seguros do que pon a moción de que hai que dirigirse a Consellería de Economía? Seguro? Pregunto, non será a de Facenda? Pregunto. A nos é o que nos di... Bueno. A ver, ustedes poñen na moción, sí, pero ás veces, ao mellor estou pero é que nós fixemos cousas onde había que pedir autorización e que nos tiña que dar autorización para operacións financeiras era a Consellería de Facenda, que é distinta da de Economía e Industria. Vostedes dicen aquí, instar a Xunta de Galicia a través da Consellería de Economía e Emprego. Non sei, pode ser, pero nos meus tempos era Facenda que nos tiña que autorizar, porque é dos números. A de Industria é outra historia. Pero é un tema competencial, non un tema económico. Esta é a diferencia. No, pero eu que digo é que aquí dicen instar a Consellería de Economía e Emprego. É que non, señor Crespo, non é un tema económico, é un tema competencial. Vale, si ten que ser o que a nos Consellería traslada, de Economía. perdón. Katia, un segundinho. Claro. Pero ser unha competencia e ter que dispoñer dun capital, non será a Consellería de Facenda? Katia, deixame un segundinho, se me permites. Miren, señor Crespo, nos preguntamos, lógicamente queríamos facer directamente, con función de modificación con respecto ao remanente, e non tiñamos que facerlo a moción en pleno, non? Pero que nos trasladan os técnicos de base, profesionais independentes, é que, ao ser unha competencia impropia, o camiño máis directo é solicitar a Xunta de Galicia que a que tenga as competencias para que nos permita facelo. Entón, por eso instámoslo, pero tamén instamos a FEGAN, outro día que tiven co seu sucesor con Alfredo esta reunión, para que Lalín quere este tema dentro do municipalismo tamén, para que sexa posible que os concellos teñamos máis competencias en materia de emprego. Simplemente eso, se entraríamos lóxicamente a este pleno e faríamos a modificación directamente e poñeremos en marcha o plan. Pero que nos digan os técnicos da casa é que sí que hai que solicitar para que sexa administrativamente posible simplemente isto. Se non, non o traíamos, de verdade. A min estráname porque preguntei, tamén non teñen claro, non teñen claro. Non me dixeron que non, que nin que sí. Nós estamos facendo que nos din os técnicos. É o único que voto, nós imos votar a favor desta moción, o único que voto de menos é que o que nos gustaría é ver o propio plan, é dicir, que viñera a moción pero o plan. O plan o velo, pois podíamos discutir e podíamos dicir, oye, pois podíamos engadir algunha cosa positiva ou que eu ofrezco, mire, como sei que é moitas gracias, como sei que é un tema especialmente sensible, o máis sensible que hai en la liga, a mí damo todos os días un montón de cidadáns, igual que anteriormente a vostedes seguramente, o tema do desemprego. En este ano baixaron casi 200 persoas, non por este goberno, senón por, bueno, que empeza a verse unha certa saída do túnel, e que baixaron casi 200 persoas os desempregados en la liga. Pero sí que é certo todos os días que nos demandan que fagamos políticas de emprego, e o mellor o fácil para este goberno é que nós non temos competencias. Bueno, nós non vamos a utilizar ese tipo de ardid político para escapar dunha responsabilidade que ten que ser para nós. En isto podemos ir da mano. Ofrezcolles tamén, cando empecemos a diseñar polo miúdo a donde vai este plan de emprego, se queren sentar con nós para facer, porque eu creo que é un problema transversal de toda a cidadanía, non? Para facelo. O que se lle digo é que temos decidido, visto
país que hai de desemprego juvenil no conxunto do país por riba do 10%, destinar 35.000 euros en principio a plans para mozos e mozas e os outros 100.000 sobre todo para parados de longa duración e xente que lles costa poder acceder a determinado tipo de prestacións. Eu creo que a nosa obriga como administracións públicas facer este esforzo. Eu estaba convencido, teño falado ante cando preparamos o pleno que vostedes iban a votar a favor, porque non se entendería outra cousa, porque estou convencido que tamén a vostedes lles estes días o problema que hai neste momento, que estamos en cifras casi récord para eso. E simplemente ofrezcolles man incluso no deseo para onde irían eses cartos que queremos destinar, se así o ten a ben a Xunta de Galicia a permitirnos, que eu non entendería que non nos permitisen. A Diputación fixe un plan de emprego, precisamente, un plan de emprego que continuou a actual Diputación con él. Plan de emprego do que está disfrutando todos os concellos, incluído o de Lalín, onde están esas 34 persoas. Eu creo que dotou de bastante máis agora do que había antes. Pero bueno, dotou a realidade é ben pequena, máis ben deuselle máis bombo, pero a realidade é que agora o que cobran máis... Aquí, o que a Lalín, vostede o sabe, salimos bastante máis beneficiados. Pero bueno, eu creo que en este tema non debemos andarnos medindo así. Quen pareu ese plan foi o anterior grupo da Diputación. Bueno, pues grazas a Rafa Luzán... non se pideu permiso a Xunta de Selva. A Diputación é un organismo municipal igual que un concello. Eu non sei se a Deputación non coñezo, dende logo, as competencias en este respecto. Por eso eu digo de pedir permiso que a Deputación fixemos un plan de emprego e, desde logo, a Xunta non se lle pideu permiso de autorización. Eu creo que, no fondo, é unha administración local como un concello. No, perdón. Foi no ano 13, 14 e 15. Fixo o primeiro no 13, no 14 e no 15. E agora os actuales... Eu creo que no fondo... Vamos a ver, no fondo é unha cuestión que eu doulle a miña... Pero é igual, por pedir a Xunta non pasa nada. No fondo que xullece unha cuestión que eu doulle a miña palabra de honor que non existe, que estamos pedindo a Xunta. E como a Xunta en este momento está gobernado polo PP, parece que nós queremos, de algún xeito, doulle a palabra de honor que non, que é unha cuestión técnica para que nos permitan facer e non estamos entrando en nin guerra política coa Xunta en este eido, vale? Doulle a miña palabra de honor, para que nos permita nada máis. Dígame, sí que se podría facer o plan, enviar o plan para que fora, porque supoño que a Xunta o que vai pedir... No, simplemente temos que... Na Deputación fixémoslo sin permiso da Xunta, pero ao mellor se cadra non está... Mire a nosa vontade que eu estou ofrecendo participe na elaboración deste plan aquí internamente, de acordo? Bueno, eu creo que procedemos á votación, se lles parece, entón, non? Votos a favor, unánime. Moitas gracias. Seguinte punto. Señor Hermida. Bueno, esta moción ven presentada un pouco por a deficiencia que hai nas oficinas comarcal de medio rural ante 8 anos de promesas de construir un edificio de medio rural, un convenio que foi asignado o 5 de marzo de 2008 que a Consellería de Medio Rural. Despois, no 2011, xa como conselleiro Samuel Juárez anunciara a adjudicación próximamente do edificio por un coste de 1,8 millóns de euros. Daquele anuncio nunca máis se soupo. Despois, no ano 2014, houve unha moción aquí no pleno, unha moción de traslado da oficina comarcal ás dependencias do Concello que naqueles tempos aínda tiña espacio libre suficiente para albergar o servicio. A Consellería leva algo máis dun ano intentando alquilar un local que non se consigue nunca. É un pouco o tema da moción é que un traslado inmediato da oficina de medio rural a un local con todas as garantías de atención aos ciudadanos. Ante as que hai que non teñen nin acceso a persoas que xente maior que se vea moitas veces complicada para subir aquelas escaleiras. Está. Adiante. Non vou ser eu quen diga que as instalacións están ben. Froito de que as instalacións estaban mal xa hai moitos anos e que eran deplorables xa hai moitos anos, estando gobernando non precisamente o PP, sino o bipartito. Sendo o alcalde, suscribín un convenio con Medio Rural, que naquele momento rexía o bloque,
para a construción dun edificio, precisamente porque a nosa oficina daba pena. Xa daquela estaba moi mal. Firmouse o convenio e fixose un proxecto. Un concelleiro desta casa estaba naquele momento na delegación provincial de Pontevedra e sabe perfectamente como foi todo o proceso. Fíxose o proxecto e nese medio tempo, unha vez que se fixo o proxecto para o solar que decidiu o Concello, polo tanto o Concello, é dicir, o Grupo Municipal do Partido Popular sí había cumplido co seu compromiso, cedeu o solar, que o saiba ainda está cedido, e o que ocorreu é que o proxecto que se deixou feito, que se fixo así tarde correndo, deprisa correndo, pois a hora de querelo axudicar, fixose un informe técnico e non había por onde collelo. O sea, non valía técnicamente para axudicar ese proxecto. Entón, refixose o proxecto e fixose un proxecto novo. Todo ese paritorio durou e pico. E logo, cando había cartos consignados durante 2 anos para axudicar, era 1,5 millón de euros, para axudicar ese proxecto e deixar arreixado definitivamente o proxecto dunha oficina que iba máis alado que era eso, que era unha oficina de carácter comarcal, iba a ser un edificio comarcal. Xa saben vostedes a idea que eu tiña para un edificio comarcal, non é ningún segredo. Era un edificio comarcal, porque moita xente empezaba a decir que xa como hai unhas instalacións moi fantásticas noutras partes da comarca, xa incluso se falara de trasladar esa oficina para outro sitio. Barbaridade, pero feita por algún individuo, pero que non sei pasou. Motivo polo dixemos, non queremos a oficina mínima, queremos o edificio. O edificio íbase a facer, naquele momento empezou a rezar a crisis e a Xunta agarrou e ese 1,5 millón que había de euros dedicou noutras cousas. E desde aquela estamos en stand-by. Obviamente, eu podo entender que por motivo da crisis xa que pospoñelo uns cuantos anos hasta que se poida facer, pero que sigo opinando que facer, máxime que agora está feito o proxecto, está ben dilixente, está conforme. O único que falta é a dotación económica. Que se retirou é cando dicen, a oficina non vale para nada, vamos a alugar unha. Sacouse un pliego, os que se presentaron, ningún cumplía cos requisitos, porque son os requisitos bastante, o cal parece un pouco incongruente, pero a realidade é que agora mesmo están que non ten acceso para minusválidos, e resulta que os que se presentaron, agora houve un concurso, e quedou deserto. O sea, quedou deserto non, os que se presentaron non cumplían, volveron sacar outro, e volveu a ocurrir o mesmo, porque agora, ademais, podes falar, había aquí un sitio que estuvo dedicado a oficinas, e que nos parecía, ou polo menos parecía aos técnicos da Consellería, que podía reunir as condicións perfectas para eso, que é un edificio que agora non é ocupado por oficinas, pero que estuvo ocupado, o cal non había prácticamente que fazer obras, que Facenda vai e informa en contra. Informa en contra porque non cumple cos requisitos mínimos de sanidade animal por uns problemas non de carácter municipal, nin de carácter técnico municipal, sino por un tema fundamentalmente de sanidade animal. Total, que ese local que se iba a alugar prácticamente xa, tamén queda en stand-by. Co cal teñen que buscar unha solución ou outro local que eles consigan ou ben cambiar as exixencias é o máis fácil. Facer o edificio que é o que ten que facer medio rural, que o Concello firmou un convenio que era quen gobernaba aquelas e que está en vigor. Por lo tanto, eu voto de menos nesta moción. Nosa moción ímola votar a favor porque a moción coincidimos, pero vémola máis ben pouco ambiciosa, porque pedir instar a Xunta de Galicia ao traslado inmediato da oficina que lle busque unha solución parcial, porque no seu momento, houbo quen quixo desde a Xunta comprar un localiño, como se fixo o INEM, comprar un localiño en calquer sitio e botarlle terra. Non. Eu quixen ser máis ambicioso. Non admito que se compre un local. Non. Ustedes alugan un local mentre non faga un edificio. Eu que lles pido é que sigan nesa mesma sintonía, porque nós cumplimos. Aquí quen ten que cumplir é a Xunta. O Concello de Lalín cumpleu, igual que pasa co CAR. O Concello de Lalín cumpleu con creces. Por lo tanto, eu parece ben esta moción. Obviamente deben arreglar eso, porque eso non ten forma de estar máis tempo, xa estuvo demais. É certo que ten problemas técnicos a Consellería, podo asegurar a vostedes, porque estuve encima dese tema e ten problemas técnicos por culpa das exixencias que fai Facenda. A solución é que non común, senón que faga edificio. Mentres tanto, que vayan dunha maneira provisional para algún sitio digno. Pero, por favor, reivindique un edificio que falta aquí. Eu voto de menos, 1.2,
terá a Xunta de Galicia que o edificio está en vigor. O convenio ese non o denunciou nin a Xunta nin nós, polo tanto está en vigor. Que busque unha solución provisional para que faga un edificio comarcal, que era comarcal, e sabe vostede polo que digo eu que era comarcal. Pois xa alguén vía que decía, na comarca xa hai edificios demasiado de agricultura, non ten que estar aquí. Eu defendín os intereses de la LIN naquele momento. Escoitándolles, con todo cariño, botei de menos a presencia de vostedes outro día ao lado dos traballadores, para estar tan de acordo. Ninguén nos convidou. A nos E nós tampouco. onde non nos convidan non queremos meter a pata. Non nos gusta ser, como decía meu abuelo, sacumeiros. Usted sabe o que é un sacumeiro? Non. Un sacumeiro é aparecer onde non te chaman. Entón, pois foi por eso, non por outra cousa, Bueno. Se non houbéramos estado, non Pois teña ninguna dúbida. Sabe vostede que houbéramos estado perfectamente. Eu teño mis Se alguén non dúbidas. ten ninguna dúbida neso, son eu. Bueno, Eu que lle digo é que a moción, que é unha moción, quítame de aí esas pallas. Cando un fai unha moción, querido concelleiro, emprégate un pouco máis a fondo ou que se empregue algún técnico da casa que xa poña máis ambiciosa, porque isto é unha forma bastante xustiña de defender o tema. Eu creo que non debedes deixar o do edificio. O edificio creo que se debe facer. A Xunta de Galicia é certo que a crisis non pudo, pero algún día poderá. Oye, que estou pedirle a Xunta de Galicia, non estou dicindo, e de momento que eu saiba é do PP, Eu de sacumeiro non o teña claro, de quítate alá esas pallas, sí, máis ben, sí. Señor Vilariño, adiante. Bos días. Nada, bueno, creo que hai dos planos de debate, non? Uno que o sitúa vostede, que é correcto, efectivamente, nos aquí, se ve a moción, non lle estamos facendo o máis mínimo reproche ao goberno anterior. Quer dizer, vostede fai un relato de sucesos interesado para defender o Partido Popular na Xunta. Daquelas, vostede como relata, efectivamente, a Consellería Rural estaba asistindo a ONG, había un compromiso firme, asinouse un convenio, e nós, desde logo, penso que desde o que podía ser a xestión da Xunta, soubo boas palabras coa xestión municipal ao respecto. Eu quero lembrar que foi, ademais, bastante doado de conquerilo. E consciente, desde logo, que todos coñecemos aquí, que seguramente estamos pensando neles, como pode ser Constenla ou sobre todo Memphis, que desde logo tiveron moitísimo que ver, non? Por lo tanto, eu creo que ese nivel, a nivel daquelas do que podía ser a administración galega e local, nós, por lo menos, non temos que dicir. Ahora ben, outro plano de debate é o real. O real é que o Partido Popular, e vostede, na súa argumentación, o describiu perfectamente, cargouse a partida orzamental de outra cousa. Sí, claro. Claro, entón, eso é o que estamos discutindo. Temos un problema político, non temos un problema de outra índole. Quero dicir, aquí temos o seguinte, que é, nós como vamos renunciar ao edificio de medio rural? É que se algunha comarca se xustifica unha inversión dese tipo para centralizar, desde logo, os servizos de medio rural con todo o potencial agrandeiro que a nosa comarca ten, será a LIN. Eu supoño que ninguén se atreverá a abrir ese debate, non seremos nós, precisamente. Por si que o miran, e sabe o seu antigo jefe de filas, señor Quintana, vale? E podo preguntar, que eso negociou con el. O que? Ese debate, onde estaba a capitalidade comarcal. Pero vamos a ver, se nos está contando... Non se xa cruel que o señor Quintana xa non está no BNG, por eso. Pero estaba. En compromiso de horarios que non marcha. Mira, es que... Bueno, se non é un bo día. Mira, en todo caso, vamos a ver, a cuestión importante, non para nós, que é unha solución urxente que é das instalacións. É unha solución definitiva. E somos conscientes, seguramente sería máis doado, porque, claro, vostede fai unha interpretación que eu non sei se aquí hai algún problema. Eu, desde logo, engadiría sin ningún tipo de cuestión o edificio de medio rural reclamalo como un segundo punto a Xunta de Galiza, se ainda vostedes queren xerar esa dúbida. Que nos renunciamos a él, faltaría máis, é que nos o traballamos. Nos o traballamos, e vostedes tamén, pero nos, desde logo, tamén. Por lo tanto, o que eso, excusa, eu non o cortei en ningún momento, por favor. Despois, supoño que quen dirixe o pleno lle dá un segundo. Entón, cal é a cuestión? Que, mire, eu creo que hai situacións insoportables. Eu creo que os servizos públicos que vostedes
logo, tanto dano lle fixeron, xa hai veces que non dan aguantando máis e que a profesionalidade dos funcionarios tamén é moi difícil de seguir mantendo. E aquí hai unha cuestión, que non é unha cuestión como a veces tamén estamos con unha cuestión para que os funcionarios máis cómodos no seu posto de traballo, que iso é necesario para poder desenvolverlo ben. Senón, desde logo, estamos falando da atención, ese servizo e das condicións ideais para prestalo, non? Eu xa estivera varias veces no que fora, no que son as instalacións, outro día volvín outra vez. Mire, nós tamén digo por eso, a nós non nos convidan, nos chamamos e preguntamos se podíamos ir. A vostedes non nos convidarían? No, pero nós chamamos e preguntamos se podemos ir. Vostedes teñen teléfono seguramente igual que a nós, quero dicir, a ver se parece que a nós tivemos un convite que vostedes non tiveron. É a pura realidade e é moi contrastable cos traballadores da propia oficina, non? Por lo tanto, quero dicir que é unha decisión política. A contestación que sai hoxe da Xunta de Galiza é vomitiva, sin dar ningún tipo de solución e só gañando tempo para que cheguen as eleccións galegas e telos sin resolver. Ou con promesas, porque claro, non será agora tamén unha dificultade dar un que reúna condicións no noso Concello. Por desgraza, sobran. Desde logo, é cuestión exclusivamente a solución momentánea que é dun local que teña as condicións de ter vontade política e de executala. Eso por unha banda. Segundo, o edificio de medio rural, desde logo, digo de engadilo nun segundo punto, solicitalo e nisso, se estamos de acordo todos os grupos, pois tamén moito mellor, non? Pero non maren vostedes máis tempo, son vostedes os únicos responsables de ter esta situación a hora de prestar este servizo e que, polo tanto, é un debate e unha demanda que entendemos que vostedes se teñen que sumar, non? Porque precisamente é defender o sector, é defender os servizos públicos e nós, desde logo, imos estar aí firmes. Perdón, quería ni con un minuto, se pode... Ben, eu quería lembrar ao señor Crespo que igual é unha máquina de firmar convenios, pero non de lelos. Primeiro porque non convenio un protocolo e engádega quizáis do edificio de medio rural que se faga estaría ben, pero aquí neste protocolo, que non convenio, un protocolo, chamase Protocolo de Colaboración entre o Concello de Lalín e a Consellería do Medio Rural para a construción de edificios de servicios integrados do medio rural en Lalín, 5 de marzo de 2008, xa choveu, logo no 2009 chegou o Partido Popular, di que se lle dá unha parcela, o correspondente expediente administrativo, deberá ser ratificado polos órganos competentes do Concello no prazo máximo de 3 anos. Fíxose algo no 2011 para ratificar isto? Nada. Non se fixo nada. Por tanto, é posible que este protocolo non está en vigor, porque logo na súa parte terceira decía a Consellería do Medio Rural, Xunta de Galicia, comprométese pola súa parte a ceder ao Concello de Lalín unha parte da superficie edificable da parcela que se concretará e determinarase posteriormente nos términos coas condicións e no prazo que se fixe no convenio administrativo que se formalice efectos. Non se formalizou tampouco ese convenio nunca. Por tanto, conviña lembrar estas particularidades. E é probable que este protocolo, despois de 3 anos, pois xa non teña ese vigor. Por tanto, sí, claro que hai que pedir edificio medio rural, pero que hai que solucionar a situación que viven usuarios e trabajadores. Por certo, unha das probabilidades que era levar ao centro comarcal, que está no polígono, que agora está sin uso, sacarlle toda a vida ao centro de Lalín que trae ese servizo, pareceme un pouco querer facer dano. Sería provisional. Sabe que significa a palabra provisional? Sí. O vostede sabe onde está o solar que lle cedemos para o servicio? Sei, perfectamente. Onde a rúa 4. Si queres, explico a cela que a teño aquí, Bueno, si quere, sei, vale. Por suposto. A parcela de 1.500 metros cuadrados é un solar que ten 2.634,95 metros cuadrados. Vale, o SUE 4 que vostedes rixaron sen rematar, por certo. Entón, quero dicirlle que igual isto non ten validez e o sitio provisional que digan os plazos. Claro, provisional
pode ser a eternidade, ata a eternidade provisional. Así que, sen máis, señor Crespo, creo que debe tomar nota de que este convenio, que asinou vostede, igual non ten Protocolo. Alégrame de que neste punto haxa 3 portavoces no grupo de goberno. Non pasa nada, a mí dame igual, non? Pero eu son un... Porque estamos de acordo e vostedes son 3. No, pareceme... Pero mire, sabe unha cousa? Acúsame vostede de ser unha máquina de firmar convenios por firmar cuantos. Pero quero firmar moitos e cumplir algúns que facer como vostedes que firmaron moi poucos. Sabe por qué? Porque se un firma 10 e se cumplen 8 ou 9, pois aí quedan 8 ou 9, ou que se cumplan 5. Nos os que asinamos se cumplen. E eu vou dicir unha cousa, O argumento se cumple. non firman ningún, xa se cumplen todos. Sí, mira, Claro. levamos Claro, polo é que menos levamos polo menos 3 ou 4 convenios firmados que Mire, están firmei máis cumplindo con outras convenios, administracións. máis convenios eu nun ano que van firmar vostedes en toda a legislatura. Todo o mandato. Digo que ten vostede unha máquina de asinalos, pero non... Sí, pero mire unha cousa, pero gracias a eso, cun goberno de color distinto ao noso, firmei con Medio Rural un acordo e que as consellerías tiño o Bloque Nacionalista Galego, firmei os seguintes acordos. A cesión para o centro de día, a cesión ao centro de día, que non se fixo, pero está cedido, a cesión para este edificio de Medio Rural, que non se fixo, pero está cedido, e sabe que lle digo? Que o problema, cando firmamos un convenio que as consellerías que normalmente era que tiñan boas intencións, pero non tiñan a consellería pertinente. Porque recordo, pero polo menos algo mire, pero polo menos por algo empezamos, porque mire, cando firmei iso con Quintana, efectivamente non había consignación presupostaria, había só un papel, que era un protocolo que podía ser papel. Pero valeu para que se fixera o proxecto e valeu para que despois o PP durante anos consignara nos orzamentos da Xunta de Galicia o de Medio Rural. Que realizou, pero sabe unha cousa, faltoulle pouco. Tamén hai que dicir que tuvemos bastante mala sorte. Porque eu si sei porque non se pudo dar eso. E tuvemos bastante mala sorte. Porque estaba o proxecto xa usado, feito, totalmente diligenciado, cumprido todo. Por tanto, non me acusen a min da matéria que fun razonablemente bo. Haberá os millores. Pero sabe unha cousa? Eu zarandaba os nosos e os dos outros lados. E vostede debe saber que quitamos a Pepe Blanco un montón de pasta para Liñares e quitamos a Quintana, quitei todo o que me deu a gana. Todo, pero todo. Outra cosa que deu a gana el. Pero firmou todo o que lle puxe encima da mesa. Eu levei ali un paquete, aquí van. Pedinlle 10 cousas, pero pulle pedir 30, que ele firmaba igual, Pero eu sabía que non me iba a dar, pero sabía que des 30, se che daban 10, pois algo é algo. Era unha técnica inteligente para un alcalde. Por lo tanto, non se de firmar convenios, que non me arrepinto nada de haber firmado convenios, inda que algúns como este non se cumpliran. Era un protocolo, que o convenio está por fin. Que algún día cumplirase, non se preocupe que a Xunta de Galicia, se ustedes son pertinaces, cumplirán eso, non lle teña ninguna dúda, aseguro. Bueno, outra cousa é que vai máis tarde da conta, vale? Algo máis da conta, sí. No. Procedemos a votación, parece. Métedeslle esa engádega ou non? Sí, non temos problema. Non temos problema. Entón, no punto 2, méteselle un segundo punto, reiterar a Xunta o convenio fisco suscrito co Concello. Reiterar porque xa o pedimos varias veces. Sí. Non hai o contrario, non dixo o contrario en ninguna intervención. Está moi aznarista. Pero se non houbera os convenios firmados, xa nin se habría que cargar, pero non habría xa. E non votarían, aseguro yo, Pois eu escoito na intervención de Paz e agora de vostede orgullo do PP, de verdad que é algo que votaban. Eu sigo sendo do PP, eu son do PP a moita honra, e defendo eses convenios, e aseguro que se o fará. A Xunta terminará facendo ese convenio, Paco, porque imos ganar as próximas eleccións e ten que facelo, na seguinte legislatura teñen que facelo. Dígolle, señor Crespo, antes da votación que lle vexo sorprendentemente aznarista, levándolle a contraria ao Partido Popular, digo. Entón ten unha vista moi rasgada, verme a mí aznarista e non me conocer de nada. Algo lle coñezo, señor Crespo. Vamos a... Por lo que son aznarista. No, quero decir, como Aznar lleva a la contraria de bastante Popular. Eu non lle levo ninguna contraria, estamos en perfecta sintonía. En perfecta sintonía, moi ben. Ir nas listas, supoño que teñen este tipo de peaxes. A moita honra, non ningún peaxe, non se preocupe vostede. Procedemos
Votación entón coa encádega que fixo o Partido Popular. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte moción. Señor alcalde. Vou empezar dando ao señor Crespo, que sempre que traemos unha moción de conexións das áreas rurais que urbanas, que non é cuestión de meter o dedo no ollo a outra administración, sino ás veces é de situarse. Vimos que desde Fomento están facendo unha serie de iniciativas deste tipo de conexións e creemos que hai que pedilas para logo facelas. En este caso, supón non é unha gran cousa, é dicir, non é un gran investimento, pero sí que pode solucionar un problema de conexión dun dos núcleos principais das áreas rurais máis próximas ao casco urbano, como é a zona da reta de Goiás, co propio casco urbano, coa zona da rotonda onde está, a rotonda Areal, onde está situando o Eroski. Ben, ofrecemos dúas alternativas para facer esta conexión pionil. Facemos esta conexión pionil, evidentemente, porque hai que garantir a seguridade dos peóns nesa zona. Hai un tramo aí de 500 metros no que hai un certo perigo, un tramo que hai unha desconexión pionil evidente e que debe ser feito de un xeito o máis rápido posible. Aquí non lle imos pedir poñer plazos, pero tampouco imos caer neso da provisionalidade. Pero xa lle repito, non é un intento de meter un ollo nin a Fomento nin aos gobernos do Partido Popular, sino un intento de que saiba que existe esa demanda e que o Concello de Lalín é consciente desa demanda e fai unha petición. E fai unha petición, eu creo que moi razoable, na que se pide dúas posibilidades, damos dúas alternativas, o que fagan toda a beirarrúa polo marxe esquerdo, dirección Lugo, desde a conexión da rotonda con Goiás, que son aproximadamente entre 400 e 500 metros, ou damos a alternativa de aproveitando un camiño xa feito, ainda que non ten o servicio non ten unha beirarrúa, aproveitando esa parte de camiño, conectalo ca beirarrúa que faga Fomento, é dicir, por así dicilo, metade e metade. Creemos que é unha petición lexítima, que é unha solicitude que non é custosa, pero que estamos vendo continuamente, e isto tampouco é novedade, é dicir, non é cuestión de agora, que Fomento, nestas cousas da Rúa Real, pois vai moi lentas, é dicir, solicitamos cousas e tardan meses e meses. Parece que hai que ir cada pouco a demarcación de carreteras, a pedir, hai que plantarse ali en Pontevedra, hai que mandar cartas e cartas, porque isto non é tampouco de agora, é un mal histórico de Fomento aquí en Galicia, que, ante estas demandas ou solicitude de permisos para actuar nesas zonas, estáse demorando unha auténtica barbaridade e a seguridade dos cidadáns vese comprometida. Eu digo que se atender a esta petición, que pouco custa, bastante pouco custa, lograríamos unha boa conexión, unha boa continuidade. E fíxese que pido polo de agora só unha beira. Igual deberíamos ser máis ambiciosos e pedir polas dúas beiras. Pero, vamos polo menos que fagan esa conexión de algún xeito rápido e áxil e podelo poñer en marcha. Sí, adiante. Ben, iso... Se vostedes miraran aí na casa, verían que o 14 de febreiro do ano 2007 Antonio Rodríguez fixo unha moción máis ou menos parecida. E estamos no 2007. Interrumpa, non sabe o que vou dicir. É que non sabe o que vou dicir. Home, teño que lle explicar o porqué. Mire, o 14 de febreiro do ano 2007, nunha moción do grupo de goberno de entón, Antonio Rodríguez solicitaba a Fomento esas mesmas aceras. E se ustedes nos preguntaran, comentaríamos o que nos contestou. Eu fixen, lóxicamente, nós aprobamos as mocións, pero por fazer un seguimento. Non sei se vostedes fan un... Entón, fixe seguimento ás mocións. Eu lembrome que nunha vez das que fun a Coruña por este tema, pois claro, o problema a carretera de Goiás xustificouse polo tema da seguridade viaria. Era a Nacional 640, no tramo que vai desde a curva do fondo de Goiás hasta a cima da reta de Goiás, que é unha cantidade importante, pois xustificouse por a seguridade vial, porque de vez en cando había algún atropelo e lóxicamente, pois estaba razonablemente xustificado. Non
extensión, pero dese conta que hai perto de 2,5 km de aceras. Entón, o meu argumento era lóxico, pero peregrino. Oiga, se fixemos unhas aceras de 2 km e pico, non me digas que van quedar tapadas por uns cuantos metros. Fomento, obviamente, constame que eu quería facer. Eran outros tempos e ainda había folla económico, o sea, que non iba Fomento polo que costaba, non había problema. O problema xurde cando en Fomento, técnicos do Fomento lle poñen pegas porque, como sabe, desde a esquina é solo urbano. O solo onde están feitas as aceras é solo rústico, que é o solo de Goiás, e xusto ali é onde pasa, onde está previsto un vial que está sin facer, un vial que ven da conexión alá desde arriba e que vai pasar por onde o tiro, entón hasta ali é a trama urbana. Entón, Fomento, querendo as facer, porque, oye, se fixeron todo Goiás non iban facer 250 metros, que deben ser, non sei cantos metros son, 250, 300. Aquí dicimos que non facemos 200. Bueno, non, pero, a ver, explico. Entón, Fomento tiña inconvinte en cumplir esta moción que pide Antonio Rodríguez. O que ocorreu é que internamente o ser programa urbana puxeron as pegas que vos pon aquí vos que estades vendo, pois a intervención nada, como fai moitas veces, que terá razón ou non terá razón, pero son os técnicos aos que hai que facer caso. Motivo polo que quedou un stand-by. Entón, démoslle volta no sentido de que o da demarcación de carreteras do Estado quería facela, e ver se lle daban buscado unha solución. O problema é que non se lle buscou unha solución técnica, entón, por nós o que pedimos é a posibilidade de poder negociar con Eroski, porque aqueles terrenos foron cedidos, unha parte deles hai unha casa, pero depois foron cedidos ao Concello, son propiedade do Concello, foron cedidos polo plan parcial de Eroski. Entón, como nós tiñamos os terreos, dicimos, mira, nos aportamos os terreos e deixádenlo construir e tal. Entón, nesa negociación estuvemos e logo quedou un stand-by. Esta é necesario facer unha conexión peonil, ainda que non sea polos dous lados, porque pola parte de baixo é complicado, pola parte de baixo é moi complicado, pero polo menos pola parte de arriba facer unha senda peonil, porque a acera probablemente non vos deixen se non presentades un proxecto de urbanización, pero unha senda peonil que a xente poida vir con moita seguridade, porque hai a xente que dá paso anda máis, e esa conexión si fai falta. Por tanto, que quede claro que para unha objetiva vosa, é que queda claro que nós intentámoslo e non o conseguimos e as razóns acabo de dalas. Non é que non quixeran, é que daquelas podían non facer. E xa vos digo, creo que é mellor que o enfoquedes por unha senda peonil máis que polas aceras, porque se as aceras ten un trato urbano, e se ten un trato urbano como é a Nacional 640, vamos a poñer un montón de pegas porque non o puxeron a nós. Porque nós xa tuvemos, incluso houbera un plan que estaba dotado de aceras. Tuvemos un plan dotado con cartos para facer as aceras. E xa non, acera non. Poderemos estudiar unha senda. Entón, quedado con eles, e creo que unha senda peonil que sería factible e que sería, non digo que eficiente, mellor que daban as aceras polos dous lados, pero iso cando se urbanice a zona. Estamos de acordo, lembra que nos acordos non suficientemente ambiguo para decir, pero punto de para a construcción da conexión peonil entre Galín e Goiás, sabendo que podía haberse dificultades. Por eso tamén se dá a solución esos terreos de Eroski, de Igua Nacional, a casa de que daquelas tuviéramos problemas por culpa daquela que non nos autorizara. Por aí facemos a conexión peonil, logo hai que baixar sí ou sí a Nacional. Entón, nese tramo da Nacional, que le fan a conseguir despois. Danos igual que sea unha senda peonil feita con Sabre, con Albeira Nubas. Non se sabe. Eu creo que darlle continuidade. Estamos de acordo, pero que sepades que a dificultade nos aí non fomos suficientemente pertinaces porque habría expropiar e quen tiña que expropiar Fomento, xusto por culpa da curva. Ali tiña que expropiar Fomento. E nós, como tiñamos o vial de arriba, o que estábamos pensando é que en algún plan parcial, como había crecemento urbanístico, en algún plan parcial, que nos dotar esa zona para que pasara o Concello co cal tiñamos o 100% dos terreos. Era o que esperábamos, pero que non nos dou tempo a facer, obviamente. Procedemos a votación. Estamos de acordo. Votos a favor da moción. Unanimidade. Sí. Señora concelleira. Resulta curioso, non, que a primeira vez que eu entrei neste Concello foi
2013, hai 3 anos, concretamente o día 27, dicir, un día de hoxe, como público este pleno, cos meus compañeros do Movemento Zao polo Ensino Público, presentamos unha moción contra desta lei. Obviamente non se nos deixou ir como público, entón un grupo da oposición presentou a moción. A moción foi rexeitada, por iso estamos aquí agora, non? É dicir, neste Concello nunca a súa postura en contra da lei tan sangrante como pode ser a LOMCE, unha lei que acaba coa educación educativa, que acaba coa educación pública, agora mesmo, que mellor momento ca este para a moción completa, porque está correndo en todos os centros a unha ausencia para todo o alumnado para levar a cabo as reválidas, non? As reválidas foi unha das medidas máis conflictivas, non? A nivel social, no día de hoxe, foron as avaliacións de terceiro de primaria esta semana e a ausencia de alumnado foi patente, non? Sobre todo nos centros de ensino público, algo que é bastante trascendente, non? Entón, nada, realmente non quero entrar no debate porque esta lei, como dixo, é debatida, está moi debatida porque precisamente foi moi rexeitada no primeiro momento. E máis, no anteproxecto que se sacara, e cito textualmente, facendo unha traducción simultánea, decíase, bueno, por iso da mercantilización da educación, que é evidente que a LOMCE que mercantiliza, e no anteproxecto así se vía. O proxecto decía que a educación, o sea, como definición de educación, decía que a educación é o motor que promove a competitividade da economía e o nivel de prosperidade dun país. É dicir, define a educación en termos económicos, algo que nunca se deu nunha lei educativa, nin sequera no de Villar Palacín, que a pesar de ser unha lei elaborada durante a época franquista, foi unha das mellores leis de educación. Iso nin é franca. Esta lei é sangrante, retrógrada, é unha lei que o único que fai é adestrar técnica e científicamente os educandos e educandas. Para colmo, aumenta os ratios nas aulas. É dicir, estamos cansados e cansadas, e a xente e as persoas que máis ou menos teñen un contacto co mundo da docencia serio, de que un dos problemas actuais da educación é o ratio de alumnado por aula, porque non permite levar a cabo un educativo máis individual. E a LOMCE aumenta o ratio. A LOMCE implanta reválidas. É dicir, en cuarto da ESO, se non vas a reválida non titulas. E a avaliación continua, o traballo do profesorado, onde queda? É dicir, non hai, non existe. Que vai pasar como o segundo de bacharelato, que segundo de bacharelato é un curso que únicamente está orientado á preparación de selectividade, entón agora o cuarto de ESO estará orientado á preparación da reválida, e segundo de ESO que tamén se vai implantar igual, é sexto de primaria e terceiro de primaria. É dicir, eu creo que tampouco hai, non vou proseguir con este debate, porque, quero dicir, o debate da LOMCE é un debate que xa no momento no que se presentou ante foi recitado pola maior parte da comunidade educativa, e non somente pola comunidade educativa, senón os grupos políticos, menos o Partido Popular. Eu considero lógico que, obviamente, o Partido Popular vote en contra desta moción, porque, claro, ao fin e ao cabo, unha lei feita por eles. Pero, neste caso, é unha cuestión de ser obxectivos. Non é unha cuestión de partido, nin de ideoloxía. É dicir, esta lei é horrible, lei sangrante, retrógrada, que o único que non beneficiar o alumnado, que, ao fin e ao cabo, era importante. É dicir, para colmo poñenlle mellora de calidade educativa. Já é bastante absurdo, non sei. Nada máis. Iso, con esta moción o que se fai por un lado instar a Consellería, porque a Consellería de Educación ten potestade para non implantar na súa totalidade a educación en comunidades nas que está implantada a LOMCE dende o primeiro momento, porque obviamente a cor política deste país é a que é, e por outra parte instar ao Ministerio a que paralice a LOMCE, que se leva, polo que se leva protestando dende que apareceu o anteproxecto, dende ese momento a comunidade educativa por parte de pais e nais, por parte dos grupos políticos, pero, bueno, da igual. Segue aí. Nada máis. Gracias. Señores do Partido Popular. Sí, bons días. Señora, neste caso. Gracias. Vamos a ver. Como xa dixen o luns nas comisións informativas, pensamos que este non é o lugar axeitado para traer esta moción, para volver a falar unha lei que xa está moi debatida. Como vostede dixo, foi aprobada no Parlamento español e, polo tanto, é unha lei que hai que cumprir. O problema é que hai un descoñecemento de moitos dos temas e vostedes, no seu argumentario, pois, bueno, digamos que non din
algunhas verdades, ou polo menos tergivénsanas. Eu quero facerlle, se me permiten, un pequeno resume dos puntos máis importantes desta lei, para que o entendan. Ata hai uns anos o noso sistema educativo carecía de estímulos para que o alumnado vira como necesario esforzarse en aprender. Falo do argumentario e estános lendo. Perdón, podo Digo seguir? antes, continúe. A LOMCE intenta conseguilo da mellor maneira posible, establecendo avaliacións externas ao final da ESO, da EE e do bachillerato. Un gran exemplo do beneficio que aportan estas avaliacións externas temos os alumnos do segundo bacharelato que traballan arreo para conseguir con mellor nota posible as probas de acceso á universidade. As avaliacións externas, como a chamada reválida, son un mecanismo esencial para que os centros e as comunidades autónomas saiban que aspectos están facendo ben e cales deben mellorar para dar un bo servizo educativo aos cidadáns, que é o principal obxectivo a conseguir. A LOMCE non debe depender de cada unha das comunidades educativas senón do Ministerio de Educación, porque senón non se pode ser xuiz e á vez parte interesada. Para saber como vai un centro non é suficiente que o diga o propio centro, é preciso que a entidade externa que o certifique. Se ben o Ministerio de Educación asume a máxima responsabilidade na realización destas avaliacións, na súa elaboración, aplicación e corrección, xa que está previsto que interveñan todas as comunidades a través do seu profesorado. Criticar estas avaliacións, como xa fixeron algúns partidos políticos, sindicatos e asociacións de profesores, non ten ningunha xustificación académica, o que revela que estes colectivos están antepoñendo aos seus intereses como colectivos o ben común da sociedade. Por lo tanto, ou retiran a moción ou lle votamos en contra. Señora, perdón, un segundo solo. Déxeme interromper un momento. Un segundo solo, Pero despois. podes pechar ti despois. Bueno, vale, de acordo. De acordo. Tes razón, ademais. Digo que, a ver, o meu contacto coa LOMCE foi no momento no que saiu un proxecto. Non estaba nem sequera metida en política. Eu simplemente lín o texto de maneira obxectiva e dixen, isto non pode ser así. É dicir, vamos a ver, ata agora unhas probas que son as probas de avaliación diagnóstica que se facían en todos os centros, cos que prácticamente se avaliaban as competencias básicas. Porque xa sabemos que coa LOE entraron as competencias básicas, lingüística, matemática e o de competencias que teñen que ser avaliadas. Vale. As probas de avaliación diagnóstica únicamente serven para facer unha especie de estatística, non? Eu creo que é suficiente, é máis. Ese tipo de probas de avaliación diagnóstica son similares a estas reválidas que están implantando e para colmo son unhas probas que non teñen nada a ver coa praxe educativa que se leva a cabo ao longo do curso. En que momento a rapazas dispós unha proba que tes coa que nunca se enfrentaron e que para colmo son implantes a hora de xulgar as súas capacidades. Ese é o problema, é dicir, eso é objetivo, non é política. É dicir, eu creo que neste sentido está, por lo menos pola miña banda, está bastante a mano, porque eu se me posicionei en contra da LOMCE no momento no que se o proxecto non foi por política. Foi no 2013, repito, a primeira vez que entrei neste concello, con unha moción destas características. Protestouse contra o Ministerio instouselle para que eliminase. Non foi caso, dicir, como a xente manifestouse, eu mesmo me manifestei e da igual. Entón, eu das reválidas sí que é un debate que para nada estou de acordo, porque a reválida é unha cosa contraproducente. Repito o argumento que xa repetín antes, é dicir, segundo de bacharelato é un curso nefasto porque únicamente se orienta a preparación da selectividade. Eso o profesor tamén sabe. Pero agora hai reválidas. E non son segundo de bacharelato, son tamén en cuarto. Ainda por encima, se non a reválida non titulas, pero estamos de broma. É dicir, acaba o teu ano sen titulación por unha prova que ni sequera é vinculante. Simplemente, quero dicir, agora estou onde estou, na posición que estou, son política, pero coa LOMCE sí que deixo a política a un lado porque me parece unha lei completamente contraproducente. Pero, quero dicir, tamén é certo que hai que pensar de quen ven. Entón, non... Por suposto. Bueno, vamos a ver. Como xa dixen antes, podo volver a intervir. Como xa dixen antes, as reválidas pues teñen carácter de reválida, é dicir, son probas individuais de carácter informativo orientador. Non poñer unha nota aos nenos, ni sirven para ver como como está... Perdón, iso agora. Agora estáse facendo a proba. Pero cando se implante totalmente a LOMCE en todos os cursos, vai ser vinculante.
Eso non titulan, a lei diu así. É dicir, Pero é unha motivación máis para que os nenos... Claro. Pero que motivación? Vamos a ver. Implantando. É unha lei que se aprobou, hai que deixala adiante. Non podemos ir... Vamos a ver. Cando foi da concesionalidade, había que seguir a Constitución. Ahora non. Ahora vamos en contra. Non é que había que, sino que seguía que... Non vamos a ir a anulala, perdón. Non é que había que... Non pode debatir nada máis. Mire, vou decir, remato eu, voulle decir, a ver, como fago a introducción para non... Vostede sabe que o respecto do personal que teño por isto está fora de todo debate, non creo. Acusounos de no seu argumentario non sei canto. Despois puse a ler un texto que tiña preparado. Bueno, eu creo, con todo o respeto, hai que subir un pouco o nivel. Isto é un pleno concello, vir a ler aquí, resulta-me curioso. Para eso traemos a Enciclopedia Salvaje, como hai anos. Ben, o que lle quero decir é que seguramente o que o conxunto da clase política, por así decirlo, leva moitos anos sin estar á altura das circunstancias en canto a leis educativas. E que o rexeite da LOMCE, polo que falo, vostede sabe que eu estou bastante achegado tamén á educativa, por vínculos incluso familiares, é bastante transversal. Hai xente votante habitual do Partido Popular e que, como o señor Crespo Iglesias, está orgulloso de ser do Partido Popular, que rexeite a LOMCE. Aquí en esta sala hai máis persoas, incluso algunhas persoas que lle teño especial cariño, que me deron clase a min tamén, nos meus primeiros anos de formación, como é Marisa, que sempre tive un gran concepto dela como profesora, eran outros tempos, non? Pero que quero decir que aí levamos moitos anos con demasiadas leis educativas e o que paga todo eso son as diferentes seccións non estando a altura aos políticos de facer leis así sensuadas para que non as haxa que cambiar cada vez que ven do goberno, non? Uns e outros, esta é a miña modesta opinión, eu creo que hai que facer un esforzo, pero se hai unha lei históricamente, eu creo que xa rexeitada polo conxunto da comunidade, como decía Lara, polos educantes e educandas, é a LOMCE. E isto estamos vendo todos os días, que é unha lei moi debatida. Eu creo que esta, precisamente, máis que nunca envixar debate sobre esta lei, precisamente agora, polo rexeite que ten, polo que está pasando nos colexios en la LIN en este momento. Non está inventando nada absolutamente. E como temos unha responsabilidade co pobo de la LIN, e vemos que hai este rexeite, eu diría que masivo, aos termos da LOMCE, eu creo que estamos na obriga, nós, polo menos, instar, dentro da modestia que é un concepto da LIN, instar tanto a Xunta de Galicia, do que outro día vin unhas manifestacións no Parlamento do Conselleiro defendendo o que eu creo que non cree nin el, absolutamente indefendible, e instando tamén ao Ministerio de Educación a que se paralice. Hai outras comunidades que son bastante máis hábeis complementando a LOMCE, como Canarias, algunha máis, e aquí simplemente admitimos o que se nos impuxo dende Madrid sen demasiado debate ou sin dar a posibilidade de que se matizasen moitas cousas. Probablemente despois veña outro goberno, despois, non sei se en estas, nas seguintes, xa, e intente outra vez máis cambiar outra vez os plans educativos, entre unha nova lei, e volvamos a estar con este tipo de debate en función de cada partido. E eu creo que isto é un exercicio de responsabilidade da clase política superalo dunha vez, non? E non se está facendo. Eu creo que hai que retirala, eu creo que hai que rematar con unha lei que só fai robos a unha xeración, eu teño fillos, vostede tamén, que a mí me gustaría que se, digamos, coñecesen máis polas súas cualidades humanísticas en canto a formación, que por ser auténticos robots, repito, eu creo que esta lei sí que leva a que se robots e que se xente pouco preparada para afrontar os retos dentro do que a nosa contorna tanto social, económica, como política, como xeográfica dentro da Unión Europea, porque van a ser menos competitivos con outros países que teñen leis educacionais moitísimas desenvolvidas das que por temos en o Estado español. E dito eso, procedemos a votación. Votos a favor do rexeite da LOMCE. 10. Votos en contra, Partido Popular, que está a favor da LOMCE. Pois xa hai que chegar a un acordo que valía xa a primeira votación. Punto, por favor. Seguinte punto, por favor.
punto número 15. Do Partido Popular para a elaboración dun censo de persoas maiores que viven solas. Moi ben, esta moción é algo moi sinxelo, como xa dixemos nas comisións informativas e mesmo como consta na súa exposición de motivos, Lalín, ao igual que o resto do territorio nacional e mesmo a comunidade autónoma, non allego ao gran envellecemento da nosa poboación e, polo tanto, pois consideramos prioritario pois un coñecemento exhaustivo dos veciños e veciñas deste municipio que vivan solas, persoas maiores ou mesmo que precisen axudas para manterse no seu domicilio nas mellores condicións. Por iso atraemos para solicitar a elaboración dese censo, un estudio, un análisis e co obxectivo de que a planificación dos programas e servicios que se encauce con ese coñecemento real que poidamos ter dese estudio. Sin máis. Adiante. Ben, parece unha proposta interesante, a vida conta que sí que é certo que o envellecemento poboacional en Galicia, sobre todo no noso ambiente, que combina o urbano co rural, pois é evidente, é dicir, a parte da pirámide de poboación se está invertindo cada día máis e temos certamente un problema de envellecemento, senón tamén posiblemente de soedade en algúns dos nosos maiores, sin posibilidades asistenciais en todos os casos. Creemos que esta proposta ímola apoiar, vale, Paz? A pesar de que ti non apoies outras propostas bastante importantes. Non, a pesar de que ti non apoies o regulamento do SAF, que ti mesmo pedías, nós ímos apoiar esta proposta, de tal xeito que, pero sí quería matizar as cuestións. O censo, hai que facelo, pero o censo é parte dunha vulnerabilidade dos posibles censados. A que me refiro? O sea, a inclusión nun censo necesita a autorización desas persoas para pertencer a ese censo. Entón, é un pouco agudo. Hai que ir a todas esas persoas e pedirlle, solicitarlle que nos dean a posibilidade de incluirlo nese censo. Por tanto, vai ser un traballo laborioso. Ora, os datos son fáciles de conseguir, é dicir, aquí os datos de empadronamento cruzando, sábese ben fácil, non? Por exemplo, temos en total que consten no padrón, temos 746 persoas maiores de 70 anos que aparecen que viven soas. Por tanto, temos un problema, pois non o sabemos totalmente, porque moitos deses 746 serán persoas que se valen por sí mismo perfectamente. Por tanto, hai que estudiar ben a dimensión do problema. En este caso, a diferencia de outros asuntos, preocúpame máis o urbano que o rural. Vou dicir por qué. Bueno, evidente que non hai, pero os termos de vecindade no rural son moito máis sensibles. É dicir, o que vive no rural, se o veciño da casa que é maior non en un día, tal, xa se vai preocupar e vai mirar ali. En cambio, no urbano, igual non sabemos quen é o que vive no quinto piso, no quinto dereita, e resulta que vive un señor maior que ten 77 anos, que ese día lle pudo pasar algo, e que non ten familiares aquí e ninguén mirou por él, non? E no núcleo que temos 340 persoas pensadas que viven soas. Non digo que teña máis, que teña preferencia por outros, pero creo que a dimensión do problema, neste caso, curiosamente, posiblemente máis urbano que rural. Pero, en vista do exposto e que consideramos que isto pode mellorar o servizo, pois imos elaborar este censo. Que vai mellorar a atención de outros servizos como o seu fogar, sí, e de outros máis. Eu, por exemplo, en algunhas cousas, voto que antes de que se vote a andar un programa, se fa un diagnóstico previo. Por exemplo, falo do Alzheimer, onde, pois, non había o diagnóstico de cantas persoas dependentes, usuarios do SAF, tiñan Alzheimer, ahora xa o temos, non? Bueno, pero eu creo que estamos todos de acordo en que elaborar este censo pode mellorar a atención das persoas maiores neste concello. Se quere intervir. Moi ben. De non atoparnos con situacións indesexables como, bueno, pois poidan ocurrir ou que xa ocurriron. Gracias.
Lo apoio. Ve cando quere como nos entendemos. No, é que si se dá conta, eu apoio as súas iniciativas e as outras que melloran tamén a vida dos cidadanos non son apoiadas por vostedes. Temos diferentes conceptos que son os equilibrios e os desequilibrios. Isto xa o falaba Buchanan nas súas teorías económicas, pero bueno, vexo que vostede non o ten moi claro. Procedemos a votación. Votos a favor da moción do Partido Popular. Señor Vilariño, votos en contra, ningún. Unanimidade. Punto número 1 do Partido Popular para a creación dun programa que aproveite o potencial de visitantes do Santuario do Corpiño. Hola, bos días. Na miña primeira intervención gustaríame expoñer con claridade cal é a intención desta moción que xerou suposta controversia, entón espero poder explicarme da mellor maneira posible. Creo que a relevancia que ten o Corpiño e o movimento de visitantes que ten é totalmente indiscutible. En este debate négome a entrar, as cifras dino todo, contase con unha asistencia dunhas 100 persoas diarias que en verano chegan ás 800 nos fins de semana. Ademais, cifranse en algúns medios, bueno, en moitos medios, os milleiros de persoas que se congregan ali os días grandes desta festa. Moitos concellos loitan por captar visitantes, nós en outros programas tamén o facemos. En Lalín, que temos o Corpiño, xa temos eses visitantes aquí, entendo que debemos de facer un aproveitamento tamén turístico desta situación. Ata que punto influye nos veciños o santuario, o Corpiño e a congregación de xente que ali vai? Pois eu creo que desde un punto social moi importante, no Corpiño chegou a no seu momento, xunto con outros factores, ademais dese santuario, chegou a haber, para que vos fagades unha idea, unha sala de cine na parroquia do Corpiño. É dicir, a xente que ali houbo ao largo do século pasado, fixo que ali se creasen, pois eso, a nivel social e económico, algo moi importante en torno a eses visitantes. Económico, indudablemente. Xa de mediados do século pasado, na parroquia do Corpiño e nos arredores contábase con máis dunha docena de tabernas e pousadas, así como tendas e negocios. Non só falo de Santa Baia, sino falo tamén de parroquias lindantes. Teño que dicir que, por un lado, moitas destas se mantén e, por outro lado, isto xa que no Corpiño a xente, ao mellor tamén é un pouco un sesgo por ser veciña, pero creo que hai un espírito emprendedor do rural que en outros sitios non hai. E creo que, precisamente no rural, é onde máis precisamos este emprendemento. Sorprende, entón, a esa xente, a día de hoxe, que cando terras do Corpiño non é que se atopa no Concello de Lalín. A mí tamén me sorprende, creo que é necesario actuar en isto, que esta xente limita a súa visita a acudir únicamente ao santuario e obvianse outros tesouros gastronómicos, naturais ou culturais, así como de museos que temos no Concello de Lalín. Polo tanto, dentro do Partido Popular, cítome expresamente, como do Corpiño, propoñemos que se faga un plan que aproveite o potencial de visitantes. Queremos facelo dende puntos básicos. Un que sería para min o principal, que sería potenciar, apoiar os servizos existentes que hai xa nestas parroquias e tamén favorecer novos asentamentos. Poño, por exemplo, as cárnicas que hai na zona que, falando con eles, podennos contar que perciben menos paradas, por exemplo, dos autobuses ou dos visitantes nos seus establecementos. Falo de lácteos que xa están recoñecidos a gran escala e que si están sabendo captar eses visitantes. Falo tamén de panaderías que hai na zona que, por si non o saben os veciños, son panaderías de Lalín tamén e pan de Lalín, e creo que é necesario potencialo. Creo que é unha gran forma de dalo a coñecer nesa zona, o pan de Lalín. Falo incluso de cousas que ao mellor parecen máis pequenas, pero todo o mundo fala, o sea, en moita xente fala dos callos do Corpiño que se elaboran en varios establecementos e a restauración, e non só falo do Corpiño, ni só falo dos callos a nivel gastronómico, falo do propio cocido de Lalín que nos dá
é que tanto podo falar dos do Corpiño como podo falar de exemplos na Goleta ou de sitios cercanos que a xente que vai ao Corpiño está indo a comer a estes sitios e que nos dá a coñecer. Ademais deso, contase con aloxamentos cercanos, algún deles de recente incorporación, e que é importante potencialos e favorecer novos asentamentos. Este para mí sería o primeiro punto, para min e para o meu partido. E por outro lado, unha segunda vía sería intentar non circunscribir a visita desta xente únicamente ao santuario. E propoñemos, por exemplo, facer itinerarios ou paquetes turísticos que relacionen o Corpiño, que en certo modo xa está relacionado, por exemplo, co Pazo de Liñares, con toda a familia Toabado, con Xoaquín Loriga, que de feito está enterrado ali, a maiores con información turística para aquelas persoas que non vayan en viaxes organizados, pois poñer, por exemplo, un punto de información turística nas horas máis puntas, especialmente no verán, e tamén cartéis informativos do que se pode ver no Concello. Por último, como terceiro punto, disculpa, non sei se é algo gracioso. É un tema personal entre nós. Vale. Gracias. Vostede continúe dentro da súa susceptibilidade. Vale. Son susceptible por algo, Xa disculpa. vexo. Por último, o terceiro punto sería arrancar ou intentar promocionar un pouco unha campaña que leve ao resto de Galicia que o Corpiño é de Lalín, e que, polo tanto, Lalín está orgulloso do Corpiño e dos visitantes que ali se levan. Sei que, ao mellor, esta moción pode ser controvertida non esa controversia que hai no Corpiño, senón que pode serlo por a reciente aprobación da confesionalidade, pero creo, sinceramente, que os establecementos e a xente do Corpiño e das parroquias lindantes se merecen un recoñecemento e que se merecen que se recoñeza que eles están aí tamén gracias a esa afluencia de visitantes. E creo que non o debemos deixar a un lado. Señor Vilariño. Puxeron fácil, non? Que? Que yo puxeron fácil. Non, eu, desde logo... Vamos a ver, eu... que non sei nin por onde empezar neste tema, mire... Mire... Podo seguir? Gracias. Mire, eu hai unha persoa que me sorprendeu moi gratamente nos últimos meses que fai pouco decía, eu teño aquí apuntado, que me salió branco por todos os lados. E eu creo que a vostede en gran medida tamén pasa eso, non? Teñen unha actitude de incoherencia brutal. Usted aténdame, que vai entender. Sí, pero non escoitei, perdone. Vale, mire, eu o que lle quero dicir é que vostede ten e o seu grupo é igual, carece de importancia. Mire, creo que en todo caso me quero referir de vostedes e de vostede, que eu, desde logo, se alguén defendo como que fai unha boa posición no seu grupo, é vostede, e tamén non me dou prendas en decirlo, pero en todo caso creo que ten unha incoherencia enorme, non? Neste tema, porque, vamos a ver, ustedes gobernaron aquí uns poucos anos, non? Cando vin esta moción, pois, fomos a hemeroteca, e realmente podo creer que non é topada ao longo de tantísimos anos que vostedes gobernaron dun plan que pedira o que aquí están solicitando. E creo que non de lado esta afirmación nada que se me poda escapar. Por tanto, non veio aquí de campeona donde vostede di que eu xa sabe que teño certas dúbidas, pero que en todo caso vostedes tiveron tempo para mostralo. Nós tivemos moito menos tempo para demostrar, moito menos, pero tamén xa na contestación que tiña un problema de lectura. Quero dicir, cando vostedes presentaron isto, fan afirmacións que si se preocuparan, cando menos, o que sai nos medios de comunicación, que eu desde logo non son dos que vai botar a culpa aos medios de comunicación, pois as cousas que aquí pide, non? E a máis non é unha moción discutiva, quero dicir, a mí non me trae ningún problema esta moción, como vostede ao final iso tildar de controvertida, despois acabarei por esa parte, se quere tamén. En todo caso, nos, para que o saiba, só por facerlle unha comparativa, non? Vostede fala do Pazo de Liñares, non? E estamos totalmente de acordo, e pide que se una, e estamos totalmente de acordo.
se preocupara en ver a promoción que este goberno fixo do Pazo de Liñas, xa vería que aí aparece o tema do Corpiño, unindo, home, teño aquí, vou regalar despois, unindo precisamente o que é o percorrido e o que... Como? Que ainda o Lingonta noite fala da familia... Non, digo, ainda fala do percorrido unindo precisamente o potencial desa zona. Teno aquí, quero dicir, vou regalar Aparece o despois. Corpiño no mapa. Segundo, o tema da única publicación que vostedes fixeron do Pazo, curiosamente non fala nada do Corpiño, ni no mapa. Quero dicir, isto son cuestións básicas. O tema do mapa turístico tamén fala do Corpiño. Quero dicir, non veña vostede querendo dicirlle a xente que este goberno non se preocupa do Corpiño, porque desde logo hai un problema de índole religioso, cando eso, desde logo, este goberno non vai perder un segundo neso. Porque nos entendemos son dos planos totalmente distintos. E eu lle podo garantizar unha cousa, para que quede tranquila. Eu, no tempo que me quede ser concelleiro, pode ter claro vostede, pero clarísimo, que non vou perder un segundo nesos debates. E que, desde logo, nós, e tamén aproveito para decir que xa estou bastante farto de que cando neste concello se pegan a mover, e xa é a segunda vez que pasa, e xa xin a un compañeiro de outra moción, cando se empezan a certas reunións para facer certos traballos, vostedes aparezan con unha moción. Xa é a segunda vez. Menos a este concello pasa. Ben, que quero dizer con isto? Que, claro, é que vostede, facendo uso desa meroteca tamén, que vostede, o anterior concelleiro de turismo, tamén prometía, como a súa gran misión no anterior dato, unhos panéis publicitarios. Que vostede ahora os limita a uns cartéis. Pero que non os fixeron, non fixeron nin eso. Non me refería ao pegado. Non, que non estou... Vostede aprenda a escoitar, de verdade. Digo, co anterior goberno, no seu plan do Corpiño, limitábase a unhos panéis publicitarios que non fixeron, e vostede agora fala dunhos cartéis, son palabras textuais de vostede, que a mí non me parece que é certo. Outro tema, se vostede falara e atendera tamén os medios, vería que no plan estratégico de turismo, co tema, por eso non temos que tal, e o ten a súa disposición, como calquera do Concello, fala especificamente do potencial en termos turísticos que ten o Corpiño varias veces. Tampouco se molestou. Entón, hai afirmacións que son fastidiadas, porque aquí se está facendo. Claro, eu creo que vostedes teñen que as alabanzas do seu traballo, pero non vivir do traballo dos demais. E isto eu plantexo abertamente, e eu creo que eu estou, ademais, contextualizando e poñéndolle gráficamente. Que máis temas? Mire, hai un último tema que a oficina de turismo, todo os fines de semana, ou así, non? Bueno, sigo buscando onde tiñen vostedes. O que nós, desde logo, seguimos facer, e por iso digo que lea o que sacamos na prensa, que eso tamén saiu, porque foi unha petición de xente de Corpiño, que non pasou... Gracias por non ter que decilo eu. Gracias por recoñecer. Foi unha idea... Pero se é unha prensa, pero lea a prensa. O tema do Corpiño falouse a posteriori da reunión. Como a posteriori? Si lea a prensa, si lea a contestación, que incluso lle dimos a súa moción, xa pode a solicitude dunha veciña do Corpiño, que desde logo non lle pediu a vostede permiso, supoño que hai o problema, para facer esa solicitude. E este isofato, cos 4 días, va a ver ali, a máis que imos estrenar ali a nova caseta de turismo. Vale? Por tanto, eu supoño que aquí todos podemos dedicarnos a facer demagoxia, pero eu, estas cousas que lle estou dicindo a vostede, vamos, son así, vostede non pode negar. E tamén coincido, únicamente coincido con vostede nese potencial, e que nós, desde logo, vamos traballar en que o Corpiño, eu creo que sí que hoxe en día se aproveita. Vostede falaba de carne, de queixo, este goberno hai algo tamén está facendo, quero dicir, vale, e creo que tamén este goberno nos temas como vostedes religiosos, nese turismo religioso, no tema dos camiños, tamén algo está facendo, quero dicir que non vaya usted con esa argumentación tan noxera, digo, en termos de querer, como dixo, convertido nese tema, nós non entramos nese tema para nada, non? E segundo, por ir rematando, non? O que lle dicía nesa estrada, si que hai un aproveitamento claro, sí que coincido con vostede e por eso estamos traballando e en próximas datas vai ver que é así, que sí que temos que ser capaces, non só nesa estrada, no
percorrido, sino que a xente coñeza eso. E di vostede na súa argumentación, dixo, sorprende que xente que vai ao Corpiño non saiba que é do Concello de Lalín. Será culpa deste goberno. Non tiveron vostedes anos para situar o Corpiño no mapa. Claro que sorprende, pero eso evidencia a carencia do que vostedes fixeron nesa área. Eu estou de acordo con esa afirmación, 100%. Bueno, e nada máis. Vale. O primeiro punto, decirlle que eu levo aquí menos de un ano. Sí, bueno, non veña con eso. Vostede non nace da abstracción. Vostede pertence a un grupo con seus cosas boas e malas. Obviamente. Non, vostede non é un ente, vostede non é un ente abstracto. Claro. Eu pertenzo a un grupo que no seu momento fixo ali unha inversión para mellorar os arredores. Ademais de fíxose aquí unha proposta para ser festa de interés turístico. E creo recordar que o seu partido votou en contra de que fósemos festa de interés turístico. Usted está sabendo o que di? Sí. Que fixo esta oficina de turismo? Que fixo esta Concellería de Turismo respecto ao asesoramento neso? O que está dicindo? Vostede ten os correos que lle mandamos a súa. Pero vostede... Bueno, Vale, eu pregunto, cando aquí se trouxo a proposta para ser festa de interese turístico, o BNG votou en contra. E non vou tan lejos. Igual vostede non estaba ali aquel día, igual que eu non estaba en anteriores mandatos. Sabe cando vostede sí que estaba aquí e cando o señor Cuíña estaba aquí? Cando se falou de Doade. E cando eu dixen que era pena que no seu momento o Corpiño non levase a unha... E sabe que me responderon? Pódolle dicir, gracias á aportación, son cousas absurdas, xa mellorarás. Eso foi o que vostede e máis o señor alcalde me dixeron. É dicir... E vexo que non mellorou, Perdón? E vexo que non mellorou, digo. Bueno. Eu tiña os mellores desexos a ese respecto. Vale, entón, ao que eu me refiro con que hai controversia pola confesionalidade é dada a estas circunstancias. Porque claramente, na pleno, o BNG se posiciona en contra de que fósemos festa de interés turístico pola espiritualidade que isto levaba. Dios mío. Vostede comprobou, no señor alcalde? Dios mío. Señora concelleira... Vostede lea a moción desa vez, lea e despois diga. Ese non enseño eu. Pero vou a continuar, non me quero centrar en esta parte do debate. Eu creo que hai escolas de práctica xurídica, a xente que fai dereito, e creo que era necesaria unha escola de práctica política tamén. O sea, vir aquí a decir calquera cousa... Vostede fixo dereito. Digo, fixe algo de dereito, sí. Acabou, non? Pois igual ten que volver á escola de dereito. Déixeme perseguir, por favor. A maiores de... Vamos señora concelleira. Señora concelleira. Déixeme continuar. Señora concelleira, o seu turno é cando eu lle digo que é o seu e cando non. Vale. A ver se entera como funcionan os plenos. É dicir, o seu nivel absoluto de mediocridade e o seu nivel de utilizar o linguaxe absolutamente propio e impropio, non me intente dar lecciones léxicas que leva, como diría José Antonio, as de perder. Non ten vos palabra, díxeme rematar por decir o que... Eu sei, mire, eu no primeiro pleno ten razón este dito, non son moi de autoditos, isto máis o señor Crespo, de que os gitanos non queren os comenzos para os seus fillos. Eu no primeiro pleno que interviu dixen, pues esta persona parece que apunta formas, a verdade. Eu estou asustado de verdade das súas intervencións nos últimos plenos, de verdade, De verdade que non é para usted. A min gústame ver, como membro de outro partido, gústame ver o nivel que está demostrando aquí, é bo para nós. Pero asusta, de verdade. Solo lle falta xirar a cabeza 360 grados, totalmente en serio. Pode continuar, por favor. Vale, gracias. Non vou entrar máis en ese debate, para min está máis que debatido. Para min... No, teño que aguantar... Bueno. Señor José Antonio, queda disculpado. Continúa. Está disculpado. Gracias, Antonio. Está vostede disculpado, de verdade. Digo yo que está disculpado. Continúe. Non vou seguir con ese debate, vou seguir que me atañe, que é o que me importa. Número 1. Hasta o de agora, eu non estaba en
este partido fixo cousas polo Corpiño. Que eu chegue aquí e teña propostas novas non quere dicir nada do outro mundo. Sabe o que quere dicir? Que eu antes de estar aquí estaba ali, no Corpiño, facendo tamén outras cousas, e cada momento faise o que toca na situación que ocupa. E iso é o que debería ter en conta. Ademais desto, dicirlle que sei ler, e leo a prensa, e o proxecto, porque se algo fago é mirar as cousas. Pódome equivocar, pero non vai ser porque non as miro. E non saio a prensa, e se non fago a favor, vaiamo. Vostede cita o Corpiño como un punto máis, non como un proxecto, como un plan. E creo que así como se pode propoñer un plan para os museos, un plan para a naturaleza, poderíase propoñer un plan que para en torno a eso. É o que lle digo. Entón, vostede, enténdame por onde lle explico, e se quere facer demagoxia como vostede di, faga vostede. Por outra parte, gracias por decirlo, porque a información que a min me chega, por certo, a min ninguén me ten que pedir permiso para falar de nada en ninguna reunión, é máis, esa persona, sinto que no seu momento se vira involucrada en algo no que non tivo que ver, porque, non é culpa túa, estou comentando porque aproveito o momento. Sinto que se vira involucrada en algo que non ten nada que ver, e que todo ao contrario, é unha persona das que fomenta e apoia todo o que teña que ver co Corpiño, e a min constame que nesa reunión vostede o Corpiño sen máis. Disculpa, si tedes eu que tamén. Non, pero igual, si, vale. Entón, o que quero dicirlle é que o do proposta do Estado, non sei se saiu de vostede. Eu estou encantada de que faga todo o posible no Corpiño. Pensa que non estou. Eu non veño aquí a discutir con vostede deso. Eu veño aquí a traer unha proposta. E vostede, se quere e considera que debe levála a cabo, lévea. Agora ben, usted ahora non me vale poñer un punto de información 4 días no Corpiño para o fluxo de visitantes que ten, que é o maior fluxo de visitantes que ten Lalín, que iso é o mismo que facer un plan. Creo que non é o mismo. Creo que é sustancialmente diferente. Despois, tamén sinto que a raíz de todo isto saliran outros temas, e agora vou como señor Cuíña. Vostede dime que a do PP ten que ir ao Corpiño. Home, el foi directamente conmigo, entón eu creo que me podo dirixir a el. Disculpade se ao mellor foi agresiva a expresión. Vostede falaba de que algún do PP tiña que ir ao Corpiño. Eu penso, como veciña do Corpiño, que igual o alcalde ten que ir ao Corpiño para algo máis que para meter cizaña. Ademais desto, quería dicirlle que si as desavenencias que se poden estar producindo dentro do seu grupo de goberno. O señor Vilariño, concelleiro, coméntame, sale supuestamente en prensa dicindo que isto está previsto, contéstame a min dicindo que está previsto, agora dime que está previsto, e sen embargo, nas redes sociais, en algún medio, o señor Cuíña sale dicindo que estamos olvidándonos da espiritualidade. Mire, disculpa, sinto moito que ele entenda que poñemos os cartos por encima da espiritualidade. Aquí dentro do Partido Popular somos o suficientemente aberto de miras para saber valorar tanto o económico como o espiritual do Corpiño. Vostede non me vai a explicar nada. Sinto entón, creo que ten que falalo co seu concelleiro de Turismo, que vexo está de acordo comigo na parte económica da moción. Vaya rematando, por favor. Sinto que teñan desavenencias dentro do grupo outra vez por problemas de temas económicos, de intereses económicos. Sinto que o Corpiño teña algo que ver en eso. A primeira intervención despois da exposición, só dúas cousiñas máis. Da recollida de firmas. O único beneficiado, o único que se fixo de esa recollida de firmas foi o señor Cuíña. Debeulle gustar moito, pero voulle dicir unha cousa. Veña polo Corpiño e pregúntolle aos veciños cal é esa recollida de firmas, pregúntolle aos veciños quen é o señor que aparece nos medios. Faga o favor, antes de atacarme, informes un pouquiño. Gracias. El señor hizo mil maravillas. Adiante, señor Vilariño. Mire, voulle o saiu. Vale, para que vostede empece... Eu estuve lendo, pero igual... No, pero digo, vou ler, vale. Sí, gracias. Onde tamén, mire, pudo ser onde en Viratus están falando este ano, onde como pode ser tamén a festa do Corpiño, onde tamén está a petición dos propios veciños da zona. Vale.
Parecelle... Disculpa, Pode pedir disculpas? Sí, sí. Vale, pois xa está. Disculpe, porque leín a noticia do presentou o plan, que é onde vostede di que o dixo. No, eu digo que é un exercicio importante ler o que decimos. Vale, Depois, se non está de acordo, non está. Pero non lle entro a... Onde vostedes Eu, de verdade, eu a feira vou ao lado, de verdade. Entón, mire, vamos a ver, eu non entrar na controversia que vostede quere. Non son nada dado ás citas, pero tamén cando Jesús botou os mercaderes do templo, pois entendese, non? O que quería decir con aquelo. Entón, o tema, digo o seguinte, vostede fala de cuestións, claro, parte do primeiro, claro, vostede quere cargarse dunha legitimidade que o fai en todos os plenos, pero que ten que entender que vostede pertence a un grupo. Vostede non é o Partido Popular de Losón, sino que vostede é do Partido Popular, non faltaría máis como de calquer outro, pero, claro, vou para o malo, non? Cando se enorgullecen, a máis cousa e a máis chocoume, porque se enorgulleceron maridos de ser do PP, está ben, quero dicir, entón, vostede tamén ten que ir nesa línea oficial, porque eu creo que lle é importante, ademais. Segundo, eu terei todo o dereito do mundo sin que vostede se sinta ofendida, e que ademais con vostede eu xa non lle entro trapo, porque sei que a súa línea de argumentación é a bronca. Eu non perdo un segundo con vostede nese sentido. E con isto non a estou ofendendo. Eu digo que vostede, se falamos de caramelos, tamén vai estar igual de cabreada. Pero non lle dar eso, vale? Entón, comigo non vaya por aí. Creo que me compara publicidade nada suficiente para cabrear. Eu? Estamos nun pleno... Falando a vostede. Vale, eu pertenzo a un grupo e vostede pertence a outro grupo. Tal, tamén é responsable do que digan o resto dos membros do seu grupo de goberno. A mí deixame falar. Os turnos, por favor. Mire, entón, se é capaz de escoitar, é que a vostede non lle gusta cando lle din as cousas. Claro, e porque máis berrar máis non dá a razón. Aprenda, ten 25 anos, a mí me custou a veces, pero de verdade aprenda este consello, que berrar máis non lle dá a razón sobre ningún tema. Vale? Entón, eu fixenlle unha relación de cuestións que vostede decía que estamos carentes e que lle estou demostrando. Non se cabre, porque estou demostrando. Só teña cuidado con as afirmacións. Porque as afirmacións, claro, se non son reais, se lle volven en contra. Eu só lle digo eso, e non lle vou volver a enumerar. Porque tamén digo aquí, un plan que vostede di que está sendo un plan do Corpiño. Como vostede sabe de sobra? Como vostede sabe de sobra? Vostede chegou... Non sei en prensa, claro que sabe de sobra vostede. Aquí vostede chegou a dicir o desvarío da argumentación, o tema do pan ou algo así, pero... A ver, cando aquí se está facendo o tema do pan que vostedes nunca o fixeron, está excluído desa zona, o che pon o mesmo en valor co resto do pan. Digo, vostede fixese o ridículo da súa argumentación. E que parece que claro, vostede quere, na súa concepción, xa non de localismo, sino de barriocanismo, que é no que vostede funciona, xogando a dúas, por certo, pero claro, ter que definirse, claro, é a enfrontar este goberno cunha parroquia, cunha auténtica falsedade. Entón, claro, pida cousas... Eso faltaría máis. Non pido que os demais estamos facendo, ou non intenta atacarnos dos que os demais non participamos. Non participamos. E falo ao goberno. Non participamos. Vostede o que quere é que non lle entramos nesa, que non lle entramos. Nos estamos aquí para gobernar, sei que duro, pero que desde logo o que nós teremos aquí que falar é da xestión de goberno. Eu estou ya relatando nos poucos meses, e se quere falamos de 30, 35, 40 anos do que vostedes fixeron. Vale? Igual necesita menos tempo que quen lles está falando. Por lo tanto, mire vostede, claro, que hai a súa argumentación de todos os lados, chega a negar o innegable. E mire, cando teñamos o plan pechado, que vostede sabe que estamos con él, insisto, que vostede sabe que estamos con él, vamos a convidar a que veña, acostúmbrense, non a que os chamemos. Mire, a experiencia que eu teño é que a non nos chamaban para as cousas. Nos cando íbamos. E se era un acto así moi oficial, claro que mandaban convite, faltaría máis. Pero, por exemplo, presentación do plan estratégico. Fixemos un convite público, pero partidos, a toda a sociedade. Veu quen quixo. Obviamente, se convidou especialmente a xente do sector, pero que o Partido Popular é curioso que non apareza. Non? Non, estratégico, e ademais, quero dicir que bocolean, de verdad que bocolean, que non lles vai gustar moito,
pero evocolean, de verdad. Entón, eu convido a eso. Entón, claro, fala agora vostede dunha oficina que iso non é un plan. Claro que non é un plan. Vale. Pero son iniciativas que vostedes nunca tiveron e que nós sí. E iso non lle pode parecer mal. E porque vexa que hai un movimento. En sentido, vostede non pode intentar, claro, porque aí onde se ve que vostede en ningún momento se alegra de que para a súa parroquia. O que fai é envenenala e intenta, claro, cizañar. E ademais, con un tema que aquí, con a Constitución non nos compete. E os problemas que vostedes teñan respecto a outros veciños, a nós non nos metan. A nós non nos metan. E nós, e quen lle fala, ademais, nese sentido, eu creo que me coñece, eu non vou entrar nesos temas, porque non é que os saiba separar, é que os quero separar. Vale? É que os quero separar. E son dous planos distintos, totalmente distintos. Porque se non chegamos a de dicir, non, un non pode actuar nos camiños, non tema religioso. Unha cosa espiritual e cada un, pero para nós, nós estamos convencidos. E por eso lle digo que eu non vou perder un segundo. Quen sodes nós? Perdona. Porque nós estábamos somos BNG é como nos presentamos agora. Entón, o que quero dicir, que lle quero dicir, para rematar, eu non vou perder un segundo nese tema. Segundo, nós, como goberno, xa anunciamos, e tamén está por escrito na prensa, e se me di que vou volver a ler, que o turismo vai ser unha pata fundamental para xerar emprego. E así temos a concepción, e temos esa concepción, e o vamos tirar para adiante. E non se cabre, porque o fagamos. Vai rematando, por favor. Vale. Lonxe de cabrearme porque se faga, alégrame, porque tamén o fago ali dende que puiden. A min alégrame que se fagan as cousas pelo corpiño. A min o que me cabrea, que fago eleve o tono neste pleno, desde que cheguei, son as increpancias que se me fan e o que se me di cando non hai ningún motivo para facelo. É dicir, eu son a que está metendo cizaña no corpiño. Son eu a que fai unha proposta en positivo, como as que fixen a toda agora, que foron propostas en positivo, e as respostas deste goberno foron, dende todos os bandos, sempre con críticas hacia a miña persoa. E poñamos xa todo o que propoño son propostas boas porque vos sumades ao carro. Xa o íamos facer. Pero eu propoño e vótase en contra e non só iso se me di que é un baixo nivel de proposta. Entón, o que eu vos quero decir e quero que quede moi claro. Eu trouxen aquí motivos en positivo. E a resposta sempre foron críticas. Críticas aproveitando que se sabe que me enfado. E non me enfado porque sí. Igual me enfado porque a mellor me falta un pouco de temple para dar as barbaridades que teño que oír. Entón, aproveitándose deso, que seguramente sí teño que intentar arreglar que non sigan abusando, critícaseme o día seguinte en prensa dicindo unha barbaridade. E temos aquí o señor Cuíña, que está en contradito co que vostedes din, e di que o PP está intentando para quitar a espiritualidade do corpiño. Entón, eso teno que discutir con el, non comigo. Porque el foi o que dixo eso. O que dixo que esa xente do corpiño supostamente está recollendo firmas, que eso é o máis importante. Eu presento aquí unha moción en positivo que vostedes recoñecen como positiva. Poden ler a exposición de motivos nas que non se fai ningunha increpancia. Puideron ver a miña exposición, na que creo que poden estar máis ou menos de acordo, pero non increpancias. Nin me Non me fago a víctima. Non é facerse a víctima. A resposta que obteño sempre é a crítica. E a min nesta semana tratouseme e díxose públicamente en medios, en prensa escrita, en radio, en redes sociais, comparouseme coa propaganda nazi porque presiono a unha persoa que non foi o coñezo. tema da semana, Albert Rivera en Venezuela Non coñezo. Entón, señor Cuíña, eu sei que, mire, eu non presiono a nadie. Basicamente, sabe por que non presionei a nadie? Porque para presionar a alguén fan falta 3 cousas. Unha delas é querer presionar, a segunda é... Non, pero se a primeira xa non, as outras dúas xa non fan falta, fágame caso. Vale. Unha é querer, a outra é ser capaz e a outra é ter con que. E sabe que lle digo? Que, por sorte, estes días, que fun a algúns negocios de Lalín,
máis de un me dixo as que estás aguantando, nós sabemos o que si é sufrir presións, precisamente, e sabe que lle digo? Que ninguén depende de min, ningún posto de traballo depende de min, e ningunha empresa depende da miña aportación económica. E, polo tanto, eu non teño ningún medio para presionar a nadie. Con que os presionei? Discúlpeme, señor Cuíña, pero o único que aproveitou esas firmas que ninguén coñece no Corpiño é vostede. E o único que está facendo é acusarme dunhas presións cando a única presión que hai aquí é vostede quere facerme a min, na miña cabeza, aplastándome diante dos veciños. E os veciños dali saben que non hai recollida de firmas e ninguén coñece a esa persoa. Así que deixe de gabarse e de sentirse tan orgulloso dunha recollida de firmas que de Abela iría en contra tamén do que acaba de opinar o seu concelleiro de turismo. E non ten nada máis que decir. Disculpen polo tono. Eu aproveito... Non, unha cousa diferente. Aproveito unha cuña publicitaria para... Este domingo hai un roteiro de Lalín que remata no Corpiño. Gracias. Supoño que estarán todos os membros do Partido Popular que non viñeron a ningún. Bueno, veu vostede que estiven calado... Xa se rematou o seu turno. Nicolás, turno. Señora... Bueno, Pincho, por favor, veña, por favor, veña. Deixasme falar? Non me deixo falar. Disculpa. Disculpa. Déxame contestar. Vou a pechar o debate e penso... Pincho, por favor, ou señor... Como prefiras, por favor, vale. Vou a pechar o debate... Vou intentar non decir todo o que me pasa pola cabeza. Vou non intentar, Señora concelleira, estiven calado escoitando a súa intervención, que, insisto, a min asústame os termos nos que vostede utiliza habitualmente e o victimismo lamentable que utiliza habitualmente. É unha cuestión que compartimos todos os membros do goberno, por certo. Que se queira presentar como unha miña xoia, digamos, aquí diante do pleno, que queren machacar, non me queren contra os veciños, tal, unha Scarlett O'Hara do século XXI, sen dúbida vostede, non? E a verdade que é admirable como defende a veces o indefendible. Eu afirmo con rotundidade que vostede se dedica, porque, como sabe, estive falando con moitos veciños nas cuestión das parcelarias, que, por certo, un grande éxito para a Xunta de Galicia, o que está pasando coas parcelarias no Corpiño, na parcelaria e na dos núcleos, nos dous. Cuestións que o mellor serán absolutamente imposibles que os veciños dixeran que non a isto, e agora están dicindo masivamente o Concello que non, por algo será. Antes non se atrevían. Son cousas que pasan, señora concelleira, non? E voulle decir, pídolle que me respete, porque eu a respetei. Voulle decir unha serie de cousas. Miren, o Corpiño é un obxectivo prioritario para este Concello, que o teña claro. Digo yo como alcalde, absolutamente prioritario. Dende un punto de vista do que atrae de un punto de vista religioso. A min personalmente importame eso. Dende un punto de vista social, eu creo que hai que fomentar todo o posible o que non fixeron vostedes estes anos. Eu estou absolutamente de acordo. Ímolo facer. Ímolo facer dende o primeiro minuto, porque creo que os veciños do Corpiño tamén pensan como vostede, que os hai, fágame caso, que os hai, e moitos. Eu dame a sensación que cada vez máis son sensacións, pode ser equivocado. Tamén hai enquisas que van dicindo o que van dicindo, non? Pero, bueno, que é un obxectivo absolutamente prioritario para este Concello. Tantos dos que van ás romerías a pedirlle avise do Corpiño que sexa, que eu respeto totalmente, e a nivel persoal o comparto, como a nivel social. E isto ímolo facer dentro do minuto. O sea que aí non teña vostede a máis mínima dúbida. Co tema do pan, eu creo que estamos sendo exemplares na defensa do tema do pan de Lalín, co tema do queixo, co tema do mel, todo o que faga falta. En ese sentido non vai a ter ningún problema. Despois, entendo que está empezando en política. Eu, de algún xeito, tamén. Que todos temos as leivas, as nosas limitacións, eu teño moitas limitacións. Eu vexo ya vostede tamén limitacións, se me permite, seguramente moldeables e maleables. Non hai... Isto supoño que nos pasa absolutamente a todos. Eu sei que afirmo, porque estes días falei, insisto, co temas dos núcleos das parcelarias con veciños do Corpiño, ao que se dedica vostede, e alguén máis, que non vou estar aquí, porque non se elegante, a ir falando con uns e con outros, a ver quen va recollendo
supostas firmas. Miren, a min, o das firmas, dixen na radio outro día, como sei que me fan un seguimento bastante directo, saben o que dixen, o das firmas é o de menos. É dicir, pode haber xente que este a favor, este coller unhas firmas, pode ser como o caso de Antonio Rodríguez, que chamaba a un taxista para que recollesen firmas e os pilla o Faro de Vigo en plena. Bueno, pasan este tipo de cousas. Nós non facemos ese tipo de cousas. Vostedes está demostrado que sí que o fan, que se poñen de acordo con a persona e recollen firmas e logo os pilla a prensa facendo estas cousas. Bueno, nós non facemos ese tipo de cousas. Pero independentemente desto, o que lle digo é que se alguén quere recoller firmas en un sentido ou en outro, sempre será respetable. O que a min me gusta é que en este concello de Lalín, en este momento da súa historia, cada quen diga o que lle dea a real gana en liberdade. E se hai xente que apoia no Corpiño, en Lalín, en Zobra, onde sexa, o seu plantexamento para o Corpiño, que eu creo que desmontou perfectísimamente o Concelleiro de Turismo, demostrando que nós estamos traballando efectivamente en eso, o que non pode ser é que a vostede parezca mal que a critiquen tamén porque a esa xente pense diferente a isto. E a vostede parecelle mal. Eso é signo de ser pouco demócrata. E cando me... Non, é que non ten máis turno, estou rematando o debate. É que o que lle quero decir é que, evidentemente, outro día chamella de Goebbels. Estou seguro que foi a Wikipedia a saber quen era Goebbels. Entre outro tipo de... En este caso non, bueno, mellor. Entre outro tipo de cuestións. Porque eu creo... Eu sei que vostede... Eu sei... Pido un pouco de respeto. Eu sei que vostede dista moito de ser unha nazi. Isto teño clarísimo. Ai, sí, pois non o deixou tan claro. Quere deixar respetarme. Eu teño clarísimo que vostede dista moito de ser unha nazi. Ahora, que se comporta como facendo presións para os veciños que pensan diferente como vostede, isto afirmo como alcalde con rotundidade. E isto non me gusta. Non me gusta que pase en Lalín. En Lalín, que diga o que diga do que acabaronse as posicións, acabouse o pensamento único, acabouse a facer un determinado tipo de política polo cal uns falan e os outros teñen que calar. A min, que tamén me critican os temas en Lalín todos os días, respeto, guste máis, guste menos, que esa xente que non pense como a min. Agora, facían vostedes, evidentemente, e o que fixe vostedes estes días polo Corpiño, según me contan veciños cos que falo das parcelares e me sacan outro tema, estou explicando creo que gráficamente, é de regímenes fascistas. Eu sei que vostede non é fascista. Non lle vou deixar máis. Deixeme rematar, estou rematando. Celia, por favor. Pídolle que cando alguén na súa parroquia disinta e diga que as narices do Partido Popular polo tema das parcelarias e que non ten máis contos agora co tema e que rematen as parcelarias dunha vez e que se deixen de enlear todos os días, que a vostede o respete e que non se ande atrás para sinalar co dedo quenes son os que dixen. Con este goberno acabouse, señora concelleira. Despois, sobre o seu nivel en un pleno ou non, mire, claro, a mí, de un punto de vista intelectual, pois gustaríame que os plenos tivesen, cando interven vostede, un nivel máis elevado. Gustaríame. Ahora, como goberno, interésame que sigan ese nivel. Estaría tamén facendo estas que opino da oposición con respecto a un ano de goberno, non? E sempre digo que estou encantado. A mí, eu califico con un 10, pero un 10 rotundo. Porque este proxecto deste goberno 8 anos, 4 máis 4, se así o queren os veciños, se quere marchar, señor Crespo, estou rematando. Bueno, vostede non ten memoria. Vostede non ten memoria. Señor Crespo Iglesias. Menos mal que os plenos non eran grabados. Señor Crespo Iglesias. Vostede non ten memoria, Nico, por favor. Señor Crespo Iglesias, ante o temor reverencial que me producen as súas palabras sobre o que decir agora, remato a miña intervención e procedemos á votación. Votos a favor da moción do Partido Popular. Eu creo que xa falou bastante. Deixelle falar que quixo máis, Non. Teño unhas preguntas. Pero que despois nos rogos despois. Fala nos rogos. E tranquiliña que non pasa nada, que isto ao final é democracia, fágame caso. Goebbels hai moitos anos que está enterrado. Señora, Goebbels, vamos a votar. Goebbels hai
nos que está enterrado e a Estasi traballa onde traballa. En Lalín, con nós, hai democracia. Cada un que pense e diga o que lle dé a real gana. Procedemos á votación. Non pensan o mesmo. A favor, no, yo creo que cada vez máis pensan como a min. Da sensación, sabe, ademais. Quedou claro nas eleccións. Sí, claro, aquí estamos. Non me refiro Sí, en cales. alcalde. En cales, muller, dime. Votos a favor da moción do Partido Popular? Todos. Ao final todos, vale, moi ben. Votos en contra, Grupo de Goberno. Seguinte... Dala. Veña, seguinte punto, por favor. Pois da natalidade non sei quen vai falar. Pois adiante. É para animar a Nico. Non, creo que é un ataque persoal ao tenente alcalde, pero bueno, isto é outra historia. Non son o único, parece que son un de intención. Bueno, pois o Partido Popular trae a moción para fomentar a natalidade. Xa sabemos que a taxa de natalidade está a diminuir a ritmo vertixinoso, esta situación que xa coñecemos tamén en Lalín, porque estamos no fío dos 20.000 habitantes xa, e as decisións sitúanos ante un grande problema sobre o que é necesario actuar desde todas as administracións, pero sobre todo desde os propios concellos. Por iso convén reseñar que se deben artellar medidas que permitan incentivar a natalidade desde todos os eidos con actuacións de incentivos transversais, económicos, formativos e de conciliación que contribúan a equilibrar a balanza demográfica en Lalín. Neste caso, os incentivos á natalidade deben atender a favorecer a posibilidade de que as familias incrementen o seu número de membros, minimizando os problemas que acarrea tanto a nivel económico como de conciliación, etc. Ademais de reforzar as medidas de conciliación para as familias con cativos de 0 a 3 anos, como garderías, escolas de verán, campamentos, é necesario articular outras accións formativas que permitan ás familias afrontar a chegada dun novo membro con menor impacto posible. Así entendemos que serían necesarias actividades como charlas e obradoiros que se centrasen, por exemplo, en cuidados do recién nacido, alimentación, obradoiros de estimulación, etc. Todas estas actividades deben complementarse con achegas económicas á maternidade ou paternidade que permitan axudar as familias a afrontar a chegada dun novo membro e a sufragar os gastos que o conleva. Por todos estes motivos, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita que se adote o seguinte acordo. Primeiro, instar o Grupo de Goberno a que impulse a posta en marcha de un plan de incentivo á natalidade que contemple accións formativas e informativas, o reforzo das posibilidades de conciliación e a para aquelas familias con fillos de entre 0 e 3 anos de idade. Por outra banda, instar tamén ao Goberno Municipal a que habilite unha partida para a creación dunha liña de achegas a estas familias con fillos de 0 a 3 anos ou, no seu defecto, as que rexistren nacementos ou adopción no último ano. Ben. Señor Vilariño. Non falo. Perdón, señor González. Ben, bueno, vou facer referencia a Zapatero. Isto é máis común no Partido Popular, pero se falar de Zapatero, miren vostedes, para criticar algo de Zapatero, isto que sirve de evidente. Cando se aquelas axudas de 3.000 euros lineais, por exemplo, eu era membro socialista, estaba completamente en contra, porque non se facía discriminación según niveles de renda ou de riqueza. E non me gustaron. Seguindo a estela de Zapatero, no ano 2007 o Partido Popular anuncia que para o seguinte mandato vai levar o Baby. Fan o plan Baby, claro, cando fan o plan Baby? Cando Zapatero ten os fondos e destina os fondos ao plan E. Que ustedes fan o plan Baby, que tuveron un ano, esgotouse un ano, cando se esgotaron os fondos que destinou o goberno de Zapatero. Nin máis, nin menos. Pero a min, neste tempo de recorte, nestes anos de recorte, chámame a atención que o Partido Popular
defenda estes tipos de axudas nas que non fixo nada. E eu creo que é un bo criterio, porque, en certa medida, parte desas axudas que están no plan Baby, que viña do plan E, pois un día dixo, bueno, vamos destinar isto a axuda de emerxencia de inclusión social. E, en certa medida, pois, creo que nese momento era máis prioritario. Pero chama a atención que vostedes me falen destas cuestións de favorecer a natalidade, de favorecer a conciliación familiar, de ir por ese camiño, cando realmente están facendo todo o contrario nos seus gobernos. Incluso o goberno da Xunta está presionando o Concello de Lalín para que non se fagan esas políticas. Porque cal cree vostede que é o servicio máis importante de conciliación para as familias que se lle pode dar? Cal cree? Cal é? Non, o principal. Si ti eres unha nai traballadora, como eres, e tes un pequeno de 0 a 3 anos, cal é o principal servicio que lle podes dar? Normalmente é unha escola infantil, non? Sí. Pois, bueno, pois, polas escolas infantís, a Xunta de Galicia nos está pedindo 870.000 euros. Ao Concello de Lalín pídelle que lles pague 870.000 euros. Ahora vamos negociar, imos tratar de pagar 0 euros. Pero eso, é dicir, vostede di, poñede vos unha liña de axudas cando o Partido Popular de Santiago nos está pedindo que lle paguemos 870.000 euros. Pero non só nos pide esos 870.000 euros, sino que a partir de agora imos que pagarles ao Concello de Lalín, que antes non pagaba, que casualidade agora, 100.000 euros ao ano. 100.000 euros ao ano aproximadamente, depende dos que estean metidos nas escolas infantís, e vos pagar a contribución por neno. Entón, está ben preocuparse polo que se fai aquí, pero preocúpense vostedes de non detraer fondos do Concello de Lalín que poderían ser dedicados a esas políticas e que van ter que ser dedicados obrigatoriamente ou a pagar débedas coa administración da Xunta ou a soster as escolas infantiles que antes non se tiñan que soster. Por lo tanto, eu prégolle que nesto se documente, porque aparte teno moi fácil preguntar a Consellería de Política Social, é dicir, que nos pide 130.000 euros pola gardería do polígono de atrasos desde o ano 2010, de atrasos do ano 2010, claro, isto non está nos balances económicos, desos de que fan tanta gala, tan vos, e 378.000 euros pola escola infantil do Pontiñas. É dicir, fan un total de 870.000 euros. Bueno, dígame vostede que se nós temos que pagar 870.000 euros, a ver onde sacamos, mantendo os servicios, cartos para estes programas. Pero ainda así vamos intentar, estou seguro que neste mandato vamos intentar de algún xeito facelo. Tamén pagando, como lle digo, 105.000 euros o ano que antes non se pagaban de escolas infantís. Cando di a Xunta de Galicia que a educación, está no estatuto tal, a educación vendo algo que ten que garantir a administración autonómica. Non forma realmente das competencias municipais. Por eso nos piden que paguemos unha parte. Creo que non debemos pedir nada. Igual que a vergonza de que pagar ahora os investimentos, é dicir, a Xunta de Galicia ten competencias, unha cousa son os arranxos, pero os investimentos que o Concello teña que asinar un convenio para pagar parte deses investimentos. Por tanto, coherencia. Eu só pido coherencia. Nos atenderemos seguramente ao longo deste tempo esta petición, pero pido coherencia. Coherencia coas políticas que un defende en todos os sitios. Vostede no seu pacto de goberno, sí, no punto de... Claro, sí, non, que lo vamos, por eso lle digo que neste dato será atendido. Teñen un punto en Benestar Social que se chama Plan de Fomento da Natalidade con axudas directas ás familias por cada nacemento, desgravación nos impostos e taxas municipais. Eu só pido que se cumpla na medida do posible. Será atendido cando teñamos aclarados si temos que pagar 900.000 euros máis 100.000 euros ao ano. Eu penso que é prioritario. Dígolle unha cosa, se a Xunta de Galicia conseguimos que esta deuda de 900.000 euros se quede en cero, seguro que teremos recursos. Ahora, mentras teña esta espada de amor sobre a nosa cabeza, esperando que nos cobran, van vir negociar, non acaban de vir, pois, por eso decía ao principio do pleno que había cuestións de política social que fixera o novo conselleiro ben como momento de dependencia, pero neste tema, pois, colle tamén un tratado que é heredado, ele está tratando de solucionalo, pero ainda así dista moito de ser solucionado por agora. De todos os xeitos non falamos só de axudas económicas, a veces obradoiros, información... Tras que nos próximos días pois haberá cuestións relacionadas con ese tema. Pois se estamos de acordo, entón entendo que votarán a favor. É que non estamos de acordo en que esta senda se xa marcada porque nos quere romper a senda. Queres intervir máis? O Vilariño quería intervir? Non, ten un turno. No, pero xa lle dixen se quería intervir máis, dixen que non. Non sei se Paz quería comentar algo. Si, algo, porque...
A ver, podemos compartir determinadas cuestións. Efectivamente, este programa, que foi un programa moi ben acollido polas familias naquel momento, foi un programa que efectivamente hai que recoñecer que foi levado á práctica a través dos fondos do plan E. Tivemos un impasse donde tivemos que suprimir cuestións que para o goberno naquel momento que estábamos eran impopulares, e que se tiveron que recortar pois en cumprimento dunhas indicacións que tiñamos a través da intervención municipal por considerar que non eran competencias propias. Iso non significa que nós seguíamos apostando e seguimos apostando por eses servicios, tanto no eido económico como de charlas, como a nivel de estar cas familias. Ora, pasou ese impasse, volvemos a ter a nivel municipal un goberno de coalición, pero onde tamén está, por suposto, o Partido Socialista. Podemos corroborar o que vostede dice, o reclamo da Xunta de Galicia é un reclamo que nos apoiamos e que en ningún momento anterior á súa chegada a ustedes nos apoiamos e na moción que se trouxera naquel momento por ustedes a este goberno, nos apoiámola, nos rexeitamos ese cobro porque nos parecía impropio por dúas razóns. Ao noso xuicio, no convenio que se había asignado no seu momento non recollía tal aportación e, por outro lado, que considerábamos e seguimos considerando que esa cuantía é excesiva. Non obstante, das declaracións e das cuestións que poden vir a nivel de prensa, parece que ca avaliación tamén da FEGAN, esa situación parece que poida estar susanada. Parece. Veremos. Hai que negociar convenio por convenio. Veremos. Cuestión, eu diría, loitemos tamén porque a gardería do polígono ubicada nun entorno totalmente empresarial que amplíe o seu horario. Penso que ahora mesmo ás 4:30, máximo 5, pecha. Quizá non se este dando opción a que moitas familias poidan optar a esa medida de conciliación, porque poida de antemán xa se lle este indicando que ese centro pecha a esa hora. Penso que, se se amplía o horario, sería unha boa medida de conciliación. Xa fixemos esta petición en pleno. Paco, perdón un segundo. Xa che deixo ahora, vale. Veña, Paco. Redondiña, Paco. Pero o programa que traemos á práctica... Non, se non lo hice por ti, lo hice por ella. Ten dous apartados ben recollidos, un apartado económico e un apartado social, onde se fai fincapé en charlas e talleres. Eso, hai perfil de profesionais nesta casa que o poden levar á práctica. Señor Vilarino. E non é por reforzar o que di a miña compañeira, pero sobre todo porque ese programa naceu nun momento no que eu estaba e se algo teño que ser responsable, son para o ben ou para o mal. Reforce todo o que considere necesario, non se preocupe. Señor Vilarino. Bueno, eu creo que vostede non reforza, minte descaradamente, non? Por que o digo? Porque ademais vostede é moi... Pincho, podes falar no pleno, Vostede é coñecedora da problemática do horario do polígono. De sobra. De sobra. E o que se está incumplindo un horario e se está incumplindo que precisamente alguén o permite. Incluso con mala información. Vale? E vostede, ademais, sábeo de sobra. E a min claro que son constame. coñecedora de situación. Sábeo de sobra. E hai responsables políticos... Escoíteme, hai responsables políticos con nomes apelidos que toleran e que permiten esa situación. Ben, dito isto, sobre a súa intervención, pero é que vostede diga, porque vostede non está con eso, pero non veña aquí de campeona, porque sabe que ten responsabilidades políticas ese tema, vale? E co que se está facendo é moito máis discutible. Eu creo que vivimos nunha sociedade no que, bueno, grava ter fillos, esta sociedade é así, pero eu e a compañeira do Partido Popular non quedou tamén
traumatizada con aqueles problemas de lectura, non? Cando era unha nena rural, que comentaba naquel pleno, porque, desde logo, mire, eu creo que o debate real sobre o tema do fomento é se hai emprego ou non. Eu creo que iso é o debate real para que haxa natalidade. Eu creo, sinceramente o digo, máis alá de esmolas, que poden ser axudas directas, propicien que se podan ter ou non fillos, non? Eu digo abertamente, e me parece o debate máis hipócrita que seguramente se ten neste tema, non? E onde todos seguramente caemos nese tema. Mire, vostedes, o alcalde dixolle os datos precisamente que a Xunta, como a Xunta de Galicia ten un concepto, non? Das garderías, pero que con vostedes nos últimos 5 anos subiron de forma exponencial as tasas que se pagan nas garderías, duplicando en moitos tramos o que se pagaba nos últimos 5 anos. Nos tramos altos, con as desigualdades de ingresos salariais brutais, como sempre beneficiando os que máis teñen, beneficiando de longo, ademais. Os comedores escolares, tamén, vostedes foron os campeóns de convertilos, primeira vez, no transporte, ter que pagar por eles, con desigualdade de tasas nos tramos máis altos brutais tamén, beneficiando outra vez máis os que máis teñen e gravando os que menos. Eu supoño que estas cuestións que vostede di, eu supoño que o problema da natalidade é complementario que haxa unha charla, non? De dicir que unha parella ou unha persoa, bueno, pois os problemas van vir encima, igual se diz ten, pero quero dicir que iso é complementario, pero de fondo, que eu creo que o que nos ten que ocupar é outra cousa. E o que vostedes fan a pantomima desta cuestión. Mire, mirando, facía Nicolás alusión a certas axudas, podemos falar da de Zapatero, podemos falar tamén das de Feijóo, das resultados tamén que se deron, pero podemos ir ás que vostedes piden a nivel de concellos, non? Eu mirei varios concellos, bueno, onde levan, vamos, nós non somos nada innovadores, hai concellos que levan 15 anos dando axudas directas por fillos, non? E que, desde logo, resultados, e se queredes, bueno, pode ser Cerdedo, Larouco, etcétera, etcétera, e onde estamos vendo que as súas tasas de natalidade, con axudas directas incluso que van desde 600 euros a 6.000, son de 2, 3 nacementos, incluso un nacemento por ano. É dicir, eu creo que aí se demostra claramente que ninguén se vai animar a ter descendencia precisamente por este tema. Ou se falamos da de Lalín, que vostedes falaban, que efectivamente iba a 45.000, co segundo plan pois mire, iba ao 2010. Nos 2010 teño aquí os datos. Sobre todo, bueno, eu creo que é un problema importante. Vamos do 2010 ao día de hoxe, vemos que houve 1.563 defuncións e houve 961 nacecementos, temos en negativo 602, pero se vamos do 10 ao 11, vostedes publicaron o 22 de xullo, por lo tanto, vou que tería efectos evidentes no 2011, non? Prácticos de que a xente, non? Se ustedes anuncian isto, os efectos prácticos de que a xente se anima a ter fillos daríanse no 2011, non pa? É evidente, unha cuestión, vale. Xusto. Entón, no 2010, fíxese como é, houve en 164 nacementos e no 2011 159. Hubo 5 nacementos menos. Son datos curiosos, porque cando se fan estes plans, desde logo, invertir en tendencia, pero estamos vendo que precisamente até houve menos nacementos con este tipo de axudas, non? Claro, entón, falemos disso, falemos de ter acceso á vivenda, claro, nunhas condicións dignas, que se xa posible, creo que esas cousas sí que son importantes, a hora de que podemos falar de natalidade, e o resto, pois moi ben, é unha axuda que aquí, desde logo, non rexeitamos, pero que importante, eu creo que sí que este goberno, e xa falamos noutro punto, eu non me vou remitir a ele, e a concelleira, ademais, o explicou máis que ben, son cosas importantes, non? E que, precisamente, creo que se fóramos capaces de solucionar, que, evidentemente, este concello non ten para nada competencias aí, pero sí que podemos intentalo, polo menos, igual somos algo idealistas, pero pouco que podamos facer aí que vai ser importante para conseguir este fin, non? Moi ben, pois procedemos a votación desta moción do Partido Popular. Votos a favor, votos en contra do Grupo do Goberno.
Seguinte punto, por favor. No, preguntas alguna cuestión de urxencia. Urgencia non. Pois rogo se preguntas, non, secretario. Adiante, por favor. Se non vos importa, vai a ser polas preguntas. Ante as declaracións verquidas polo señor Cuíña e a súa formación política sobre unha presunta recollida de sinaturas en Losón en contra da moción do PP, queremos realizarlle as seguintes preguntas. Coñeces o señor Cuíña ao señor Luís Madriñán Crespo, de cuyas iniciativas se amosa tan satisfeito e o que di que presionou o PP? O alcalde anunciou que ia presentar unha denuncia ao PP por presionar aos veciños. Vaina apoiar en que? No que comentou vostede co señor Madriñán, no que leu, no que lle contaron, ou no que soñou no tempo que non dedica a redes sociais? Puxose en contacto vostede con el ou el con vostede para contarlle o das presións, ou pasoulle como a nós que non aparece máis que nas páxinas dun xornal? Cree necesario poñerme en contacto co seu amigo invisible para pedirlle disculpas polas supostas presións? Constalle de xeito directo que o PP presionara a esta persoa ou a outras pola moción? Este capítulo de la Lei de Los Ángeles está moi ben. Sabe que lle chamamos fiscal no grupo de goberno, non sei se o sabía. Ten o alcume da fiscal. Bueno, non faga de fiscal, faga preguntas, cíñase as preguntas, e sea a palabra dos compañeros. Estou facendo preguntas. Señora fiscal, Constalle ao eu señor Tobi, alcalde... bueno, eu non son Tobi, moitas gracias. Digo, non son Tobi. E isto, perdón, eu vou dicir unha cousa, a este señor que nomea, porque eu sei que queren entrampar este tema. Eu non teño, afortunadamente, non sei se é boa persona ou non, nin a máis mínima idea de quen é. Coñezo moitos madriñán, a moitos madriñán en Lalín. E o que sí que digo é que sí que me consta a recollida de firmas. Constame seguro. Non teño máis mínima idea. E as súas presións caciquiles tamén me constan, e que algún que se retirou desa recollida tamén me consta, Eso digo yo oficialmente, ademais. Entón, siga vostede, señora Concella, siga vostede con o episodio de la Lei de Los Ángeles, pero vostede é unha fiscal, unha concelleira. Teñao claro, que xa cansa isto, Constalle ao señor alcalde que un bo número de veciños se Esto, chegaron a insisto, para comentarnos bueno, que esta era unha manobra política súa, xa que tal veciño... Bueno, por favor, retiro ya a palabra. Se sigue por aí, retiro ya a palabra, que isto non é... Pero que é unha vergonza, joder, o que está dicindo, tío. Unha maniobra política miña, pero vostede que vai? A ver, pero cree que vale calca cousa. Xa estou respondendo, me noto un pouco indignado. Vale de todo. Vostede é lamentable e impresentable, fiscal. A señora fiscal é impresentable. Gracias. Hasta aquí pode llegar, decir. Pero como, mándeme as preguntas por escrito. Eu vou decir por escrito, pero vostede é un auténtico sinvergüenza políticamente falando. Vostede falando, meterme a min nas súas movidas os seus veciños do Corpiño, hasta aí podemos chegar. Disculpe, que se me as movidas señora, foi vostede. Sí, hasta así. Seguinte pregunta, ou rogo que quera. É unha vergonza, señora fiscal, É unha vergonza que se faga anda, por favor. Dunha cuestión, dunha persona que non existe. Hasta aí podíamos chegar, Hasta aí podíamos chegar. As súas miserias, se teña cos veciños, resolva vostede, non me meta a mí no medio, Vou eu cos meus rogos e que miñas preguntas. Se vostede non intervido no outro punto, que non tiña nada que ver o que dixo, co punto, eu non diría as afirmacións que vou facer. Non pode facer afirmacións, pode facer preguntas, senón... Non, pero perdóname, non lle é por aí. Non me pode dicir que lle mando rogos por quito. Eu os rogos e as preguntas fago eu sei aquí, porque a lei me ampara. Non me manda a vostede fazer escrito, non. Fagolles por escrito mar de para. E aguanto os que non lle gusten. Ou que pensa? Que nós imos aguantar as súas peroratas e usted non vai aguantar as nosas? Diga o que queira, señor Crespo. Home, claro, é que o que non é... Eu digo que, señor Crespo, a lei amparalle hasta un límite. Cando deixa de ampararlle, que ao mellor ten algunhas... A lei ampárame tanto como a vostede. Tanto como a vostede como mínimo. E sabe unha cousa? Amparándome tanto como a vostede, teño unha cobertura infinita. Pode proceder ao... Sí. Tanto como a vostede, teño unha cobertura infinita. Pode proceder dunha vez ao robo se pregunta, señor Crespo Iglesias. Vou dicir o que me dé a gana. Adiante, veña. O señor Cuíña lle que deixe de presumir da súa superioridade intelectual.
Dime do que presumes e direiche do que careces. Vostede, eu creo que ese apartado tiña que facerse o mirar. O rogo. Que deixe de presumir desa superioridade intelectual. Concedido. Concedido. Seguinte rogo, señor Crespo. Se me Concedido. interrompe, non é este rogo. Este rogo ven daqueles estes lodos, ou como se diga o refrán. Non ten ninguna superioridade intelectual por moito que pense. Mire, é a terceira vez que dice que somos discípulos aventaxados de Paul Joseph Goebbels. E mire, eso dixen yo a vostede. Sabe por qué? Porque... Que cale o rogo. Que non me faga perolatas, que diga que o rogo. Vostede di que non me poña un nivel intelectual para vostede. Bueno, pues aceptado. Seguinte rogo. Seguinte rogo. Vostede si que é un discípulo aventaxado, é demostrado. Ben, vostede crispa os plenos e despois quere que é increíble. O sea, vostede insulta os máis. Señor Crespo Iglesias, tíñase ao rogo, xa me ciño. Que deixe de ser un discípulo aventaxado de vostede. Porque se colle as frases célebres coinciden o 90% con vostede. Vostede non ten nin idea de que... Bueno, máis idea que a vostede. Por favor, hombre. Que vostede, como moito a caligrafía do 7. Fágame caso. Como moito a caligrafía do 7. Increíble, increíble. Eu non fun facer unha carreira a Madrid a Universidade. Por favor, veña. Pensaba continúe, por favor. Teño máis sentido común que a vostede. E teño un respeto que a vostede por os maiores. E teño máis educación que a vostede. Está demostrando. Sí. Tú que has pasado de vostede. Increíble, superioridade. Eu creo que a onde podíamos el Lalín está pasado de vostede, que pode seguir. Mire, un día ao mes, señor Crespo Iglesias. Ten un día ao mes, un día ao mes, este tipo de cousas. Disfrute, o resto da... Vostede sexa feliz. Da igual. Vostede sexa feliz. Se vostede é feliz, xa está tranquilo. E opine como queira, pense como queira. Pero non insulta os demais. Sempre está valorando o traballo dos máis. Que traballo? Pero que traballo? A ver, por favor, que traballo? Veña, continúe. O que eu traballei nun ano non traballou vostede todos os 43 anos que temos. 44. Traballei máis nun ano os 44 anos de vostede. Continúe. Que debería saber. Veña. Ben, vexo na prensa que o que non se precisan materiais para ampliar o Camposanto da Romea e que vai a facer 90 e 30 sepulturas. Eu que pregunto, que non o sei, é se para esa pequena ampliación cumple urbanísticamente, porque eu recórdome que quixen facer algo parecido e había problemas co que nós queríamos facer, non o sei, era un tema que levaba Camilo. Entón, eu pregunto se para facer eses 90, pregunto ya a vostedes, se para facer esas 30 sepulturas e os 90 nichos hai que teñen un informe correspondente urbanístico e, se non consideran un erro, non hacerlo, máximo cando por parte do anterior goberno se fixe unha labor de calificación urbanística é que sabe que pode peligrar. E encima, sabe vostede con quen nos xugamos os cuartos ali, vale? Por lo tanto, fixemos todos, sabendo que iso termina no xulgado, fixemos todo, tendo 90% de posibilidades, fixemos todos os camiños precisos para non hai. Que poidan retomar a posible ampliación do Camposanto, que polo menos cumpren os terreos. Podolle contestar, porque así xa non esperamos un mes. Está en unha situación, evidentemente, que non é un problema de anos atrás, é dicir, está feita, evidentemente, eu non vou ali con tonichos e digo aquí para arriba, aquí para lá, é dicir, falo cos técnicos, e pregunto aos técnicos da casa. Pero ali danse feito 90 máis 30. 90 hai un oco, si miras, bueno, sábelo ben, ali hai tres bloques de nichos, e no medio un oco para outro bloque de nichos que vos tiñades previsto, non sei. Ese, son, aí caben... Ese pode facer o bloque, pero os outros 30... Collen 90, os outros 28... Estaba agotado todo, por eso... No, son 28 estruturas, na parte da entrada, o marxe é aproximadamente de 13 metros, na liña de entrada. Pero non fagan eso, Nicolás, escoita. Non, santo ancho e van a meter ali. Non fagan eso, vos deixastes do outro lado 9 metros, tampouco non vais... Logo tamén está... hai que desbastadas. Que a idea de ampliar, deixamos 9 metros solo, pero que a idea de ampliar para baixo. Escoita. Co cal arreglábase. Escoita un diño. Eu creo que o cementerio máis tarde ou máis cedo vai ter que ampliálo. Ahora mesmo estamos ganando bastante tempo, porque algunhas das demandas, oiga, son do ano 2007, 2008, 2009, estamos ganando tempo. Eu teño certas dúbidas de si o cementerio ten que enviarse para ali e talar todo o bosque que hai ali. É dicir, igual hai que repensar o xeito de que como facemos a ampliación cando toque facer. Podes facer para máis de frente. Non, pero facendo facendo o xeito, os terreos que se iban a ocupar,
realmente eso é unha carballera, é dicir, ali hai centos e centos de árboles autóctonos. Pero estaba previsto no noso proxecto, Bueno, o non borrador vin... proxecto, Pepe, estaba previsto. Os carballos máis sinlleiros regardábanse todos. Non vin o proxecto por meses. O que quero dicir é que isto é un paso e daránse máis pasos. Por certo que hai cousas que estaban ali de moito tempo. Eu fagolles un rogo, pídolle que o reconsideren, nada máis que. Entendei que era unha pregunta. Entendei que era unha pregunta, por eso che estaba... Iba rogo con pregunta, iba rogo. O sea, a pregunta é se eu miro urbanísticamente, se me di que sí, o rogo é que eles voten ese proxecto que dou moito traballo hasta aí, ainda que non executáramos. Contolle unha historia, é dicir, perdón, por favor. Digo alcalde que non. Por favor. Xa sei con que vamos os cartos. Prégolle ao teniente de alcalde Nicolás González Casares que non lle ande dicindo aos veciños do rural cando veñen velo e non sabe como salir, como foi o caso con varios veciños de Maceira, polo que me informaron de que o responsable de non reducir distancias a granxas que son eu. E non mo dixeron, mire, eu como tantos anos aquí, pois algún amigo por aí quedoume, tamén me quedarían enemigos, pero amigos tamén. Entón, veume de Maceira, de Meixo e de Santiso. E mire, vostede sabe, porque xa falamos outro día, que é mentira, porque dixeron sentarnos para falar, pero nunca lle falei da distancia das granxas. Cal é o rogo, entón, por favor? Non, o rogo é que o señor González Casares non diga que eu son o responsable de que non se, digamos, reduza a distancia de núcleos de granxas. Porque mo dixeron paisanos que queren facer granxas e que sei que o culpable son eu. Hasta aí podíamos chegar. Hasta na oposición somos culpables. Ben, bueno, contesta ese rogo. Evidentemente... O rogo non é para contestar. Non, pero contesto por alusións, porque me está dicindo que mentín e... Non, digolle que non lle diga aos veciños. Diga que non lle digo nada, e como vostedes viron dicindo que eu estuve nunha reunión en Maceira falando dos veciños, é absolutamente... Non, eu sei ler a prensa, ler as súas notas, e porque estuven... Sí, pero xa lle dixemos que era... Dixen yo a vostede, non foi en Maceira. Eu rogolle que pidan desculpas polo erro cometido. Pero é que yo dixera que non seu despacho. Dixo non seu despacho. Usted dixo, o problema é que o dixo. Pregunto yo ao Xoco de me pregunto yo ao Xoco. Continúe, por favor, continúe. Prégolle ao señor alcalde que do día algunha nota de prensa que se informe mellor no referente á ocupación do albergue da Laxe, porque dixo que sobre unhas 200 persoas, que eran moi poucas como balance de ocupación do ano, creo recordar, e foi a máis porque pasáronse e pico persoas. Non é que iso teña importancia, pero de 200 a 2000 ainda hai unha diferencia considerable. Prégolle tamén ao alcalde e aos concelleiros Hermida e Medela que teñan cuidado ca información que fan, se queren ter, dos núcleos rurais que están en concentración parcelaria. O mal co ben feito e co mal feito, temos responsabilidade en ter tantas parroquias abertas de concentración. Sí, home, sí. E parece que hai unha animosidade por parte do goberno de que os núcleos parece que disfrutan se lle din que non queren meterse na concentración. É un erro histórico que verano, cando vostedes vexan concentrar os núcleos que pediron e vexan que non o pediron. Verán, vostedes teñen que ser responsables, porque os veciños, claro que teñen que dicilo eles. O forma de mal meter, eso, bueno, mire, eu ainda que ali, non se preocupe, falo ca xente, e ainda que non vou ali, sei o que din vostedes, non se preocupe. Ou polo menos podenme informar mal, pero extrañame. Eu creo que vostedes debían ser claramente a favor de que se entraran os núcleos, sempre cando queren veciños, pero cando o veciño presenta dúbida, denlle para, por favor, que é unha ventaxa para esta casa. Se un núcleo rural a concentración, anchean as pistas, preparanllas todas. O Concello aforra cartos, moitos cartos. Sabe que lle digo eu tamén? Eu só fun a de Losón, por certo, da reunión das parcelares, a única que fun co tema dos núcleos. Xa ve Sí, non, porque eu non estou a favor nin en contra. Eu estou a favor do que decidan os veciños. Pero que sei que lle podo decir, isto, xurollo, que están cansos de vostedes, e de que lles coman a cabeza e de que non se rematen as parcelarias aínda en 9 parroquias, etc. Están moi cansos de todos vostedes. As parcelarias levan o ritmo que levan en daqueles bueno, algún sitio 30 anos. Fora, non la lín, digo, a que máis leva aquí a la de Losón. Están cansos de vostedes e non teñen credibilidade. E por iso, cando lle veñen con unha nova tema a ser interesante núcleos, efectivamente, porque eu leíme ben a lei. Vostedes sigan por esa liña. No, a miña é que e conscientemente, porque eu estou a favor de que se faga os veciños que non teño ningún tipo de interés. Por iso colgan a súa conta de Facebook, mira que poucos pediron. Porque Vostedes verán agora mato e malos outros. Eu sei que vostedes con as miñas redes sociais teñen política paixón e sufren con eso, esas cousas, sei, non?
ao que vou, Sufriremos o que vostede. digo que antes, e digo yo mesmo a vostede, que o que ahora é posible que negarlle a Xunta de Galicia, decir, pois mira, non nos dá gana, polo que sei, non nos dá gana, antes era impensable, porque os calaban e tragaban como velliñas, e ahora fai o que a gana, o cal é moi bo. Na defensa dos meus rogos. Eu simplemente lles digo que, por favor, reconsideren, que ainda lle quedan unhas parroquias, porque se non... Que eu non teño nada que reconsiderar, que vamos a facer o que digan os velliños. No, pero... Se mato o núcleo, eu alégrome moito que mato, se non quero. Pero non teño ningún problema. Que cando está en algunha aldea que está entre Pinta e Valdemoro, o feito de que vostedes como Concello inclinen para un lado ou para outro... Que non inclinamos, pero que, xúrolle que non inclinamos. Pero é que o Concello, cada hai dúbidas nos... Xúrolle que está falando de que inclinamos e é mentira, non? De verdad, que a nos danos igual, de verdad. O que queiran os veciños. Está mentindo. Sí, o que queiran os veciños, sí. Os que queiran os veciños, sí. Pero mire, hai formas de plantexalo. Non estamos plantexando nada cando imos, despois de facer a reunión cos técnicos da Xunta. Claro. Vale. Xa, como vostede sabe, estiveron... Perdón, como sabe vostede, estiveron técnicos da Xunta, veo a xente e tal, e o que decida parecenos ben. Non estamos dicindo a xente, non hace que se lle damos caña a Xunta. Eso, palabra de honor, é que non vale todo. Vostedes, están felices de que a xente non... E dalle, que non é certo. Sigan con esa felicidade. Doi a miña palabra de honor que non é certo, que non nos danos igual. A súa palabra, dicindo o que di, tenme pouco vez, señor Puig. Señor Vilariño, marchou. Estás aí. Pero, cariñosamente, que non lle chame tan estratégico do turismo ao que vostedes presentaron. Dese temos nós un feixe, non lle chamábamos así. Vostede parece que é como eses restaurantes da lei que cando queren vender a bonda un platillo un singular, poñenlle na carta para que leamos patacas ecolóxicas con ovos caseiros con finas tiras de cebola aderezadas con finas ervas, en vez de chamarlle tortilla do país. Foi moi bo ese, foi moi bo, sí. Estamos, é que de verdade, estamos en un plan que vaya por Dios. No, Paco. No. No, en vista do que dixo o señor Crespo, mellor en Cacheiras, polo da tortilla. Vale. Ben. Seguro. No, pero se o nome é igual, era... O nome é igual, pero o rogo sí que o fai, non? É un rogo de que non lle den tanto bombo. Pois trasladaremos á universidade... Trasladen o que queiran. Trasladamos á universidade que a... Voulle dar parte, ella toda, non se preocupe. Trasladamos á universidade que a terminoloxía non convence o portavoz do Vou partido. alá que as preguntas, xa a parte de dixo Eva. O pasado 6 de maio visitaba a liña voceira do Ana Pontón, que foi recibida como un platillo aquí na alcaldía. En calidade que foi recibida na Casa Constitucional Ana Pontón, os temas que abordaron tiveron que ver co papel do BNG no cambio de goberno, como dixo a prensa, ou con temas relacionados ca actividade municipal. En caso de abordar temas de carácter municipal, pódense saber. Non lle parece que esta reunión tiña máis ben que ver con cuestións políticas e partidarias que con cuestións municipais? Cree que facer un chamamento ás forzas nacionalistas a unirse é unha que deba abordarse desde o eido municipal na Casa Constitucional da Lin ou non é un máis estrito dunha acción política? Ben, esa é unha petición política. A mediados do mes de... Outra pregunta, a mediados do mes de la Lin solicitou acceso aos cuestionarios de satisfacción dos alumnos traballadores do Obradoiro de Emprego. E os cuestionarios foron denegados por un decreto seu dunha maneira razonablemente esperpéntica. Eu pregunto se o secretario lle dixo que o técnico de emprego ten a capacidade e a cualificación para decidir quen pode ou non pode acceder á información municipal. Que bonito isto que está facendo vostede, porque sabe perfectamente a resposta. Quédalle ben, Quédalle ben. Porque a mí... Que tipo de preguntas encadenadas facías magistralmente? Sí, Tobi, como facía Tobi. Aquí é a referencia de Tobi. A min da... Non se preocupe, que aprendas dos vos. Preguntas... Está moi ben que aprendas del, no resto en nada. No, de verdade. A min gústame que chegaba
democracia. O que decir, no, pero perdón, que estou falando. O que lle quero decir, señor, no queres. Que non acabei, quédame de tres preguntas. Pero quero lle decir, antes de que siga metendo a pata ou vendendo motos que non que corresponde, que a min dábame exactamente igual. O que pasa é que hai unha técnico que se chama Rosa neste caso, que dixo no por isto por isto. O secretario dixo, pois efectivamente é así, se non dígame tal, e dixen por Mire, eu pregunto que e vostede respóndeme o que lle dá a gana. Estou facendo. Vale. Estou non facendo. Pero eu pregunto o que pasa é que non me gusta, pois sabe que fomos amigos, non me gusta. Vamos a ver, mire. Si queres. Eu sempre Quere falar, perdón, quere falar o señor secretario. De transparencia. Quere falar o señor secretario. É xusto, dime do que presumes, direiche do... Antes desa petición a técnica de emprego Rosa Carreiro fai un informe onde di que esas enquisas forman parte de instrumentos de apoio, de ferramenta de traballo que ella emprega, pero que non forman parte dos clientes. Eu que dixen, César, que dixen que me daba igual. Eu non podo velas, non? Pode velas un técnico do Concello e eu non podo velas. Una parte. Segunda cuestión... Xa direi se podo ver ou non. Rogo a ela. Simplemente estuvo a falar. Non, se eu rogaría, teño que rogalo. A segunda parte é que esas preguntas que forman parte das enquisas fixéronse coa condición de que únicamente se iban a empregar e se iban a utilizar por la técnica en cuestión. Entón, si esas enquisas, esos informes, esas respostas se utilizan por un tercero, se estaría incluyendo un pacto, un acordo y seguramente una de protección de datos. O sea, non é tan sincero, tan fácil acceder a esa pregunta. Aquí o que, señor secretario, aquí o que quere o portavoz do Partido Popular é que parezca que eu non quería un exercicio de non transparencia. Están no seu sitio, están poñendo no seu sitio dicíndolle... Quero facer a preguntas que quero facer, non me deixan facer. Por moi, as miñas entendedeiras non me din que un expediente, mire, un concelleiro, calquera concelleiro, pode ver calquera documentación que poida ver calquera técnico na casa, calquera, desde o primeiro hasta o último, vale? Por moito que diga quen diga o que diga, e xa lle demostraré a vostede. Esa non parte de ningún expediente. Pero que non forma voluntaria da técnica e unha voluntaria. Vostede non quere voluntaria. deixar ver as enquisas? Dígame, por que non deixa? Que problema teñen as enquisas? Vamos a ver, eu non quero entrar en se vostede... Señor Crespo. Eu sei que non tiña problema. Mira, a min dixéronme... Non teño ningún problema en que vexas enquisas, que é a técnica que o di. Que a mí dame igual que está yo dicindo secretario, pero non me acaba de entender. Perdóname, que a mí dame igual. Que dicía unha técnica de emprego. Mire, quen ten que informar é o secretario, non unha técnica de emprego, Sí. Pero que non ten un problema, pero como quere que yo diga? Non teño ningún problema. Que responderon as enquisas o fixeron con esa condición de que solamente se iban a empregar por la técnica como unha ferramenta súa de traballo. E teño que pensar mal das súas entenderas, como di vostede, que a mí me dá igual. Non sei se a vostede non lle extraña que pregunte por esas enquisas. Si me extraña, non. Eu se pregunto por esas enquisas por algo será. Pero ni me extraña ni me deixa de extrañar. Que a mí dame igual. Eu se pregunto por esas enquisas por algo será. Para o meu traballo como oposición, vale? Igual. Como quere que yo diga? Pero esa enquisa non forma parte de ningún expediente, non forma parte de ningún expediente. É un instrumento voluntario que... Mire, señor secretario, é documentación pública, é documentación interna do Concello e calquer concelleiro pode ver todo o que poida ver calquer funcionario. Todo o que poidades ver calquer funcionario calquer concelleiro. Outra cousa é o ter copias e por aí. Pero todo o que poida ver pode velo. Pois eu nin siquiera considero que poido verlos. Moi ben. Porque forma parte dunha aportación voluntaria que a técnica lle pide os efectos, o seu traballo, o sea, como unha herramienta máis de traballo, e que as outras interesadas responde con esa condición de que non se van a empregar máis que por ela. Un traballo voluntario é unha aportación voluntaria. E dalle, don R, que tal? Está o secretario que está dicindo el bumba. E nos danos igual que vexan esas enquisas, que dame igual, exactamente igual. No, mire, que non teño nada, dame igual, non sei nin o que pone. Dalle igual, por eso firma vostede un decreto que me denega o acceso. Pero porque teño que firmalo eu porque me digo os técnicos. Pero sabe mellor que a mí como funciona isto. Dame igual, en serio. A vostede dalle igual? Exactamente igual, pero prometo, a mí non sei nin o que poñen as enquisas, non teño idea do que poñen as enquisas. A disculpa técnico é Rosa Carrero, non? Bueno, vexo que non está vostede un día e estás pesoxe, non pasa nada. Despois de decir veces, despois de decirlo sete veces dixenllo. Mire, non se preocupe que lle traerei un informe xurídico conforme. Dios mío, que estou creo que temos dereito a esa documentación. No momento que me digan, o señor secretario, oye, equivocouse a técnica, pode que tuvera tanta importancia o enquisa que se fai ao acabar un obradoiro. Un obradoiro que, por certo, foi un desastre, porque se fixo un 25% do que estaba previsto, e claro, as enquisas poden dicir algunha cousa, digo eu. E ao mellor, eu non sei o que din, Eu non sei o que din. Eu tampouco.
sabe que? Eu que non tiña moito interés en ver as enquisas, agora veo moi interés. Ben, Porque mo... eu tamén, Se non, está mira, se entrando. me dixen as enquisas, asegúrolle que non tiña ningún problema. Se me dixen, aí vas as enquisas. Bueno, pois moi ben. Asegúrolle que queda... Pero como me din que non, ese é o problema. Concho, logo habrá algo que esconder. Aínda que non o haxa. Probablemente non o haxa. Pero é que entonces... Miraches as dos anos anteriores, as dos outros obradoiros. Pregunto eu, se as viches. Porque non me estuve Mire, interesado nelas. vamos a ver, para rematar Pero non este teñen- debate, para é que rematar... non teñen é que precisamente... Señor Cres, para rematar non este teñen debate, importancia. eu o que lle digo é que se os técnicos desta casa din que se pode hacer tal, Xa está, venga. ver esa documentación cando queiran. A min dame igual. Perdón. Isto ven porque se perdiu, só se executou 25%. Pero non sei que me dixo Antonio Rodríguez, perdón. No, o que está... Pero se non lle digo que non, que sí, que non teño problema, que a mellor é o, non sei, o libro de Eli, non sei, pode ser, non lle digo que non, pero non teño ningún tipo de problema en que vexa eso. Seguinte tema, por favor. No, eu rematei. Algún compañeiro máis? Sí. Aproveitar, moi ben, dígame. Temos algunha posibilidade. Nós como pagaminis que vamos ter que ser, temos posibilidades especiais. Bueno, isto creo que o pode estar fora de pleno. Moitas gracias a todos. Bo día.